Estás a escoitar un falangullo. Isto é un podcast en galego. Se queres descubrir máis, podgalego.agora.gal. Ei, señoras e señores, amantes do sacrilexio, crimes e masacres, vistes o máis cruel que o deste ano sexa último FKM. Bem-vindos, bem-vindas. Isto é Mal de Olho. Boa tarde, maldeollers, benvidos ao vosso podcast galego en galego de terror favorito. Xa vamos pola terceira temporada e como fixemos o ano pasado, comezamos co especial Sitges, o especial Festival de Cinema Fantástico de Cataluña. E, bueno, eu son Pineda, estou como sempre con Churi e con Miguel. Hola, boas, que tal? Moi boas. Bueno, que pasa? Eso, imagino que tiñades ganas despois de ese Summer Special que fixemos hai unhas cuantas semanas. Moitísimas ganas. Eu non. Eu, en realidad, estou con depresión e tal. Quería vivir nun Sitges perpetuo, pero non pode ser. O sea... Claro, porque enviamos como enviado especial a Ángelo a Sitges, aí en primeira plana da noticia. Choro. Nada, hai que decir que eso, que... Nada, moi ben a experiencia. A ver se no próximo ano acompañadesme algún dos dous, os dous, digamos, por aí de carallada. Eso molaba, Sí. E nada, e decir que, bueno, famosos, encontrei a Alex de la Iglesia, pero non me fixe unha foto con el porque, bueno, depois do que falaban do último filme non quería que me vise. Venecia Frenia, Venecia ¿no? Frenia, sí. Sí que dixeron que era... Non querías poder a túa reputación. Unha foto? Non, quita de aquí. E nada, e tamén vin, bueno, xente que será famosa. Falaremos deles e tal. Porque agora mesmo non son, pero infelizmente as miñas amigas así máis choscas non estaban, pero bueno, a ver se para o ano quitan algo e ya está. E eso. Intentei ver Naomi Rapace, pero nada, todo o mundo quería ver Naomi Rapace e... Claro, foi como a estrela, non? Sí, de feito gañou a mellor actriz e con dúas pelis, creo. Sí, e a outra que non falan moito sei que tamén apoyen bastante ben, non, o sea, eu vin a de Lam, pero non vin a outra. Claro, porque foi mellor actriz e ademais a de Lam foi premio a mellor peli. Mellor filme, sí. Bueno, xa falaremos do palmarés. Sí, o director gañou, non? Mellor director novel tamén. É que este ano foi raro, porque no palmarés como que fixeron varias mencións a premio e depois outra mención. O sea, como que por cada categoría premiaron a dous, non? E... Politiqueo. Sí, Alaska. E nada, e eso, bueno, vai ser un programa, ten pinta de ser un pouco longo, así que xa non nos enredamos moito máis, vamos directamente á sección que inicia con esta melodía. A sección do Dilo,
Correcto. Pois o Dilo escrévenos e di o seguinte. Bueno, estou vendo que nun programa tan longo como este, pois o Dilo vai faceros un pequeno contributo. Boas, maldeollers. Hoxe na primeira sección do Dilo da tempada falaremos de como foi o verán en termos cinematográficos para este humilde servidor. Sei que notaxedes a miña ausencia no programa previo, así que imos aló. Pois ben, hei de comentar que este verán baixei o meu ritmo cinéfago e adiquei este tempo ao nobre arte da literatura, sen desprezar o ensaio. En concreto, dediqueime á modalidade de lectura en praia quase deserta, un privilexio só permitido a locais. En cuanto aos filmes, sen contar curtas e obras pouco destacables, aquí vai unha listaxe do visto. Gretel and Hansel, filme da nosa querida Canadá, escuro e original. Foi do ano pasado, sí, lembro vagamente. Recomendación: Split. Non sei por que sigo a ver filmes de Shyamalan. Desde o meu ponto de vista é un mas únicamente pola interpretación de James McAvoy, non sei como se pronuncia. McAvoy. Sen iso, prevención. O sea que entendo que é un o sea. Sei que non son o público objetivo deste tipo de filmes onde há superheróis. A nova de Space Jam. Isto non me aguardabades, Pois non, a verdade. Pois sí, antepagai por ela, compromisos persoais. Pouco que dicer, auténtica bazofia. Prevención total. A Illa das Mentiras. Isto non sei cal é. Vista no cinema ao ar libre, en Rianxo, en Las galego. de Sálvora. As heroínas de Sálvora. Vale. Conta a historia das heroínas, efectivamente, de Sálvora, mas engadindo unha trama de escura ficción. Gostei moito de ver este filme que fala de nós, xa que se as galegas non contamos historias sobre o noso povo, outras as contarán, ou pior, as omitirán. Aguardo que saian moitos proxectos máis como este. Pode ser mellorável, mas desde logo é necesario. Recomendación: Das Cabinet de Dr. Caligari, vale? O gabinete do Dr. Caligari, clasiquísimo, clásico do terror que me faltaba por ver. O entorno expresionista deste filme é único, ademais é moi entretido aínda a día de hoxe. Pareceme normal que sexa un filme de culto. Recomendación: Golden Rush, A Quimeira de Ouro. Este non sei que. Outro filme clásico, neste caso unha comedia de Charlotte, de Charlotte de grande factura técnica, mas que abusa moito do humor absurdo de bater con algo e caer. Sen ser o tipo de humor do que gosto, é un filme disfrutable polos enxeños deseñados na altura e indispensáveis para facer os gags. A mí me falta esa de Chaplin. Pero que ben cae. Sí. A veces damos... Son moi de Chaplin, encántame un montón das súas pelis, pero eso en concreto non a vi. É máis tardía, quizáis. Tempos modernos sempre, vamos, non podo parar de rir. Luces da cidade, o combate de boxeo é impresionante. Bueno, pues entramos aquí en temita. A nova de Candyman. Sen ser tan crítico como Pineda, coincido con el en que é un deses filmes que abusa da explicación. Isto pode ser debido a que moito do público actual non viu o primeiro filme e se pretende poñer a esas persoas en contexto, ¿no? O sea, que como sobreexplica, ¿no? Mas tampouco quero facer de abogado do diaño. A pesar disto, pareceume entretida e interesante para quen vira a primeira. Gostar dela e quere ver unha continuación mellor que as nefastas Candyman 2 e 3. Tamén boto en falta máis abellas, de verdade, sobre un pouco o actor protagonista. Sí. De feito, eses actores tan cachas penso que son desentonan en filmes de o sea, que son non desentonan en filmes de superheróis. No resto simplemente non pegan. Sí, bueno, pues eu estou aí tamén come. Druk. Imagino que a outra ronda é a do filme de Thomas Vinterberg e Matt Mikkelsen. Eu non o vi esta, Tampouco. Narra un drama con tintes cómicos sobre un profesor estancado nunha vida rutinaria. Gostei moito, aínda que penso que fai algo de apoloxía do alcoholismo. Super recomendación. Non, eu creo que non. Non hai apoloxía. É dicir, a tese na que está baseada quizáis é un pouco apoloxía do... Porque como que todos nós nacemos con menos alcohol do que deberíamos. Entón, tes que ir regulando para estar guai, para ser completo e pleno e tal. Eu creo que, bueno, aquí... Como só utilizamos o 10% do noso alcoholismo. O tema é que, claro, bueno, se fades spoilers verás que durante a peli, pois,
vai ser as mans, como nos pasa a todos. De feito, tú e eu creo que xa temos compensado ese déficit de alcoholismo de sobras. Bueno, non sei como pronunciar isto. Reftainhenders Ritere, vale? Isto debe ser islandés ou algo así. Xinetes da Xustiza. Outro filme danés, vale? Con Mikkelsen de protagonista. Neste caso é unha comedia ácida con un humor bastante particular. Básicamente é un pai de familia que busca vinganza pola morte da súa muller e para iso conta con un grupo de frikis. Recomendación. Que Mikkelsen mola moito. The Haunting of Hill House. Serie, polo tanto, obra menor e para máis inri de Netflix, o sea, a tríada do mal, ¿no? É unha obra moi coñecida polo que non direi máis nada, e eu con pouca expectativa, poucas ganas de ver isto, mas a verdade é que me sorprendeu e gostei. Gostei moito, ademais. Gostei como conta as historias persoais de cada personaxe e da maneira en que está rodada. Ten algún plano secuencia espectacular. Pois ben, isto foi o máis alentável do meu verán. Como xa escribí moito, non comento nada sobre o especial Sitges, falarei sobre iso na vindeira sección. Agora vou cubrir unha instancia para solicitar a nova temporada de Galicia Bonita. Deixo vos con unha nova entrada ao dicionario MDO, dicionario mal de ollo. Unha aperta. Dicionario mal de ollo, entrada 3. Canadá. Suxeito masculino, nome da segunda patria os Maldeollos no caso de Pineda a primeira, lugar onde nace a ilusión, a fantasía e o terror. Pues obrigado, Odilo, como sempre. Graciñas, meu. Nada, eso, que bueno, que este ano, por certo, Canadá está moi infrarrepresentado. O que sí que hai moito filme nórdico. Houve bastante filme de seus países escandinavos e tal. É verdade, a min coincidiume moito bueno, fixeime moitas das pelis que nas productoras, sabes, os logos do inicio das pelis, hai moito de Shudder, que claro, que agora está prácticamente en todo, é como unha plataforma de streaming en plan Netflix, pero de terror, que polo de agora só operan en Estados Unidos, Canadá e algún... Sí, ou varias das que vin eran de esa plataforma. Claro, parece que está apostando forte polo terror. Teñen produccións propias e aparte, pois, contribúe con moitas produccións. Shudder, supoño que non moito tempo terminaremos. Sí, crees que chegará? Imagino que sí, porque se expande tanto. Ou mellor ven dentro de outra plataforma. Pode ser. No, bueno, non sei. Creo que ali o pagan aparte, decir, é como outra máis. Creo que pagan por ela como $6 mensuais. Bueno, depende, claro. Depende moitísimo do contido que teño. Pero bueno, pode ser interesante eso. Eso, que chamoume moita atención que un montón de produccións aparecía sempre o logo de Shudder. Bueno, pues poderíamos falar aquí de comentarios, pero hai moitos, porque levamos como meses en tal. O único, bueno, destacar que temos aí tal vez un especial de cinema brasileiro de terror, porque, bueno, saudamos desde aquí a Bea Saldaña, que tal, que é unha entendida desto, e bueno, pues, igual. E que máis? E pouco máis. Bueno, temos o hype. Os únicos que nos propuxeron un hype, que foron un grucho de vodkas. Non sei, eu non a vin, vamos. Taxidermia, de Hungría. Ajá, non. Nin idea, pero seguro que... A min apareceme como recomendación en Philafinity, ¿no? Non sei. Bueno, pues como nada, como foron os únicos que nos propuxeron. Pues de momento, pues taxidermia. Pariante. Que máis? Pouco máis. Bueno, Rob Savage non compartiu sí, bueno, Rob Savage. Agora temos un novo amigo, aparte das irmás Xoscas, pues o que comentaba antes, que bueno, que me crucei varias veces con Rob Savage e somos coleguitas de... Cando vaya non sei onde o tipo, Inglaterra, non, é estadounidense, non, é inglés, pues cando vaya a Inglaterra, pues nada, pues quedamos no piso del e ya está, e nos cupidimos que de host o de host se non facemos unha videochamada te presenta unha este ano, non? Sí, que falarei dela e tal.
bueno, eso xa comentarei no seu momento. Eu faría aquí a pausa musical rápida porque eso, temos material, así que pausiña musical e volvemos de seguido. Bon, estamos de volta, lembremos o primeiro programa da terceira temporada de Mal de Ollo. Lembremos Especial Sitges 2021 e vamos a comentar unha a unha pois, os filmes que vimos en orden, bueno, en orden alfabético, segundo o seu título en inglés, porque, mira, paso de facer e nada, e entón, bueno, non vamos ter hoxe, claro, sección de recomendacións e tal, porque todo este programa é unha grande sección de recomendacións e prevencións. Así que comezamos por The Amusement Park, clásico de George Romero, recuperado recentemente. E quen veu isto? Eu tamén a vi, pero comenta aí un pouco. Pois nada, isto é un filme que se lle encargou a Romero para facer unha crítica ao trato que se lle dá á terceira idade, non? De feito, o filme comeza con un discurso do protagonista da historia que xa é, vamos, para min digno de enmarcar. Digamos que a trama pois é un señor así maior, non? Que entra nun parque que é unha especie de metáfora, non? Representaría a vida e a sociedade. Bueno, aí se van creando situacións pois moi incómodas. Un filme que non sei cantos anos estivo perdido, pero 74, creo. Sí, porque o que entendí é que encarregou como unha asociación de defensa dos dereitos dos vellotes e tal. Unha peli para a televisión. E que ficaron un pouco escandalizados por o resultado e entón eso pues, quedou aí no esquecimento até que morreu Romero. En que momento te esa idea? Podemos contratar a dos zombies para facer algo a terceira idade. Sí, bueno. Pois si, nada, dicir que a min me encantoume o filme, aparte xa é cortiño, non? Porque son 50 e pico minutos e encima, bueno, estaba tan metido que se me pasou como nada, como un soplo, non? Entón, bueno, para mí recomendación, o sea... Sí, eu concordo. Quizás non é o mellor filme de Romero, pero tampouco é dos piores, é como un filme bastante destacable. E é moi angustioso, xera aí nun espazo aberto, teóricamente. Sí, a plena luz do día, non? Xente por aí, nenos, vamos, hai situacións realmente angustiosas, de verdade. La recuperaron, en teoría estaba como perdida ou algo así. Sí, non, apareceu no 2016 ou 2017. Hai unha fundación George Romero encargouse de restaurala e tal. Vamos, non quero tampouco entrar en moitos spoilers, non? Pero, de verdade, recomendada. Sí.
Bueno, pois mira, primeira recomendación do día. Continuamos con Antlers. Esta vina eu, porque penso que ademais non está para ver en ningún outro sitio. Agnes. Antlers, que creo que en inglés son cornamenta ou non sei. ¿Qué tal? Bueno, pues explico, ¿no? Este filme está dirixido por Scott Cooper, ¿vale? Que non sei, non teño clásico. Sí, clásico Scott Cooper. O guionista sí que é máis coñecido, porque está Nick Antosca, ¿vale? No equipo de guión que bueno, son guionista de series como Channel Zero ou New Cherry Flavor, que está de relativamente pouco. Un valor en alza do terror e bueno, pues destacar do reparto a Kerry Russell e a Liz Plymouth, ¿vale? Kerry Russell é Felicity, ou a espía de América, ¿no? Aquí está especialmente en un papel, la verdad que está muy destacado. E Liz Plymouth escutei en algún podcast e tal, na descripción dele o Matt Damon sobre eso, sí, que ten un airazo. Sí, pues nada, lembremos que saían series como Breaking Bad, Black Mirror é o protagonista desta que é unha especie de Star Trek. Sí. De feito, eu cando vira o cartel deste episodio pensei que era Matt Damon. Bueno, de que vai isto? Isto é pues, a protagonista é unha profesora que volve á súa vila natal en Oregón e, bueno, vemos que ten esta muller que ten problemas porque ten un pasado de abusos suxire de unha maneira moi suave, bastante inteligente, que tivo algún problema de vida tamén e, bueno, pues unha muller que está pues, a refacer a súa vida e acollida na casa do seu irmão, que este es primos e tal, que é o xerif do condado. Bom, pois na escola esta profesora descubre que ten un alumno que ten problemas, ¿no? Ten problemas tanto alimentarios, de saúde, como que sofre bullying, etc. ¿no? E comeza a preocuparse pola situación un pouco familiar de él e tal, ¿no? E descubre cousas que son horribles e tal, ¿no? Que decir de esto a nivel positivo? Hai que decir que este filme, a ver como digo isto, estamos acostumados a estes filmes de terror modernos, ¿no? Nos cuais que parece que, bueno, pues todas as identidades que son problemáticas, pues minoritarias ou así, se reducen a ser o máis popular do instituto ou a tal. Aquí temos problemas reais, temos problemas de unha zona depauperada por, bueno, pues, fechan unhas minas ou algo así, e entón a xente está mal, o sea, un problema social, cativos desnutridos, bueno, en Estados Unidos, ¿no? Entón, todo ese contexto social e o contexto persoal tamén dos protagonistas, para min está moi ben, é algo moi destacado. Lembra vagamente a un filme de Pascal Laugier, de Talman, que tamén fai un pouco eso, un inicio e tal. Problema do terror. Cando o filme despega e vai cara, bueno, ao final todo o enredo basease nunha especie de animal, bueno, de ser mitolóxico digamos da cultura amerindia, vale? Non é demasiado convincente, ¿no? E nese momento os personaxes toman decisións que son bastante inexplicables, ¿no? Entón a experiencia acaba sendo un pouco frustrante, porque comezou moi ben, pero foi como desinflando, ¿vale? Así que eu isto vou non deixar un me con moita lástima, porque é un filme que prometía, pero bueno, se queda fica a medias, digamos. Sí, quizáis o deixas en un filme social, pois quizás ou facer realmente tirar polo terror, pero mellor construído, ¿no? Pois igual sí que estábamos diante de algo que paga bastante a pena. Bueno, lástima, temos pena, así que, bueno, primeiro medo do programa e continuo pero continuo brevemente porque non lle vou dedicar nada a este filme,
The Blazing World, The Blazing World foi un que me perdín porque cheguei tarde co convoio a Sitges, pero bueno, depois conseguín ver e non me perdín nada en realidade. Bueno, filme dirixido por Carlson Young, vale? Protagonizado me acabo de sair das notas aquí. Protagonizado por Carlson Young, vale? Que a todo isto parece que é un home, pero non, é unha muller. Nada, pues este filme vai de que Margaret ten unha cativa de 6 anos que ten unha irmá xémea. Bueno, pues todo isto nos 5 minutos, non fago spoiler. Resulta que mentres os pais teñen unha discusión bastante violenta, pues a irmá de Margaret pues afogan na piscina, vale? O sea, trauma. E a partir de aí, pues nada, a luita de Margaret contra a loucura e o trauma e a superación e tal. Este é un filme fantástico porque, bueno, todas as ilusións de Margaret pues están feitas así como un CGI, movidas destas. E nada, eu non acabei isto, mas pareceume insultante. O único que destaco está o Doquier, vale? que é un clásico e tal, pero tamén o papel que ten tampouco non me dá para moito. Por que me parece insultante? Porque nada encaixa, ¿no? O sea, a música é super preciosista, a imaxe é super preciosista, pero é como moi artificial, ¿vale? E a historia non ten interese, vamos. De feito, parei para facer unha comida e tal, e dixen, teño que volver a isto, non. Así que non sei se a veces e tal está para ver xa por aí. Xa me direi se me equivoco, se lle debería dar unha outra oportunidade, pero non xa dou, prevención. Entón, continuamos e vamos a un filme de Lobby Somens, porque temos Bloodthirsty. Esta bicha da tuya. Sí, vina. Bloodthirsty. Bueno, conta a historia é unha cantante que, bueno, que está aí como un problema con que creativo, ¿no? Creativo, sí. Quere sacar un disco, o seu representante recomenda ir cun productor que é un tolo aí, con un destes productores moi non sei, que sae moito da norma, que sempre presiona demasiado e tal, pero claro, é un tipo que non sae da súa casa. Entón ten que ir ela coa súa moza, vai pois a vivir durante o tempo que lle dure a grabación do disco para sacarlle aí o máximo. Nada, pasan cousas, entre outras, bueno, eso como ben dixeches, é un filme de Lobby Somens. A ver, que dicir, non é por facer spoiler, pero que a propia capa do filme sí, non, comeza, bueno, non é que comeces a verlo dende o inicio, pero bueno, que vai todo enfocado aí tamén. Eu, claro, non sabía nada da peli, pero xa tiña claro tamén por eso, xa a sinopse e tal, e a capa. Que, por certo, Manso Peito non deixamos. Sí, é unha dos poucos filmes canadenses que temos. O máis dirixido por unha muller, por Amelia Moses. Sí. Que opinión tes desto? Estou por poñela nun me, pero case unha prevención, sí. Que non queda medio camiño, non é que dicir, hai cousas que están ben, pero claro, non funciona como peli de Lobby Somens, nin funciona tampouco como os problemas da tipa, pois quedan, bueno, segundo plano e tal. Logo hai un enredo raro de que xa como que houve un plan previo, como que non é que non sei, a mí non me dixo moito. Eso vou deixala nun me por algúns detalles, pero moi rozando a prevención. Sí, eu estou contigo aí. Sí, que regulera. Creo que seguimos contigo porque depois de Bloodthirsty temos The Boy Behind the Door. The Boy Behind the Door.
Pois isto é unha peli de secuestros. Hai como un entramado pedófilo que secuestra nenos. Entón secuestra 2 nenos. Un deles o deixan como encerrado no maleteiro dun coche e outro o levan a unha habitación e vese como a persoa que está resentando esa casa onde levan recibe pasta por un cerdo que vai a ir á habitación a violar, ¿no? A violar ao rapaz. E outro rapaz consegue escapar do maleteiro e claro, como é o seu amigo, estamos a falar de rapaces de 8 ou 10 anos, non sei moi ben, pois ten que ir a solucionar a situación. É demasiado increíble o tema. Sí, ¿no? Sí, dicir, non funciona, creo, porque primeiro parece que o rapaz ten a forza dun home, fai unhas cousas que dis, isto non pode ser, obviamente. Pasan por unhas situacións terribles con moita entereza en tal. Os rapaces actúan ben, sabes, pero é que a peli en sí a veces dis, bueno, vale, pero que entretida, pero sí, porque, bueno, é dicir, non é un insulto, sabes, queres rematar de vela, pero creo que crean aí demasiadas situacións demasiado increíbles, non sei, vou na disar nun quizáis, pero eso, sen máis, é que é que non é crible que un rapaz fala todo eso, sí. Bueno, pues vamos casi de mes, sí, tal. porque é que eso nin mal, pero é que, a saber, son historias que xa viste moitas veces, cousas que Muy ben, pues nada, agora vaime de tocar a min. Neste caso continuo con un filme de Estados Unidos chamado Broadcast Signal Intrusion, ¿vale? que está dirixido por Jacob Gentry, que non sei que é, e protagonizado por Anthony Cabral, ¿vale? Isto vai de que, nos anos 90, na década dos 90, pois hai un tipo que traballa no audiovisual, que edita vídeos, que non sei que, e que dunha maneira así un pouco occidental descubre pues que hai como dentro dunha, non sei, unha televisión local ou así, pois aparecen imaxes inquietantes, ¿no? Como se houvese algún pirata ou non sei que metese imaxes tal, ¿no? E que descubre que hai varias e tal, e comeza como a construir unha especie de teoría sobre o seu significado e tal, ¿no? Entón chega a conclusión de que esas imaxes son posteriores ou anteriores a crimes ou a desaparición de xente, ¿no? de mulleres, ¿no? E entón, ten a teoría de que están ligadas a eso. Este sería o enredo. Hai puntos positivos, xogo un pouco coa idea do creepypasta ou da lenda urbana, das lendas urbanas destas tal. A verdade é que as imaxes son bastante perturbadoras, non é que non son sangrientas ni nada, pero si son, dan un pouco de medo, ¿no? Pero é un filme parecese moitos outros, vale? Parecese, o ano pasado había un que se chamaba Flashback, este ten o mesmo ton, a mesma historia. Lembraba algún máis e tal. É como un filme paranoico, ¿no? Parece que hai unha conspiración que intenta impedir que o tipo descubra a verdade, bla, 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 ¿no? Correcta, sen máis, para compensar un pouco os mes vou pôr nunha recomendación, pero 5 pelado,
o sea, entretida. Colle unha tarde e tampouco me parece interesante. Sí, xa digo, o mellor é sobre todo esta parte de cando descubro os vídeos, porque son bastante inquietantes, ¿no? Pero bueno, eso. Recomendación, Broadcast Signal Intrusion, sen máis. Non estás vendo un filme que te vai a mudar a vida, ¿no? Entón, pues, bueno, falada desta, pasamos a Cabit, ou Caveat. Eu esta non a vin, bicha da sí. Sí, o debut nunha longa do director Damian McCarthy. Ten dúas curtas do 2010, se chama Hungry Hickory e outra He Dies at the End, que tamén lles botei un ollo, a verdade, gostei bastante. A ver, o guión está un pouco todo moi a favor da trama, non? Quero dicir, un tipo sen memoria ou que tivo unha pérdida de memoria, non? Que o contratan para ir a coidar dunha rapaza que vive nunha casa que está nunha illa que ten así pois, episodios catatónicos, non? Nos que queda ali paralizada coas mans na faciana e tal. Que pasa? Que ademais o tipo ten que pôr unha especie de chaleque cunhas cadeas para moverse pola casa, non? Entón non pode acceder a todas as estancias ou non pode entrar de todo en certas estancias. Quero dicir, a trama está moi collida así para decir, vale, temos estes elementos, tes que tragar con eles, ¿no? Porque é todo moi inusual. Sí. Agora ben, unha vez entras a todo isto, teño que dicir que me pareceu que está super ben feito o filme, pese a que eso, que o guión o colles con moitas pinzas, non? Penso que o tipo fai un manexo da tensión, pero magistral, non sei. Porque digamos que o filme non ten moitos sobresaltos, non? Pero si vai xerando unha tensión que por momentos como estás aí. Eu vin a primeira escena que aparece a rapaza cun boneco con coello na man. Eu preguntar, hai un coello maligno así, porque a capa do filme é como a cara dun coello. Sí. É que dá un mal rollo, eu só vi esa primeira escena. Sí, e logo pasa iso tamén, non? Que hai certas historias que tampouco quedan moi ben explicadas, non? Entre elas, pues, esta especie de coello que como a través do que se manifesta certa movida que non quero tampouco comentar, non? Pero pese a que pode ter unha leve caída de ritmo aí na metade, porque apenas hai diálogos, estou super a tope coa atmósfera que xenera o filme, non? Vendo as dúas curtas que comentei do 2010, é o mesmo, non? O tipo me parece un xenio creando esa tensión. E bueno, a destacar que hai un evento aí no final que é absolutamente espeluznante. Hai un cadáver, non? Que é dos cadáveres máis malrolleiros que eu vin xamais nun filme. O coello de xoguete, pois tamén é bastante con sollos aí, bastante grimento tamén. E logo a rapaza esta, ¿no? Que ten estes shocks de estas catatonias, que queda pois ali paralizada e que xenera tamén un mal rollo impresionante. Entón, pese a que hai que entrar tragando moitas culleriñas de sal, pois unha vez entras, a verdade é que me parece que está super ben feita e mantén até o final. Ademais non chega na hora e media, entón é nada, pese a todos estes peros, vou a poñer en recomendación, porque a verdade é que disfrutei bastante. Que di con ganas de comer esta vez. Pues estupendo, pues cabe recomendación. E pasamos a un dos filmes, un dos filmes que viña con certa expectación, ¿no? Censor, ¿vale? Censor, que vimos os tres. Sí, eu vim tamén. Mira, pues unha que entra, porque todo isto non o dixemos, pero vamos a incluir os que vimos en común no ranking xeral do podcast, ¿no? Pues Censor
César, claro, é a historia dunha tipa que curra eso, para o goberno vendo pelis de terror. Sí, claro, porque a cuestión é que está ambientada nos 80, sí, na época dos videonastis. Dos videonastis, con Margaret Thatcher e tal, que, claro, botaban un pouco a culpa eso, por crimes e tal, que o relacionaban con estas películas máis violentas, explícitas e tal. Entón, unha muller que traballa eso, pois ten que ver as pelis, censura, en plan non dá para adiante para publicarse esta peli, ou ten que recortar as escenas e tal. E un día nas noticias sabe que, bueno, alguén cometeu un crime terrible e botanlle a culpa que está inspirado nun filme que pasou o corte e vira, claro, eso. Entón ela comeza aí a ter, bueno, uns problemas e tal, pero aparte nunha destas pelis que ve, porque ela arrastra un trauma dunha irmá desaparecida cando era pequena, identifica a irmá desaparecida nunha destas películas e tal, entón intenta averiguar quen é o director, o produtor, comeza aí unha búsqueda. Sí, porque o filme no que ve esta rapaza semella moito ao mesmo a como foi o momento, non, na que desaparece a súa irmá. Si caemos nun filme que, bueno, hai un momento que non sabes moi ben se a tipa está un pouco tola ou é a realidade. Eu creo que queda máis ou menos claro. Sí, bastante claro. Sen facer spoilers, claro, pero, bueno, a min parece moi interesante. É dicir, como que quedouseme corto o tema da censura, que parece moi interesante, que como do máis guai da peli. Logo dese camiño de búsqueda como que non, para min non tivo moito interese, pero logo ao final como que ben. Sí, porque é como moi onírico todo, non? Digamos que hai un momento de clic aí para a prota, non? Que os pais dela pues, deciden dar por morta definitivamente a outra filla e descansar dunha vez, non? Claro, porque desapareceu e non souberon nada máis, isto afecta moito a protagonista e tal. Sí. Para min esta, bueno, ten varios problemas. En xeral gostei, pero creo que todo o contexto social e artístico, bueno, que comentabas tú, nas videonastes está bastante desaproveitado, creo que non hai... Claro, é que eu creo que do máis interesante que deberían tirar un pouquiño máis... Sí, eu penso que igual 15-20 minutiños máis podían incluso favorecer o de todos modos, bueno, tamén ten cosas positivas, quero dicir, o que ligue o feito do traballo desta como censora a propia censura que se aplicou a ela mesma respecto da irmá, non? E tal, bueno, pues eso está curioso, pero a mí hai algo que me falla aí. Claro, sí que... Está moi ben o momento que o compañeiro, non, dille, bueno, tamén cando lle pasou unha historia tamén, non, e pois convencíame a mí mesmo de que eso non era así, non, e dille, claro, o cerebro final é unha especie de editor tamén moi pro, non, para enganarnos a nos mesmos. Pois sí, bueno, todo isto comentar que está dirixido por hai que decir que hai moita realizadora destes hechos e bueno, neste caso ¿no? Está dirixida por Brano Bailebón, que non sei se é o primeiro filme que fai, o sea. É que hai moito novela, non? Sí, algo así. Primeiro. Bueno, que facemos con isto? Eu poría en recomendación, a verdade. Recomendación? Sí, é dicir, sí que ten esos problemiñas que podería tirar máis por outros camiños e tal, pero, bueno, así en xeral pareceu mal, bueno, que estaba ben, vamos. Bueno, pois, bueno, deixámola en recomendación. De todos modos, bueno, ao final facemos unha pequena votación a ver que posto ocupa do noso ranking de Maldeollo. En calquer caso, continúo con o filme do noso amigo Rob Savage, ¿no? Protagonizado por
por unha actriz da que eu non sabía nada e que se chama Annie Hardy, bueno, o sea, está ela todo o tempo no filme. Eso. Bueno, pues o filme chamase Dashcam e Rob Savage probablemente lembren de filmes como Host e xa está, bueno, non máis nada, que era, bueno, pues terror de pandemia, terror de escritorio, ¿no? Pues, virtual horror. Falamos del o ano pasado e aquí non vai moi lonxe no que é o formato. En vez de ser unha cousa de Zoom, é como unha especie de videoblogging de bueno, pues, de YouTube, non sei, fai directos e non sei que, ¿no? Twitch, como... Sí, algo así, pero bueno, ela está como movéndose todo o tempo porque digamos que o seu programa, ¿no? O seu programa ela conducindo polas ruas e os seus ten como comentarios, ¿no? Un lado da tela, ¿no? Pois a xente pois, fai propostas e ela rapea sobre esas propostas. E entón, bueno, os raps que improvisan son como denunciais, son ultra homofóbicos, ultra sexistas, bueno, xa, increíble. Bueno, tipo un personaxe e tal, ¿no? Eu tampouco non me quixen facer foto con eles porque, a ver, primeiro ten unha reputación. No, digo porque primeiro porque levaba a camisola da Unión Soviética e a tipa norteamericana igual non a deixan volver. E depois porque ten pinta de ser ela, vale? Ou fai un gran papel ou... Tienes que pedirlle un rap para mal de hoy. Sí, bueno, son 3 gays que non sei que, non sei cuánto, non sei, sería unha cousa así, vale? Bueno, a tipa todo isto é como unha especie de... Esta historia de humor que lle chaman políticamente incorrecto, ¿no? Facer o facha, ¿no? E nada, tipo que está en Estados Unidos e tal, en plena pandemia, e decide pues ir ao Reino Unido, a Inglaterra, a Londres, a visitar un antigo compañeiro, bueno, o sea, un antigo amigo. E, bueno, pues ali digamos que provoca toda unha serie de altercados, bueno, porque como a tipa é como é, ¿no? Pues provoca unha serie de altercados e acaba, accidentalmente, tendo que trasladar unha señora, unha bella, a unha determinada casa, ¿no? Porque lle pagan ademais, a tipo de, bueno, va, pues tal, ¿no? A bella está como nunha especie de estado catatónico, bueno, non, como que non responde moito e tal, ¿no? E bueno, pues eso é un grave erro, ¿no? Un grave erro porque comeza a pasar cousas, a bella está afectada por algún tipo de historia sobrenatural, ¿no? Comezan a morrer xente por todas partes, a tipa en ningún momento deixa de facer brincadeiras, ¿no? Nin apaga o videoblogging, vale? De feito é moito divertido porque hai momentos en que, claro, pasan tantas cousas, ¿no? que o sinal, o videoblogging, pues cortase, ¿no? Entón, cando se retoma o sinal, ¿no? Cando sigue retransmitindo, ¿no? Comezan os tipos, o sea, os tipos comentando, pero non saben o que aconteceu previamente. E bueno, que decir desto? Isto é unha recomendación. Unha recomendación é moito diferente a Host, moito, porque Host era como máis sereno, máis, bueno, un terror máis crível, ¿no? Isto é un festival de brincadeiras de mau gosto, de escatoloxía, de gore. Claro, pero a persona está feita xa para que te pareza antipática, non? Sí, é moi sí, eu creo que é ela, o sea, eu creo que ela mesma, de feito, ela cando presentaron o filme, non? Bueno, falou o director, non sei que, pues estou moi contento, bueno, a típica historia, non? E ela tomou bueno, cando me deron o bico, dixo, bueno, quero dicir que eu en Estados Unidos son divertida. Pero se non vos parece a vos, estou interpretando un papel, e nada, bueno, en fin, hai momentos de rir, pero de rir a... Non sei, bueno, comenteise un outro día e tal, que foi triste. Nada, moi divertido, eso... Hai que decir, por exemplo, un detalle, os títulos de crédito finais, ela rapeando sobre todos os membros
bueno, pues, o director Rosa Valls, que gustan os cus de non sei que, bueno, todo así. E nada, bueno, a mí parece moi divertido e aparte como neste festival tamén pues, hubo moito elevated horror, hubo moito showburning, non sei que bueno, pues esto entrou de maravilla, Si non, esta caerá seguro porque The Host xa me parece super agradecida de ver. Xa digo, é moi diferente, non é o mesmo, pode ser un filme moi distinto, pues, o único que ten en común pues esto, ¿no? A utilización da é prácticamente un footage, eso. Pero non se colega, non sabe. O maestro do terror de escritorio. Terror de escritorio. Bueno, pues esto foi Dashcam e Mans no peito. Porque vamos con Demonic. Vale, esta tiven a que sufrir eu. Eu vi. Sí, non? Que te... Buf. A ver, esto así... Cheirase prevención. Sí, verdad. Bueno, dirixida por Neil Blomkamp, director de Distrito 9, que está ben. Aínda que non resultou ser o filme que eu agardaba cando vi, non? Porque esperaba algo así máis drama e ao final resultou ser un filme de acción pura e dura. Ten tamén esta de Elysium, que para mí xa foi unha cagadilla interesante. Con Matt Damon o de verdade. Logo sacou Chappie, que tamén sí, o robot era certamente entrañable, pero o filme logo tipo fixo unhas cuantas curtas, non? Ten unha productora que é Oates Studios. De feito, antes de ver Demonic dixen, pois vou ver unhas cuantas curtas de Neil Blomkamp, non? Ten un que se chama Raka, que é unha invasión de reptilianos. Es un completista. Sí, non, vamos, digamos que fixo a productora para que lle deixaran utilizar os seus xoguetes, non? Basicamente. Outra que se chama Cigote, que é unha especie de alien aí, non? Que a criatura que sai nesta curta mola a saco, teño que dicir, pero bueno, máis ben un outra Fireteam Base que está ambientada no Vietnam, non hai unha especie de deidade dun río, en fin, todo moi, non sei, moi pim pam pum, casi un pouco infantil por momentos, non? Demonic comeza como un pouco a Zelda. Sí, porque isto é a protagonista, non? Chámana para facer un experimento, non? E introducila de xeito virtual nunha realidade virtual na que está a súa nai, que está en coma, non? Que fora, bueno, cometeron uns crimes aí atrás no pasado e tal, entón chaman a filla para que interactúe con ela nesta realidade virtual, tal. Ata aquí podía estar genial, me parece moi original, mesturas aí tema, pois incluso exorcismos, videoxogos, se queres, non? Dicir, poderías facer un exercicio de como pouco a pouco, non? Según que sesións a filla vai se aproximando a súa nai para comprender que lle pasou realmente, non? Pero... Por que fuiste tan cabrón? De feito, o instituto que vai facer as probas ten así un par de maquiniñas, non? Que poderías recordar, non sei, un pouco a Cronenberg e tal, pero a partir dos 50 minutos, 40 minutos, eso xa non salva nin Dios, porque comezan a ver chorradas, non? Que en vez de, bueno, aquí vai algún spoiler, non? De que pois os científicos en realidade son unha especie de paramilitares vaticanos exorcistas, non? Con armamento así con cruces, teñen pois lanzas sacras, en fin, de repente todo se convirte nunha absoluta tontería. E para min desaproveitan o que a priori podría ser unha boa historia, sí, non? Convirtese nunha ruína, algo teñen o típico amigo, non? Que estaba denostado aí no pasado, que o sabe todo, investigou, entón sempre que fai falta saber algo, pois este tipo pero sabe, este tipo leva xente aos lugares. O tomaban por un tolo, pero en realidade era verdade toda a súa paranoia e tal. Xa.
É o típico, vamos. Sí. Bueno, entendo que isto non se sabe. Isto, vamos, prevención. O sea, o filme vai de máis a menos, casi como a carreira do director, diría eu, casi me alegro de que non saíra ese Alien 5 que ia dirixir, non sei, que igual leva o pepinazo, pero en fin, non sei, Demonic, que se rodou tamén con, al parecer, con 4 duros durante a pandemia. Prevención absoluta. Nos momentos de realidade virtual hai así como momentos moi como de videoxogo e tal, e como queda todo bastante cutre, deberían facelo de outro modo. Pero, claro. Sí, bueno, a mí cando están no videoxogo, bueno, na realidade virtual esta non me desagrada de todo, visualmente. Quer dizer, te dá esa sensación de irrealidade, non? De ensoñación e tal. Pero o sea, eu vira o tráiler, me chamar a atención, digo, bueno, pues mira, Neil Blomkamp pasa da ciencia ficción ao terror, a ver que tal. Moi mal. Sí. Bueno, os Demonic ao pozo das prevencións. E agora vamos cun filme máxico, un filme evocativo, un filme especial. Falo de Erwick, a ver, non me verdad, porque a ver, Lucille Halilovic. Bueno, seguramente lembren de outros filmes como sabes tú, porque tengo un que de Innocence que non vin, e outro que si vin que Evolución, que a mí me molou bastante, aínda que ten un ritmo bastante snowboarding, ¿no? Sí, pero bueno, é moi interesante, visualmente fermosísimo, pero bueno, non sei que tal sería pues, este novo traballo. Bueno, todo isto previamente foi premiada co Méliès d'Or pola súa carreira e nada, bueno, aquí traballan Paul Hilton, Romola Garay, Alex Lawler e Martin Berset. É difícil dicir cal é a sinopse deste filme porque nada parece ter moito sentido, non? Digamos que estamos parece na posguerra ou así, de Europa, a Segunda Guerra Mundial, diría, que estamos aí, que tampouco non está moi claro. Bueno, pues temos unha rapaza que se chama Mía, vale? Que é unha rapariga, non sei, de 9 anos, 10, non sei, maravilla, e que non ten dentes, e entón fanlle uns dentes co seu propio cuspe congelado, vale? Sí, un efecto básico. Sí. Non sabes por qué tampouco, porque podían porlle unha prótese, non? Claro. Bueno, acaban pondolle unha prótese, pero non vos vou decir aquí. A cuestión é que nada, que todo isto ocupase un señor que, segundo as miñas notas, se chama Albert, que non é o seu pai, que a ten presa, o sea, ten como, bueno, pues, encerrada na casa. E bueno, isto sería máis ou menos a sinopse principal. Depois hai como un enredo secundario do cual hai bueno, pues unha empregada de bar que parece que gosta do Albert este, pero o Albert este accidentalmente acaba deformando, ¿no? Acaba, bueno, desfigurando, intenta atacar a un e en vez de atacar a este, pues accidentalmente tal, ¿no? E, bueno, pues esta como que ten ese... Bueno, pues queda co trauma, ¿no? A pesar de que hai un señor que parece que quere cuidarla e que non sei que e que tal, pues esta está como... Bueno, obsesionada co Albert este, ¿no? E creo que máis ou menos esta é a sinopse, ¿no? O que eu entendín da sinopse. Esta é unha prevención vamos, hai que decir positivamente que, bueno, pues, que a fotografía, diseño, producción, todo eso está bastante ben. O meu gosto tal vez algo oscuro, ¿no? O sea, hai veces que non sabes ben o que está pasando porque non o ves. O que é o aspecto sonoro e tal tamén, bueno, bastante destacable, pero está ao servicio de unha narración
non é slow burning, o sea, ainda máis slow burning que nunca, non? Temos planos no que hai unha longa escalinata e vemos descer toda a escalinata, toda, desde o primeiro até o último chanzo. Aí está grabando Haji Rabilovic. E hai un momento en que a rapaza come. Canto dura. Que sei, canto dura, porque dura moitísimo, non aparece aquí. Ah, mira, sí. Ah, pues mira, tanto 114 minutos. Parecía máis. Sí, a mí parece moi máis. Bueno, terrible, vamos, un ritmo absolutamente soporífero. Bueno, non sei, non teño palabras. De feito, din así como, sabes, me caeu a cabeza un par de veces, ¿no? E tal. E entón fui mirar a mi feed, ¿no? E dormira durante unha hora, ¿eh? Bueno, está ben. Dormira durante unha hora. Non me perdí nada. Seguía descendendo pola escalinata. Sí, a rapaza seguía comendo e se me fixo eterna igual. Hai medio filme que me perdí, pero seguí o filme de principio a fin sen problema e sí, se me fixo eterno. Así que, no, mira, valorizo, quero dicir, como experiencia sensorial e tal está moi ben, pero narrativamente hai un problema aquí, non sei. Non podo salvarla. Lamentando moito, Erwick vai a prevención. Casi Halilovic. Pois, bueno, vamos con unha que é moito curiosa. Unha que se chama Gluden, ¿vale? Como? Gluden. Perdón, o meu galés non é moi... Non é así, non está moi desenvolvido. De todos modos, ten o título internacional de Feast, o sea, o banquete, ¿no? Que bueno, que no, de Feast, de banquete. Que tal está? Porque eu lín por aí que era un pouco rollo de Invitation ese... Non, acaba de ser eso. De feito, cando comeza parece que estás diante un filme de Lars von Trier, o sea, por o tema da fotografía, música, esta clásica, paisaxes, arquitectura desta, bueno, desta moderna, ¿no? Tal a familia burguesa que bueno, que é un pouco disfuncional, que se levan mal entre eles, que se detestan e tal, ¿no? E bueno, pues esta familia, o tipo creo que é diputado en Londres ou non sei que, ¿no? Esta familia pues se contratan a unha empregada para que lles axude, porque van ter como unha especie de comida importante de negocios na casa. E bueno, xa cando entra pues esta empregada, tú xa ves que esa empregada normal non é, ¿no? O sea, a ti va traballa ben, monta todo, cociña, bla, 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 mas non fala prácticamente durante todo o filme. Vese que ten algún tipo de coñecemento ancestral, porque canta cancións do Gales do século XV, ou, bueno, non sei, unha tipa rara, ¿no? E bueno, digamos que pouco a pouco esta empregada comeza a explotar todas as contradiccións que ten a familia entre eles, ¿no? Pues, bueno, pues os fillos da familia, pues un é un flipado do culturismo, de non sei que, ¿no? O outro é un drogatas, bueno, pues comeza como... Que eso é serio. Es que utilizas máis de outro modo, pero... O filme hai que decir que está rodado íntegramente en galés. Sí? Sí. E nada, e ven sendo unha especie de alegoría de, bueno, como a clase dirixente pues, coloniza e se carga o sistema de Gales, ¿no? Sendo esto, ¿no? É un pouco folk horror de alguma maneira, ¿no? Porque supose que esta tipa debe ser como aquí unha moura, unha meiga, ¿no? Como onde poño isto? Eu vou por unha recomendación pola curiosidade. Non é un filme extraordinario, pero bueno, un filme que se deixa ver, ten algún momento así, bueno, un pouco forte e tal. Bueno, é curioso. É verdade, unha curiosidade que acaba de subir. En Sitges todas as películas son en versión original, imagino. Non hai nada doblado e tal. Vale, subtitulado. Igual en na sección Brigador sí que tes
sí que tes algún filme doblado porque non hai outra copia ou porque isto desta, pero xeralmente é todo versión original e tes, bueno, se xa o filme non é en inglés, pois tes a lexenda xa incorporada na tela e depois tes como dous monitores abaixo da tela, un en español e outro en catalán. Ajá. Guai. Pois isto a mí levou o premio, un dos premios de Méliès d'Or que conceden todos os festivais de Europa, uns máis importantes e tal, porque un filme así original, diferente. Eu poño en recomendación tamén. Claro, en Sitges hai unha, digamos, unha sección que é como de novas visións ou algo así. Sí, pero bueno, de todos modos, eso, hai, non sei como se chama a rede, están esos festivais así potentes de Europa e conceden pues, un premio coordinado entre todos eles, ¿no? De feito tipo, bueno, pues, entregou o premio e destacou eso, ¿no? que bueno, que era un filme feito desde unha cultura e unha lingua minoritaria de non sei que e tal, e bueno, a verdade é que eu pensei, non é? Tendo en conta, por exemplo, o cinema galego, ¿vale? Que a min é unha sensación miña, non sei se tal, como fai moita atrapallada de vamos rirnos, pero non fai gracia ou movidas destas, non? Ou fai cousas super elevadas de contemplar a paisaxe e non sei que e tal, e non temos filmes así, o sea, non temos filmes normais para ver, de terror ou de calquer xénero, non? E pensei, digo, mira, pues aí tes os galeses facendo este tipo de historias, cando nos ademais temos para facer folk horror. Sí, vamos, a ninguén se lle ocorreu facer iso, non sei. Pois, os galeses se que fan, así que recomendación, así que bueno, tócame unha máis, pero bueno, esta é unha despachar rápido, chamase Freaks Out, vale? A pesar do título, é un filme italiano, dirixido por Gabriele Mainetti, que tiene un filme bastante interesante, por divertido, ¿no? Que se chamaba Lo que llamavano Jet Robot, ¿no? Como unha especie de revisión italiana pachangueira do cinema de superheróis. O tipo que cae o Tíber e como o Tíber está hecho de merda, pues hai un superpoderes, ¿no? Mas o tipo é un Kie de Roma, o sea, entón, en principio se dedica a facer o mal, intenta robar cousas e tal, pues que depois, bueno, pues hai esa transformación, ¿no? De defender os... Había ese raro. Sí, eso. Bueno, pues esto, pues claro, o sea, eu, por exemplo, esta tiña moitas ganas porque coñecía ese filme e digo, bueno, pues igual non é bo, pero vai ser divertido, ¿no? Entón, isto vai de un circo en plena Segunda Guerra Mundial en Roma, na cual pues hai eso, hai como, se non lembro mal, está unha tipa que controla, que ten electricidade no corpo, controla como Electra, no, Electra no, un superhéroe destes, ¿no? Que ten... Esto de superhéroes realmente. Sí. Bueno, pues hai un tipo que ten moita forza e que é como super peludo, ¿no? Que fai como se fose unha bestia e non sei que e tal. Hai un enano que fai de payaso e non sei que. E hai un... que máis fai? Hai un... non, e este que así persoa baixiña tamén é magnético, como que atrae metais, non sei. Son como uns X-Men. Son uns X-Men na Roma do 1944 de circo. E había outro máis que non sei que facías. Sí, hai outro máis que controlaba os insectos. Se podía facer cousas con insectos e tal. Curioso. E nada, bueno, pues estes están na Italia ocupada polos nazis, o sea, isto cando cae o regime de Mussolini que montan a República de Saló e toda esta historia, ¿no? E entón, bueno, pues o circo acaba destruído porque hai bombardeos dos nazis e tal. Entón, o dono do circo di, mira, vamos ter que ir todos para Estados Unidos, ya está, e pasamos de todo porque vamos a acabar palmando aquí, ¿no? Con toda a guerra e tal. Así que, bueno, vou comprar as pasaxes, se me das o diñeiro, vou comprar as pasaxes e tal. Os tipos, bueno, teñen dúbidas e tal, pero ao final acaban tragando. Bueno, pues este tipo desaparece, ¿no? E entón, pues comeza pues, a procura destes do dono do circo para fuxir a Estados Unidos, ¿no?
Entre tanto, hai un circo nazi, que está controlado por un tipo que ten como visións de futuro, que ve o futuro, non sei que, non? E entón ten un plano e tal para evitar a caída do Terceiro Reich, porque el ve que van perder a guerra, que Hitler se vai suicidar, toda esta historia, non? E entón, bueno, pues non sei moi ben ao final como desenvolven esa idea, pero en calquer caso este é o malvado, o antagonista do rollo, monta un circo de nazismo, que está además ambientado, ese é un detalle, toca música, ¿no? De circo e tal, mas son como versións de Radiohead e de Aerosmith e todo isto, porque claro, como tipo ve o futuro, pues hai músicas que tal, ¿no? Bueno, isto é unha prevención, Esto... É que con esa premisa pode ser unha maravilla en plan Watchmen ou pode ser do peor. Unha prevención, pero unha prevención porque por varios motivos, A ver, a nivel de producción é espectacular, é verdade que vese que hai diñeiro, que gastaron diñeiro aí, a creación da guerra é como, o sea, non é realista, pero como super espectacular e tal. O que pasa é que o humor é super baixo, é como brincadeiras de pitos e de tal, os personaxes son super estereotipados, sabes? Os nazis son como super nazis, os partisanos, ¿no? E son como super gilipollas, sabes? Disto, tío, esta xente liberou Italia, sabes? Non sei, non me creo que é unha especie de X-Men na Italia fascista, ¿no? E con un humor moi baixo, moi lamentable. Entón a mí non me enganchou, de feito, houve xente que sí que gostou, deu unha sensación de que en xeral houve xente que entrou ben, vamos, o filme, pero a mí é super longo, non sei canto duraba, 140, o sea, 2 horas e pico, non? Non paga pena. 2 horas e pico. Non paga pena, para nada, vamos. Prevención. Bueno, pues, Freaks out, en plan frikis fora. Non sei. Non sei que querían decir con eso, pero podían poner un título italiano, dado que está ambientado en Italia incluso, pero no sé. Bueno, pues vamos con unha cousa que se chama Gaia, que esta chulo, ¿no? Sí, pues é un filme sudafricano dirixido por Jacob Bower. Bueno, cando vin o tráiler asustei un pouquiño, non? Porque xa comezaba cun plano dos bosques así do revés e foi como aquí ven a flipadura, non? Bueno, pois pues eso ten justificación cando sucede no filme, non? Aparte é o comezo de todo. De que vai isto? Pois unha parella de guardas forestais que están pois facendo unhas comprobacións dunhas cámaras, non? No bosque. Nun momento dado perden un dron e a protagonista decide ir a buscarlo, non? E ali atopa a un pai e un fillo que están vivindo dun xeito así como moi primitivo, non? Fora da sociedade. Sí, totalmente, non? Porque ademais rindenlle culto a unha especie de deidade, non? Do bosque e tal, o de Gaia. Bueno, o tipo, non? O pai, porque son pai e fillo, non sei se o comentei xa, lembro que era biólogo, non? Entón ten a teoría de que a natureza estáse a piques de cobrar a vinganza, non? Contra a humanidade e tal. Entón viven eso dun xeito casi religioso, non? De feito hai como unha especie de comunión, non? Onde toman os fungos ali e teñen as súas flipaduras, drogas. E hai un par de momentos que están sacados directamente da Biblia, non? Incluso frase a frase, non vou dicir cuáles por non revelar así datos importantes. Entonces esta muller atópase con que este pai e este fillo que viven nunha cabana aí no medio do bosque. Esa noite son atacados por unha especie de criatura, non? Así como home planta, que polo que lín por aí
os comparaban cos chasqueadores do videoxogo de Last of Us. Estiven vendo deseños e tal, e sí que son moi parecidos, e ademais fan uns sonidos moi similares, non? Entón, claro, a protagonista pues, ten unha ferida, non? Entón a están atendendo ali. E, bueno, comeza unha historia de que se establece unha relación entre esa muller e o pai, ao mesmo tempo, claro, o fillo deste señor, pues, sí que non tivo apenas contacto coa sociedade, non? Entón, pues, digamos que ela en un momento dado tamén quere darlle un pouco a coñecer esa parte da humanidade, non? E tal, e empeza a haber conflictos aí, non? Todo isto co perigo que está aí no bosque. Bueno, teño que decir que é super agradable de ver o filme, fermosísimo, non? Como está rodado e tal. O que fai de pai, que teño apuntado o nome por aquí, Karel Nel, penso que se chama, fai un papelón impresionante, o sea, unha intensidade, me pareceu increíble. E bueno, tampouco quero revelar moito máis, pero diría que isto é unha recomendación. Unha recomendación. Sí. Guai. Mira, pues fica aí anotado porque esta non a vi, e pensando que non sería, bueno, que non me traeu demasiado, e resulta que sí, non? Sí, ten momentos de un ritmo moi tranquiliño, logo momentos así moi tolos e tal, pero bueno, penso que hai un bo equilibrio, e xa vos digo, hai momentos visuales que son horror ou máis contar a historia. Hai momentos horror pero bueno, tamén hai así momentos moi de parloteo, non? E teorizar sobre que está pasando realmente. Guai. Bueno, pues mira, recomendación Gaia, e esta podemos despachala, esta que ven agora podemos despachala un pouco rápido porque xa falamos dela en programas anteriores, e non é outra que é The Green Knight, vale? Sí. Falamos dela, bueno, e moi positivamente, pues, sí, foi unha das recomendacións do anterior programa. Sí, a verdade que, bueno, filme ben interesante. Viste tú? Vimos as tres? Sí. Vale, pues mira, outra que entra para o ranking de Mal de Ollo. Bueno, eso, lenda artúrica, non sei se lembrades, non é a propia historia do rei Arturo, senón dun cabaleiro específico que bueno, que o seu sobrinho. Sí. Que ten que, bueno, fixo unha especie de xogo aposta con un ser sobrenatural e... Sí que non ten sentido. Sí, pero tipo é unha especie de noble, non? Acomodado, sí. Entón ten que atopar o seu aspecto cabaleiresco, non? Digamos. Pois eso, moi recomendación, estamos de acordo todos. Sí, visualmente impresionante. Bueno, pues volve a tocar a mí, entón. Vamos con un filme que se estrena hoxe ou onte, imagino, que non é outro que Halloween Kills, vale? Halloween Kills. Bueno, pues está dirixido por David Gordon Green, ¿no? O realizador. Sí, e bueno, pues podemos repetir pues, o casting da anterior, fundamentalmente Jamie Lee Curtis, Judy Greer, Andy Myers, bueno, todos, ¿no? Incluso Nick Castle, que o Michael Myers original. Pero tal. Bueno, de que vai isto? Isto é continuación directa da Halloween de 2016, creo, 17, sí, por aí. Eso que sí que era do 16, non estou seguro. Continuación directa, o sea, lembremos que Michael Myers acaba tapado na casa de Laurie Strode, queimándose, teóricamente. Cando se converte en Sarah Connor. Y bueno, pues Laurie Strode está gravemente ferida, entón pues trasladan ao hospital para que se pueda curala. E entón, bueno, pues temos que hai como varios pontos o enredo arranca en varios pontos, ¿no? Hai unha especie de conmemoración do Halloween que están pues, os sobreviventes da primeira de 1978 9
O rapaz que non quiso matar Michael Myers. Sí, bueno, a todo isto, claro, están os que estaba cuidando Laurie Strode cando era babysitter, ¿no? Ajá. Que xa son bellos, vamos. Sí. Está bueno, pues un rapaz que se inventan do nada que Michael Myers pues non o matou. Que máis? Bueno, pues están un grupito aí de autoaxuda de non sobrevivimos Michael Myers. Por outro lado, os bombeiros entran a apagar o incendio que realizou Laurie Strode na súa casa e serán eventualmente asesinados co cual o mal volve a tal, porque bueno, toda a veciñanza pues, o mal absoluto, claro, pues é consciente que Michael Myers está libre, está por aí, e entón montan unha plataforma de los Mayos Unidos para... Mira que era unha boa trampa, ¿no? Que me meteran e teñen que chegar estes bombeiros, pues. Pois nada, los Mayos Unidos vai contra Michael Myers e nada, e bueno, eso, fundamentalmente. Que dicir desto? Bueno, esto ten unhas críticas de las naves, non sei que, terrible, no, bueno. Eu vou dicir que me parece mellor que anterior, ¿vale? Sí, porque unha cantidad de modos. A ver, hai un body count que, segundo algúns organismos internacionais, pode ser considerado xenocidio, ¿no? O sea, que dicir, é moi... Si, un link que se apilabas os cadáveres podías chegar á lúa tamén. Sí, no, bueno, aí non se corta un pelo. E hai algún especialmente duro para ser un filme comercial e tal, ¿no? Xa sei, hai algúns que non ve como... A xente sigue vivindo nese pobo, nesa vida. Bueno, eso é como positivo, ¿no? Depois, claro, ten moitas cousas negativas e eu creo que se podrían resumir en grandes trazos a que a súa antecedente é unha bosta, ¿no? E ten unha en preparación, ¿no? Entón isto é como fica aí no medio, entón hai personaxes que non sabes por que aparecen. Por exemplo, Laurie Strode podían terlle dado ferias, o sea, non tiña por que estar ali. Laurie Strode non ten ningún papel neste filme, ¿no? Bueno, está así como está na cama do hospital collendo forzas para o enfrontamento, claro, final, ¿no? Sí, pero que eso podían terlo forrado, decir, porque son minutos de metraxe que non te levan a ningún sitio. A máis está co cativo que sobreviviu que xa non é un cativo, que já ten uns anos dela. Non, cativo non, co poli que sobreviviu sí. Hai un poli que sobreviviu, eso está guai, fan como unha especie de continuación directa da primeira, ¿no? No inicio, que está bastante ben recreado o ambiente, bueno, todo o primeiro filme, eso sí que está moi ben. E incluso aparece o Dr. Loomis, ¿no? Que isto, o Dr. Loomis leva morto non sei quantos anos, ¿no? Como isto que fixeron digital ou que... No, e un actor que se parece un montón. ¿Sí? O sea, o que se aparece aí non é por computador. Non sabía que estaba morto de Dean Purple. Sí, morreu na maldición de Michael Myers. O sea, que estaban rodando eso, de feito. O sea, na sétima ou na sexta, pues o Dr. Loomis xa non volve a aparecer, pero morreu ali. O sea, a Thomas Pleasence, digamos, o actor. Ti dixera amiga desta. Sí. Pois nada, aparece unha réplica exacta de Dr. Loomis, ¿no? O sea que foi algo como que moi impresionante. Teño que dicir que na primeira desta nova triloxía hai un momento, un plano secuencia aí na festa de Halloween, non? Que vai, penso que pasa por 2 ou 3 casas e vai se ventilando xente e tal, e está bastante ben feito, había unha inspiración aí co musicón ademais. A min, que dicir, a primeira parte do body count desta pareceme ben, o que pasa que na parte final sigue aumentando os cadáveres e tal, e un pouco como que xa non sabes se é Michael Myers ou é Burns, ¿no? do caso Burns e tal, porque o tipo, non sei, vai como vai todo medio barrio dos Mayos a por él e o tipo se ventila todo, pero cheira podre xa. Bueno, tío, que tes tantos anos, no mínimo tes tantos anos como Laurie Strode, e Laurie Strode non está xa para estas movidas, xa tiña 30 na primeira. E bueno, nada, e depois tes, bueno, pues, o problema da primeira, ¿no? Que tes
personaxes que non lle importan a ninguén, sabes, que ten a parella que está a vivir na a parella casa, gay, que está aí. Sí, na básicamente é un rollo cómico, eso non é. Bueno, non sei, a mí me pareceu saen aí na casa dos Myers. Bueno, na sala van a palmarse. Sí, pero ademais fan, joder, cada vez detesto máis eso, fan até brincadeiras de pirolas, o tema dos coitelos e Big Mac e non sei cuantos, bueno, unha cosa terrible. E depois outro rollo de eso, que ten personaxes que non lle importan a ninguén, ¿no? Prácticamente todos, incluindo a familia de Laurie Strode, ¿vale? Sí. Non sei, é fallido, pero claro, é que ves, é que pode salvarse porque a maioría da peli é Michael Myers matando xente. Sí. Entón ben, eso ben. De feito, estou por metela nun mes, vale? Porque, bueno, a verdade é que sí, a personaxe principal é Michael Myers e empatizas totalmente con él. Sí. Plan, toda esa xente merece morir. E nada. Pero logo o resto toda a historia e tal é que non ten interés, a verdade. Bueno, na sala estaba... Claro, porque a movida que isto é outro problema que ten o filme, que como se cargaron a segunda original de Rick Rosenthal, ¿no? De 1981, Michael Myers e Laurie Strode non son irmãos xa. Son, bueno, pues son xente distinta, ¿no? Entón, bueno, pues que non tes motivación para, en realidade, bueno, agora sí, ¿vale? Pero, o sea, para a última sí que ten motivación, pero que nesa Laurie Strode podía pillar un billete de autocarro e ir para Luisiana e xa non volve ver Michael Myers na vida. Michael Myers non está especialmente interesado nele. Entón a cuestión é que tes os típicos diálogos que te cubren, o sea, un cuarto de hora no segundo acto. Vaya a vir por min, es el mal, tenemos que acabar con él, no sé qué. Y en plan, y na sala era en plan, que no viene a por ti, que no eres importante. E depois no camiño para outra sala había outro tamén, outro rapaz, pero entonces la mala es la vieja esta, ¿no? O sea, eu creo que, bueno, aquí é Michael Myers o protagonista e tal, bueno, vou non deixar como vale. Non vou ser especialmente cruel, tú que opinas? Sí, bueno, polos motivos que a ver, que é divertida, pasas ben, pero eso, toda a historia deste grupo de xente que sufriu o Michael Myers en algún momento da súa vida e tal, non te interesa. Sí. En realidad a historia non te interesa, está ben porque eso, a parte de Michael Myers pero unha brutalidade. Hai un momento que Esa estirando o brazo, ¿no? De hostia. Eu non estou para isto, ¿no? Cos meus 70 e pico anos. Me deu un punto, reventa a cara de un aí de un modo tan exagerado que como se pasaron moitísimo. Sí. Bueno, pues nada, Halloween Kills eso, o sea que bueno, que si é para tomar pipocas e jiji, jajaja, pues puta risas. Pues é para ir, pero non é un filme bon. Bueno, Hand Rolled Cigarette, filme de Hong Kong. Non vou pronunciar o nome original, neutro. E nada, pues un filme excuso tamén de Ciro Casting e tal, porque son xente actores de Hong Kong e tal. Bueno, pues está dirixido por King Long Chan, ¿vale? De que vai isto? Isto é un militar británico, entre aspas, ¿vale? Hong Kong foi colonia británica, entón era un tipo que estaba pues, en unha escuadra do exército británico ali, que no momento no que o Reino Unido concede a soberanía de Hong Kong a China, ¿no? E entón toda esta xente queda tirada, fundamentalmente queda eso, o sea, levan a todos os mandos e tal para o Reino Unido, pero aos pringados, digamos, os deixan ali, son parias, o sea, son como es membros do exército colonial, digamos. Entón, bueno, pues este se dedica pues, aos chanchos, ¿no? Así como outros compañeiros, pues, máis ou menos montan tendiñas e pequenos negocios e tal, pues este dedícase ao trapicheo, ¿no? O sea, digamos o protagonista. Paralelamente, bueno, pues hai un tipo da India, o sea, un inmigrante da India,
que, bueno, pues ali son como, que sei, son como, bueno, os inmigrantes, o sea, os que sofren racismo e toda esta movida, ¿no? E entón, bueno, pues desaparece unha entrega que el tiña que facer a unha mafia chinesa na que está metido o militar este e pues ten que fuxir da mafia porque a mafia quere liquidar, ¿no? E entón acaba accidentalmente na casa deste militar retirado, ¿no? Entón este militar que é un racista, di, tú morenito, non sei que, bueno, todas estas movidas, ¿no? Al final accede medio porque lle dá un pouco de pena porque o tipo ten un sobrinho, non sei que cuida e toda esta historia, ¿no? Lle dá un pouco de pena e deixa o quedar na casa, pero bueno, a relación é super tensa, ¿no? Depois o tipo, claro, oculta a súa mafia, que tenga outro en casa, pues yo digo, pues vaya mafia ali, eu liquido, ¿no? E entón, bueno, pues ao final é unha bonita historia de amizade que se vai construindo pouco a pouco entre dúas personaxes que teóricamente non teñen moito en común, ¿no? Ou que estarían destinadas en circunstancias normais a non ter trato, ¿no? Recomendación, ¿vale? Sí, encantoume. Filme moi guai, o sea, sobre todo esa historia de amizade moi bonita, así unha especie de buddy movie e tal. Bueno, non deixa de ser un filme de Hong Kong. Hai en algún momento no que hai un plano secuencia que se dan de piños, ¿sabes? Durante non sei cuánto, e que é fantástico, é maravilloso. Nada, moi ben, o sea, non teño nada que decir de mau de este filme. Hand rolling cigarette. Sí, o sea, cigarro de liar, ¿no? Pitiliar. E porque, bueno, eso, o tipo fuma de eso e lle dá o hindú que lle rouba tabaco e tal, ¿no? Moi guai o filme. De feito debeu levar o premio público, pero levou un outro filme do que falaremos máis adiante. Así que nada, eso, Hand Roller Cigarette, si podedes acceder a ela, recomendo. Bueno, acabo esta tirada tal. Here Before, filme irlandés, máis concretamente de Irlanda do Norte, dirixido por Stacey Gregg, e aparece a nosa amiga Andrea Riseborough, que é a tipa de Mandy, a tipa de Possessor, esta muller. Bueno, pues isto vai de unha familia que nun accidente perdeu a filla, o sea, son pai, mai, fillo e filla, ¿no? Pues a filla morreu nun accidente e, bueno, pues son eso, tipo rollo clase media, dalí e tal, ¿no? E, bueno, pues a tipa está traumada, lógico, ¿no? E entón ven, xusto ao lado, ven unha familia que se ve que ten, bueno, pues unhas orixes máis de working class e tal, que teñen unha filla, ¿vale? O sea, home, muller e filla. Bueno, pues a familia esta de... Bueno, a protagonista chamase Laura, ¿no? Pues Laura ve na filla ve que se parece moitísimo a filla da familia veciña a filla que perdeu ela. Entón, bueno, pues comeza a ter como moi bon trato coa rapaza e non sei que, ¿no? Comeza a chegarse un pouco. Cree en realidade que é a súa filla. E acaba por creer que realmente é a súa filla, porque ademais a cativa fai cosas raras, ¿vale? Durante o filme. O sea, como que ten como lembranzas da filla morta, tal, ¿no? E entón a outra está dicindo, no, realmente a miña filla, non sei que pasa aquí, pero está posuída outra, ou non sei. Pero tal, bueno, o marido dela, en plan, tía, estás un pouco loca, igual, sabes, debería superar tal o trauma. Sí, o fillo tamén, está menuda familia de loucos e tal. E bueno, o que en principio é unha boa veciñanza, pois que acaba como enturbiándose cada vez máis e tal, ¿no? E ata aquí podo ler porque, bueno, se non xa desvelaría moito. Bueno, pues esto vou no por en dubido entre me e recomendación. Vou no por nunha recomendación, vale? Está ben, é un filme correcto e tal. O que me dá a sensación que daqui 2 anos xa non me lembro que vi, ¿vale? Pero bueno, está ben, os actores fan ben, o misterio é máis ou menos mantense durante todo o filme. Creo que a revelación do misterio é un pouco fuleira, ¿vale? Ou moi un pouco disparatada, ¿vale? Pero bueno, non podo decir que este mal o filme,
Correcto. Como se chamaba, perdón. Here Before. O sea, aquí antes. Sí. Bueno, pues vamos con unha que non sei se vimos todos, así que podería entrar no ranking oficial, que é Hunter x Hunter. Ajá. Non, eu non a vi. Non a viste, vale. Pois sí, Hunter x Hunter conta a historia dunha familia que, bueno, que viven nunha cabana no bosque e tal, son, bueno, son cazadores, teñen o sustiño para ir tirando, sobrevivir, pai, nai e filla. Claro, o pai no inicio da peli como que vese como o pai inicia a filla nesto na caza, co poñer trampas, como saborear as merdas dos animais para distinguilos. Ese tipo de cousinas. Xente que para que logo defendan por aí o homeschooling. Sí. Nada, ten un problema de repente ven sinais ou ven directamente un lobo, entón claro, están aterrados por iso, como xa volveu, como ocultando algo que pasara no pasado e tal. Claro, ata ese momento ti crees que a peli vai tirar por aí, unha loita cun lobo que está como que ten algún tipo de maldición, que bueno, como tónica xeral tamén de Sitges este ano, como moi de lobisomes, pois, sí, é a temática. Pois tamén pensas que pode tirar por aí, pero non sei se é moi spoiler ou non. No. Bueno, non hai un momento que máis ou menos fica claro que me hace outra, non? Sí, pero claro, non, a amenaza é outra. Home, un lobo para home, e todo isto me dices. Nada, bueno, eso, o pai vai aí como toma por algo persoal, por algo que, bueno, que non terminamos de saber moi ben, como que afectoulles moito no pasado esa presencia do lobo, e vai o pai un día de, bueno, só unha saída larga para ir a... Non expliques moito, xa, eso, para ir a intentar cazar, daslle caza ao lobo. Descobre cousas, ve cousas, e logo pasan cousas, a mellor sinopse de todas, pasan cousas, hai cousas. Claro que movida. Se comezas aí a revelar un pouco, sí, no, te cargas perde un pouco tanto. Só dicir que no final ten un dos finais máis bestias que eu sabía. Un momento tan gore, tan pasado de voltas, tan que ademais rompe como mogollón todo no filme, porque claro, porque é como algo moi guai, el paisaxe, a familia e tal, problemas sociais de 0 a 200, claro, sí. Que non lle chega moito, e cada vez as peles que intentan ir a vender danlles menos pasta, cada vez chegan menos recursos, están pasando mal, e logo sí, habrá que botarlle un ollo. Bueno, a mí recomendación, moloume moi. Sí, sobre todo sí, no final. Igual, recomendación. Sí, o que decía, a mí me estaba deixando un pouco indiferente o filme, pero ao final lembrome do final. O final é, Dios, hostia, esto. Pero bueno, pues nada, pues ben. Vale, pues vamos con outra, non sei se vimos todos esta, que se chama In the Earth, de, bueno, o xa mítico Ben Whitley. Ben Whitley, sí, joder. Sí, no, estaba a recordar a peli con unha fumada boa. O Bachelor. ¿Tú? Sí. Ah, vimos las tres. Non sei quen lle tocaba comentar. Sí. Bueno, eu teño que dicir que, a ver, a vin xa fai tempo e igual se me escapa algún detalle, porque vamos, hai como un experimento científico, non? Unha situación de pandemia. Sí, de feito é curioso, non? A ver como chegan, fan as PCRs, digamos que durante o COVID e tal. Están facendo un estudio no bosque, non? E digamos que o protagonista tivo unha mestra, non? Que está en paradero
descoñecido aí no medio do bosque onde estaba a continuar coas súas... Que son como científicos, sí, onde están facendo os seus experimentos, non? Porque parece que a natureza poden atopar un xeito de comunicarse directamente coa natureza, non? Ben, bueno, van a buscar esta xente, non? O protagonista é unha compañeira tamén. E, bueno, polo camiño pues, hai algunha escena de gore curiosa tamén. É como a gardabosques que o acompaña para ir ao sitio onde creen que estaba a científica coa que teña relación, escarteaba. Sí, sí. E, bueno, atopan a esta xente que non está nos seus cabais, digamos, non? Todo, pues, hai moita escena así sanguinaria e tal, sí, bastante psicodélica, ben, moita psicodelia. Sí, que se tes problemas de como se chama, de epilepsia, ¿no? Epilepsia non nin se sí, non. Pois hai moito flasazo, moitos luces estroboscópicas. Sí, sí. Por momentos parece que vai unha especie de personificación da natureza, non? Está realmente está moi curioso o filme. Sí, non sei que decir. Parece moita visualmente moita fumada, bestial. Moitas cousas guais, hai un momento de tensión cun hacha. Sí. Bueno, non sei, non está mal. Pero é difícil de valorizar, Sí, é raro, demasiado. Porque non terminas de comprender moi ben todo, en xeral. Bueno, non sei, eu interpretei, non sei, pero non teño moita idea tampouco, Igual os que encontran, basicamente encontran dúas persoas, o sea, encontran máis, pero vamos, dúas persoas, que é a científica e máis o exmarido da científica, ou así, que está interpretado por, bueno, pues un dos actores de Inside Number 9, ¿no? Que é un cómico inglés bastante coñecido e tal, e como que unha representa, pues, o rollo científico, outro representa máis o rollo espiritual, ¿no? E que, bueno, que eles se moven entre eses dous mundos, ¿no? Non sei se penso que hai unha alegoría de algo, pero que non sei moi ben. Sí, é que eu estaba precisamente iso, que está como queren dicirme algo desto, si que vai ser unha alegoría, pero que non terminei de pillar que era exactamente. Por eso non, a peña xeral non me quedou claro. De todos modos, esta que lle tocaba comentarla? A min. Bueno, tú que lle das? Que complicado. De feito, esperaba que me botarades unha man. Pero bueno, a mí a nivel de interpretación me convenceu bastante, está moi ben, visualmente é a hostia, mantén así un pouco ata o final, non? Que quero dicir, se a veces este tipo de filmes non te atrapan, xa diste, bueno, desconecto totalmente, non? Pero sí que atrapa a nivel de que queres facer un esforzo por entender que está a suceder. Entón, eu vou poñer en recomendación, pero non é doado, Eu fui a cine e un 5, porque digo, non entendo nada, pero bueno, a verdade é que o filme é estúpido isto. Quizáis un me por que con un pouco raro e tal, que está guai, ben para ver e tal, pero que non sei. Non sei, curiosa. Recomendación, por curiosidade. Sí. Bueno, teño que dicir que era do director de Turistas, filme que non pois eu non teño moitos peros con ese filme. Ese tipo ten un rollo, o de Turistas é probablemente o máis convencional que ten, porque depois ten A Feeling England. Sí, eu sou bien Turistas esta, que, en plan, se isto te pareceu rara, experimenta A Feeling England, vale? Ten a mítica de que é un pouco así tamén unha especie de versión no estilo de Wicker Man, como se chamaba, Kid List. Sí, esa alguén que tamén tiña así como unha reviravolta moi curiosa, sí, un pouco rara, pero non a vi. E depois en High Rise, que bueno, a mí non me molou.
ten esta de tiros, que tiros todo o tempo, de inicio a fin, que nada, unha merda, tío, sabes, non podes estar todo filme de tiros, sabes? Todo filme de tiros, nunha Pero garaxe. de pistolas Sí. ou drogas. Eu non sei que... tiros de pistola, de pistola. Sí. Non sei, o sea, que ten como... Unha carreira así... Claro, sí, peculiar. curiosa, sí. Esa de turistas é máis convencional. Sí, eu me enterei a posteriori que era o director de turistas, foi como, hostia, bueno, pues igual se Como soy era antes o nome non... do non sei que Wright. Ben Whitley. Ben Whitley. Vale. Bueno, pues nada, recomendación así con perplexidade, e vou, bueno, pues unha das bombas ou unha dos filmes que a xente esperaba moito, que se chama The Ukiel-Dia, que título internacional The Innocents. Esta tiña ganas de Sí, todo darlle un mundo, ollo, todo sí. mundo. De feito estivo o director ali, o Skillbox, e bueno, non vou decir moito do casting porque son sobre todo nenos, actores educativos, imagino que ni siquiera son coñecidos en Noruega, ¿no? Bueno, de que vai isto? A ver, estamos nun barrio, imagino que é periférico, un pouco depauperado de alguna cidade de Noruega, será Oslo ou alguna grande, vamos, onde chega pois unha familia que ten dúas fillas. A máis bella ten algún tipo de trastorno de tipo autista, ¿no? E a pequena pois a tortura un pouco e tal, está como un pouco queimada tamén de viver a sombra da irmá dependente e tal, ¿no? Bueno, pues neste barrio novo e tal, esta cativa fai dos amigos, un que entendo que é de orixen árabe ou, bueno, que ten, bueno, unha familia totalmente disfuncional e só vive coa mai, que, bueno, creo que ten problemas coa bebida, bueno, non sei, movidas, ¿no? E depois outra rapaza que parece de orixen da India ou indiano, que bueno, ten vitiligo ou algo así, este tipo de manchas na pel e non sei que, ¿no? Como decoloración. Sí. E nada, son como unha especie de outsiders, ¿no? E tal. O tema é que cando están xuntos descubren que teñen poderes, ¿no? Que dicir, Teñen poderes cando están xuntos ou... Bueno, que os adultos ignoran todo eso, ¿no? E entón pois resulta que fan o mal, imagino. Claro, son cativos, que a historia, os cativos son os fillos de puta, todo. O que líneas que dá eses poderes na inocencia, bueno, sí, son malvados inocentemente, non? Sí. Que claro, non hai unha medida e que ten momentos moi crueles e tal. A ver, por dicirlo de algún modo, pues o marroquino parece que ten algunha especie de telecinese, de mover as cousas coa mente e tal. A rapaz indiana ten como telepatía, se pode comunicar coa mente. E depois, claro, a grande sorpresa é que a rapaza que ten autismo ten menos autismo cando está con eles e tamén ten poderes, ¿no? E a única que non ten poderes é a protagonista. O protagonista parece todo super divertido e tal, e o ve como super normal, pero non ten nada especial, non ten tal. Bueno, pues que pasa? Que tú lle das poderes a un cativo e é o que falábamos aquí cando vimos o filme deste do Superman mau, ¿no? Que os cativos non teñen medida, non teñen, sabes, faltanlles un pouco esa estrutura moral un pouco máis sólida para... Claro, son caprichosos. Sí. Claro. Entón, bueno, pues se acaba derivando nunha cousa bastante problemática, ¿eh? Sobre todo a partir dun deles que comeza a hacer movidas chungas. Pero son maldades. Bueno, joder, aí fan, bueno, non vou decir nada, pero aí non reveles moito que esa... Sí, hai un momento en que a xente na sala, bueno, pues pasou no mal, non vou decir por qué, pero bueno, isto é unha recomendación, a verdade é que, bueno, máis ou menos o hype que levaba máis ou menos merecido, vale? Eu pensaba que ia ir por outro sitio, pero bueno, está bastante ben.
Na súa contra, eu diría que o final é un pouco anticlimático. Creo que o final podía ter sido, tendo en conta de como foi todo o filme, podía ter sido algo máis espectacular, algo máis catárquico, máis tal, non? E non é tanto así, é como moi sobrio. Pero o filme está moi ben, a verdade que a mí o filme entretivo bastante e bueno, está ben feito, bueno, os actores espectaculares, os actores críos e tal. De feito, a que fai de rapaza con autismo, non? De hecho, que ia pensar, digo, non pillaron unha rapaza con autismo. Non podes, bueno, sei. Sería complicadísimo. Sí, pero faino tan ben, sí, que dis tú, joder, non creo que esta rapaza ten, sabes? Faino genial. E non sei, ben, todo, o sea, recomendación grande. Si non, eu ese encanto Jack Sparrow poda ou a suba a internet, esa teño moitísimas. Sí, botade un ollo porque está moi ben. Bueno, antes da pausa da metade, vamos liquidar unha rápida porque ademais vamos falar dela máis en extenso en programas posteriores, porque vamos a ver os tres, de feito, bueno, pois vin a Sitxa xa, o sea, que é Jacinto, ¿no? De Galician Exploitation, de Javi Camino, ¿no? Javi Camino, a quen recordaré desde o especial Galician Exploitation que fixemos, porque tú creo que comentaras varias curtas del, sí, creo que sí. Malditos Bastardos, así comentaste tú. No. Bueno, pues non sei, diso a de que falamos de Maldito Bastardo. Maldito Bastardo, que foi antes da peli de Tarantino copiou a Javi Camino. Por suposto. Bueno, pues o casting hai xente coñecida aquí na Coruña, pues tipo eso, tipo Pedro Andariz, Ángela Baltar, está o rapaz este, o que fai do Coruño, ese, ¿vale? Sí, ese de Ya Coruña e todo este tipo, ¿no? Bueno, pues son caras máis ou menos familiares, especificamente aquí na Coruña, ademais. Bueno, rápidamente, nada, pues aquí vemos pues a historia de Jacinto, que é un rapaz que ten algún tipo de discapacidade, bueno, pues eso, de atraso mental, unha historia así. Non fala, ¿no? David Perdomo. Aí estamos. Bueno, pues este Jacinto, interpretado por Brandariz, pues eso, non fala, é un rapaz peculiar, faise moi amigo dunha porca que está destinada a alimentación familiar, que toda a familia está dicindo non te cariñes co porca porque vamos comer, ¿no? Sí que como que el, digamos que unha mente dun neno nun home. Sí, ademais, bueno, coa fisonomía que ten o Brandariz este, pues, bueno, eso sí que cuadra moito coa personaxe. Bueno, eso, está aí tal, é un flipado dos filmes de terror que lle trae o irmão, que é un crápula, es que está metendose cocaína todo o tempo e trae eso, pues filmes, esa é a parte boa, do filme. Traelle filmes pero que son rodados por eles realmente, ¿no? e que son como rollo dos vampiros que sei, de James Franco, de movidas así, moi exploitation e todo, ¿no? E bueno, pues está obsesionado con eses filmes, tal, ¿no? E que pasa? Pues que chega dúas rapazas que veñen de Noruega, non sei, por aí por Europa. Unha é galega, de ali, da vila, e a outra é alemán. E son como heavy ou metal, non sei, bueno, outro rollo, Miguel. Creo que unha é a de Bala, non? A do grupo. Penso que sí, que ademais nos deu que lle molou que fixésemos a foto do tal, porque xa era, claro. Bueno, a movida que nada, que bueno, pues estas tipas en principio son tamén videobloggers ou non sei cuantos, ¿no? E fan vídeos para YouTube e non sei que, estamos aquí na aldea porque este é o futuro e tal. Entón ves que unha delas é a que é da vila, é unha farsante, o sea, só quere likes, só quere notoriedade pública, tal, e a outra que sí que se cree algo máis a cada demás, sí que acredita un pouco máis, bueno, as cosas nas que fan, ¿no? Bueno, claro, é o caso, conflicto entre as recén chegadas e a comunidade tradicional. E Jacinto acaba desenvolvendo a idea de que elas son vampiras. Bueno,
deixamos aquí, porque vamos comentar isto en extenso. Para min unha prevención. Para o público de Sitges non foi, porque deulle o premio de Sitges, non sei, Novas Visións ou non sei, nunha categoría. Sí, para mí do público. Sí, pero o público estaba dividido este ano como en varias categorías. O sea, non había un premio público como que había varios, ¿no? E nunha das categorías gañou Jacinto e quedou bastante por encima de Han Robert Cigarette, ¿no? O cual me parece, bueno, e mira, eu a tope con Galiza e non sei cuantos, le poserei a tatuada, toda esta movida, pero non, isto non, bueno, xa falaremos eso, máis en extenso. Para mí unha prevención, porque que ademais escoitei onte unha entrevista ao director e a Pedro Candarín, bueno, falaba un pouco de eso, de que estaba baseado no director, dixo que estaba un pouco baseado na súa experiencia persoal, de que sempre viu esas películas e tal, que sentía como un nene e tal, e que aparte houve un caso real de un rapaz discapacitado que... Sí, bueno, eu creo que está lixeiramente baseado en Santoavia, no caso este de que hai un filme, todo un documentario, que son un aparello de holandeses, isto foi real, que se establece nunha vila, nunha aldea medio abandonada, onde vive unha familia. E entón, bueno, pues os tipos, bueno, aquí depende de quen explica a historia, pues explica de unha maneira ou en calquer caso acaba con un crime, ¿no? Que bueno, pues os tipos se dan ali, queren montar os seus rollos sin ter en conta, pues, a idiosincrasia local. E os outros enfadanse, non sei tanto por eso, como que os tipos queren participar no lucro da exploración forestal do monte, porque son veciños da aldea. E entón, bueno, pues, xa cando se meten os cartos polo medio, que xa hai problemas na Galiza rural, ¿no? Pois isto eu creo que é un pouco así, eu creo que está tirado un pouco de aí. Sí, que comentou. Si eu viro unha vez collera pola metade un documental sobre o asunto este, hostia, daba moita lástima. Sí, non sei, é un pouco, bueno, o sea, é que é caso moi lixeiramente inspirado, ¿eh? O sea, moi distante, o sea, isto é máis un rollo comedia, ao meu ver, un pouco tonechos, ¿eh? Pero bueno, non sei, eu xa digo, que estou só, digamos, defendendo que isto non... Bueno, pues facemos a pausa metade máis ou menos e aproveitamos para refixerarnos tal e seguimos con... Ya voy a mear. Eso, non quería dicilo, pero vamos.
Bom, estamos de volta, lembremos especial Sitges para o primeiro episodio da terceira temporada. Acabamos de falar de Jacinto moi brevemente porque falaremos dela, bueno, nalgún especial que voa por aquí no ambiente sobre o último festival FKM, último lamentablemente en todos os aspectos porque parece que non se vai celebrar máis e bueno, pues unha lástima, non? Bueno, en cada caso xa falaremos desto máis en extenso e vamos con outro filme de Sitges que creo que non está aínda disponível para ver en ninguna plataforma, que o saiba non o vi. Un filme que se chama Nakingar, vale? Máis unha vez diría que Noruega, vale? O himno de Noruega. Seguro que é máis difícil de cantar que o de Canadá. En cada caso, o título internacional Knockin', ¿vale? Moi rapidamente de que vai isto vai bueno, pues a protagonista Cecilia Milocco, ¿eh? Que Cecilia Milocco é actriz, non é o nome da personaxe. Pois ten un trauma, porque a súa parella ten unha parella, o sea, lésbica ela, pois a súa parella morre nunha praia, entón, bueno, pois acaba nun psiquiátrico e nada, bueno, pois todo isto é introducción e xa o seguinte cando ela sae do psiquiátrico, un pouco nos aforran todo o periplo do psiquiátrico e tal. Entón, bueno, pues imagino que como eles teñen estado de benestar e toda esta historia, pues danlle un piso ou unha historia así nun barrio, bueno, pues eso, periférico de Oslo, Estocolmo, non sei, por aí. É sueco este filme. Debe ser Estocolmo. Entón, bueno, pues nada, ben, o sea, intenta refacer a súa vida, parece que está máis ou menos curada, bueno, máis ou menos, ¿no? Vamos, que pode seguir adiante. E nada, pues vai montando o seu piso, compra plantas, comida, tal, ¿no? Acompañámola nese periplo, ¿no? Problema, as noites hai uns ruidos no teito do piso, ¿no? Bueno, pues ao principio non lle dá moita importancia, pero bueno, pues vai ao veciño da cima, que, bueno, que é un tipo que é moi raro, e lle di, mira, hai uns ruidos, que escoito uns ruidos pola noite. Que chame a poli e suspende a actividade. Que chame a poli e suspende a actividade do veciño. Non, que non sabe de onde ven. E entón o veciño di, non, pues aquí non é. Aquí non fago ruidos, as típicas cañerías bellas, non? Claro, depois chega hai un furado na ducha, bueno, de ventilación, non sei, unha medida destas, e escoita como lamentos os chichoros, non? Entón directamente a tipa pois pensa que hai, lógico, que hai unha rapaza, unha muller secuestrada nun sitio de arriba. Todos os veciños son moi raros, vale? Porque hai un ex-policía, o vello este que viste como nos anos 40, non sei. O sea, son como xente rara, non? Hai tamén unha parella na que deixase entrever que hai violencia de xénero, non? Ou que teñen, no mínimo, que teñen unha relación moi tormentosa, non? Entón, bueno, pues tú estás todo o filme dubidando si esa rapaza secuestrada ou si existe, vale? Si é real, ou todo é fruto, pues, da mente un pouco desequilibrada da protagonista, ¿no? Tamén quizás están a abusar un pouco nos filmes de esa historia é real, non é real, é un soño. Eu, para min, neste Sitges, o que eu vin é que hai, o sea, da pandemia notouse, o sea, a temática da pandemia, ou alegóricamente filmes sobre o isolamento, a falta de solidaridade grupal, bueno, toda esta historia que ven da pandemia, ¿no? E tamén de mulleres, sobre todo mulleres principalmente, que son como narradores pouco confiables, ¿no? De eso, están loucas ou é real, ¿no? Sí, o sea, eso, fundamentalmente. Neste filme, bueno, pues podría estar un pouco emparentado co Babadook ou con, bueno, con todo este tipo de historias, ¿no? ¿Qué me parece esto? Parece bastante convencional, ¿no? ¿Vale? Pero bueno, mira,
a tipa fai no tan ben. A tipa é o eixo sobre o que pivota todo o filme, e penso que está bastante, que fai un papel bastante decente, e por eso, bueno, non por nunha recomendación, Bueno. pero bueno, non é tampouco ninguna maravilla. Knocking. Knocking, o seu título original, Knocking Hard. Bueno, pues entón seguimos, e eu teño varias seguidas. Seguimos con un hype. Seguimos coa vencedora do festival, con Lamb, un tipo que se chama non sei que Johansson, Valdimar Johansson, e que, bueno, un filme islandés, protagonizado por Noomi Rapace, que gañou ademais a mellor actriz, Hilmir Snær Gudnason, Björk Hildur Haraldsson, Ingvar E. Sigurðsson e Esther Vivi. Esther Vivi é o máis, o menos común en Islandia. Isto, bueno, todos máis ou menos vimos o tráiler, todo o mundo espera este filme, tal. Outra que non me brindou Jack Sparrow, esa que tiña moitas ganas de vela. Non está ainda, sí. Bueno, todo isto, Lamb é título internacional, porque o título islandés é Dyrut, ou algo así. Que debe ser Lamb. Cordeiro. Bueno, pues de que vai isto? Isto é, bueno, slow burning, supernatural drama. Non é terror para mí, non sei, a pesar de que eu creo que o intentan en algún momento, pero non se sabe ben. Pero a premisa un pouco comedia. Que para mí hai partes do enredo, para mí hai partes do enredo que son cómicos, pero non sei até que punto son propositados, sabes? ¿Vale? Sí, no trailer poñan unha musiquiña así como moi de coña en certo momento. Pero bueno, a mí me inquietaba moito no trailer, non? Cando se ve que está, pues, a nai real, non? O cordeiro este, non? E está outra berrándolle, pírate, non? Que como, hostia, de que me dá lástima. Sí, é unha pequena parte dramática, sí. Bueno, isto vai de que hai un matrimonio que vive no medio do nada en Islandia, que é fácil, se non estás en Reykjavik, que é fácil vivir no medio do nada en Islandia, por lo que teño entendido. Sí, é demasiado. Sí. Bueno, son eso, dedícanse ás labores agrícolas e gandeiras, e nada, pues isto é uns 40 minutos de paisaxes con cámara inmersa, imaxes moi bonitas, a verdade que visualmente é espectacular. Hai un tratamento dos animais que tamén é moi interesante, pero bueno, igual hai 4 fases, En toda a peli, non? No, nese inicio, slow burning, un matrimonio que aparte, bueno, toda esta falta de comunicación, aparte de ser nórdicos, que son xente, eu creo que ten fama como de non ser fría. Sí, non son xente de estar de falar moito, non? Aparte teñen un trauma, non? Perder unha filla no pasado. Non é que se centren moito neso, mas está aí. Bueno, pues nada, tú os ves facendo as súas labores agrícolas, non sei que, ves que hai algún tipo de ameaza, que se chega aos animais, non sei que, pero non o ves. E, bueno, de determinado momento, pues resulta que unha das ovellas pare unha especie de híbrido de ovella e humana. Esa falta de comunicación na parella. Tamén pensei, digo, agora vai haber un plot twist que vamos flipar. E non é eso. Pois nada, bueno, sae unha especie de enxendro que directamente o sea, o personaxe interpretado por Noomi Rapace pues asume como, o sea, acolle como filla, con, eu creo que con reticencias iniciais do marido, pero como tampouco non o verbalizan, sabes? Xa. Pero en plan, non, pues a cuido, sabes? A cuido, como vexo que é medio humana, pues para min, ¿no? E bueno, pues ves como pouco a pouco integran a esta nova... Que eso non produce unha crise
a maiores No, de feito... na relación, non? Que va. Eu pensaba que ian tirar por aí, ¿no? Porque tú ves que o marido non está no inicio, non está ni... O problema non ven de aquí. O problema ven de que en determinado momento eles están os tres, son felices, mas chega... Cuidado... Vale, aparece unha terceira persona. Chega o irmão crápula do marido, ¿no? Que claro, non sabe nada desto, ¿no? Claro, flipa por colorín. Claro, entón ven ali, pues eso, que lle den diñeiro, que o collan, non sei que, porque, bueno, es un crápula, un desgraciado e tal. E claro, se encontra con todo o panorama, ¿no? E claro, tipo dicindo, o sea, eses momentos son moi cómicos, ¿no? Tipo dicindo, son eu que estou vendo esto. E, bueno, vou non deixar aquí, porque sí que ten máis historia, ¿no? Esa é a mellor parte, de feito, o segundo acto, cando entra ese cuarto personaxe, neste caso, sí que lle dá un pouco de vida ao filme, que eu estaba ali, bueno, xa me fago unha idea de como é o contorno, ¿no? Da historia, onde está a historia, ¿no? O saca desa fantasía, ensoñación, digamos, non? Claro, golpe de realidade. Mete xa nunha especie de conflito de personaxes, de tal, esa parte está guai. Isto é unha recomendación, vale? O sea, eu creo que para gañar o festival, non. O sea, vin cosas mellores. Pero que sí que é un bon filme, sí. Todo aspecto visual, todo como está, o sea, moi bon. Puntos negativos, eu creo que o bello humanoide podía estar mellor feita, o que sei. A mí non me pareceme moi digital e un concepto un pouco extraño tamén, que sí, depois non sei, no trailer sai camiñando así de costas, non? Con un anorak e tal. Curioso. Eu ri moito, cada vez que aparecía ría, porque non sei. E non sei se é exactamente eso que quería facer o tipo, non sei se é eso de propositado. É o seu primeiro filme, non? Penso que o primeiro filme que ten como director, pero polo que lín o tipo estivo un montón de produccións aí, xa de nivel, non sei en que ámbito, pero estivo na produción de Prometheus e aí foi cando se achegou a Noomi Rapace. Vale, pues non, pues a ver, escoitábanse risas na sala. Sí, algo así, entre las a miña, vamos. Pero bueno, no, es que non sei como calificar este filme, porque depois eu creo que ten un punto moi negativo, que non é a ovella humana, é máis o final, que dá a sensación de que quere explicar varias cousas a vez e non te queda claro cual é a motivación do filme, ¿no? O director, bueno, a actriz estaban presentes na presentación. A actriz Noomi Rapace, que presentaba esos dos filmes, e parece encantadora, bueno, non sei, a min me chamou a atención que é unha tipa como moi faladora, moi achegada, non sei, ben. O actor, o sea, o director, pues é islandés, ¿no? E entón, que decir, chegou ali e dixo, bueno, estivo días preparando un discurso, bueno, obrigado, Sitges. Algo así, sabes? E Noomi Rapace dixo, bueno, que fixo un grande esforzo e pensas como dicito que é islandés, ¿no? Bueno, que ela tamén é dali, ¿no? Ela é nórdica tamén. Nórdica, non sei. Yo creo que sí. Bueno, pues o Valdimar, este Johansson é cando dis tú estes primeiros 40 minutos agora entendo, ¿no? Ben, recomendación. O único que eu creo que non sabe moi ben cara onde quere ir o filme, ¿vale? Creo que hai varias ideas por aí, pero non se decanta por ninguna. Ben. Agora, para mí, eu non lle daba, eso foi Alaska, ou foi o tipo este de Muchachada Nui, ou... Sí, está Joaquín Reyes, sí. Non? Eu non lle daba. Estaba tamén de xurado, creo... A ela igual sí, María Lidón. Bueno, unha peli destas que viramos nun especial que non sei, que vira un de Roger Corman, hai unhas cousas así, destes do futuro, non, 2020 isto.
Sí que era que iban ao espacio, vale. a Marte ou algo así, claro, era que era unha produción española e aparecía esta tipa que parte do sobrado agora. Bueno, eso. Recomendación, pero para mí, bueno, é un pouco exagerado premiala como mellor filme. Ela, bueno, como mellor actriz. Como mellor actriz, tal vez sí. Como mellor actriz, bueno, que a min a rapaza esta que facía de síndrome de Innocence, a rapaza tal, a mí me parece que fai tamén que me deixou, bueno, me impactou moitísimo. Pero bueno, é político. Acabo de ler que é sueca. É sueca. Feito peto coas as da saga Millennium. Debe ser os suecos deben ser como os máis están máis ao sur, ¿no? Debe ser como os máis faladores e tal. Bueno, pues aí temos lá. Recomendación, filme, bueno, curioso, original. E vamos con outro hype, ¿no? O sea, vamos ter varios hypes agora seguidos, ¿vale? O sea, que xa non o digo máis, pero temos Last Night in Soho, ¿vale? Filme de Edgar Wright, que é o da triloxía do Cornetto, tal, interpretado por Las Empanadas que grande Las Empanadas e Thomas Mackenzie, bueno, de que vai isto? Isto vai de unha rapaza nova na actualidade, ¿vale? Que Anya Taylor-Joy. No, a outra. Que, bueno, pues que a súa paixón é os anos 60, escoita a música dos anos 60, viste como nos anos 60, unha flipada, sabes? Bueno, pues consigue... Friki. Sí, unha nerdo desa historia. O cal me parece estupendo porque, ademais, dá unha tría sonora a este filme que é espectacular. Cantón. A cuestión é que consigue unha bolsa para ir a estudar a Londres a unha escola de moda super elitista e non sei que. Todo isto era ter un trauma porque a mai non está morta por algún motivo, non creo. E nada, e ela ten como unha especie de conexión coa mai que a ve, vale? Ela se siente observada pola mai constantemente, pero en plan positivo, como que, o sea, non se asusta ni nada, ¿no? En plan como, a Londres, ¿no? E ve a mai por detrás. No, en plan, que orgulloso estou da miña filla, ¿no? Vale. Entón, vai a Londres, métese, bueno, pues nunha residencia de estudantes e tal, e todas son unhas lurpias, ¿no? E unhas rapazas superficiais e burguesas e, bueno, o peor. Entón non encaixa. Queda aí desencantado. Claro, non encaixa, é un outsider dentro do... É coa infanta, princesa e tal. Sí, nada, non se leva ben con elas e a cuestión é que a tipa, bueno, pues eso está como fora de tal. O único que lle fai un pouco de caso é un rapaz que tamén está en residencia e tal, e que tamén está da moda e que está apaixonado por ela, claro. E nada, bueno, pues ela colle e decide, mira, pues paso da residencia, comezo a traballar e me pago unha casa. Non vou recoñecer diante da miña boa, ¿no? Que fracasei ou que non sei que, pero me vou buscar eu para eso, para prosperar aquí e tal. Bueno, pues vai unha casa bella, decrépita ali no Soho e tal, e aluga pues un cuarto e comeza a traballar nun bar, ¿no? Tema, as noites, bueno, cando ela soña viaxa ao pasado daquela zona, ¿no? Dos anos 60 e tal, e entón ali como que medio sigue o tal a historia dunha rapaza que é Las Empanadas, que é como unha tipa que quere ser cantante, ¿no? E quere triunfar e non sei que, entón vai pues eso a toda a movidita esta dos locais que había por ali e tal, e non sei cuantos, ¿no? E bueno, o que parece unha historia máis ou menos feliz acaba derivando nunha historia menos feliz porque, bueno, pues hai unha especie de sistema de explotación non sei que dos produtores non sei que se aproveitan un pouco das rapazas que queren triunfar e que non sei que, ¿no? E, bueno, pues hai un thriller, non explicarei moito máis, sobre, bueno, pues algún crime pasado, sen resolver ou así, que bueno, que a única testemunha presente é a protagonista, pero ven soños, tampouco non pode... E
intervir, nin na realidade pasada, nin convencer a policía da autoridade de que hai un asesino ou tal. Tamén hai unha historia de que ela sospeita que un dos o asesino, vale? Por dicirlo así, é un dos clientes do bar no que ela traballa, bueno, toda esa historia. Recomendación do mellor que vin neste festival, maravilla. E é un filme que a priori a min non conectaría moito comigo e tal, e non teño nada que decir en contra. Sabías que o premio en vez de Lamb, por exemplo? Non sei se estaba en competición oficial, non sei. Creo que non estaba en competición oficial. Entón non podía gañar, pero vamos, para min prefiro esta Lamb, non? Eu xa tamén a busquei nas redes, pero nada, non está, porque a mí me flipa Anya Taylor-Joy, me parece unha pedazo de actriz. É un papelón, Bueno, de feito, antes que comentaba o Dilo de Split, joder, que sí, o James McAvoy está bestial, pero, hostia, ela fai un papelón aí tamén digno de mencionar. Sí, non lle vi nada malo a Anya Taylor-Joy. Bueno, non, terá algo, eu como Split a mí non me convence. Bueno. Pero non a mí malo. Aquí é todo, é que non sei que dicir mau deste filme, porque a tía sonora é espectacular, o visual é espectacular, elas están moi ben, os actores tamén secundarios e tal, bueno, pues, acompañan moi ben o filme, é casi musical, o sea, non sei, todo está moi ben. A verdade que moi bonito filme, high merecido, e nada, Last Night in Soho, se tens oportunidade de vela, pois vela. Claro, non tal. Bueno, e vamos con outro hype que eu non vin, que se chama Mad God. Sí, esa vin eu. Bueno, dirixida por Phil Tippett, que, bueno, ten unha longa carreira nos efectos especiais, Robocop, Imperio Contraataca, Robocop, Jurassic Park. Sí, aí foi cando abandonou precisamente este proxecto, porque chegaban os efectos digitais, non? De feito, a frase que din en Parque Xurásico de me sinto que estou extinto, non? Foi unha frase que dixo el cando foi relevado nesa mesma producción, puseron de supervisor de efectos especiais, pero o comezo iba a ser de primeiras iba a ser en stop motion. Que fixo nunha tarde, non? A McDot. Creo que sí, nunha tarde de 30 anos, non? Feito, creo que a recuperaron gracias a Kickstarter, non? Hubo aí doazóns da xente e tal. Bueno, é un filme difícil de comentar tamén. Digamos que o que máis podíamos, é unha especie de divina comedia, descensos, infernos, non? Digamos que todo filme en sí parece un pesadelo. É feito coa súa técnica, non? Que el fixo unha evolución do stop motion que chamou Go Motion. Sí. Bueno, digamos que presenta unha especie de mundo mega industrializado, non? Hai un tipo que ten que ir descendendo niveis, non? Cada nivel é como máis salvaxe, non? Pues aí podemos ver escenas de execucións, maltrato animal, non? A destrucción da natureza. Hai moitas homenaxes, non? Hai algunha figura así mítica de películas de Harryhausen, ou incluso hai por aí zapateado no medio da basura un Robbie the Robot, non? O mítico robot de Planeta Prohibido. Entón, claro, bueno, traballadores esclavizados, non? Prácticamente como zombies. Eso, é todo moi de pesadelo, moi escuro, non? E bueno, claro, este personaxe ten que descender até certo nivel por un asunto que tampouco ten diálogo. Non. Moito berro, moito... Non se fai pesado, así. Non, que va. A min, por exemplo, é un tipo de... A mí de pequeno me flipaban as pelis de Sinbad, non? O Jason e os Argonautas e todo esta técnica. Entonces aquí que está un nivelón impresionante. De feito, hai un momento que
Ainda agora teño dúbidas se é unha personaxe real ou unha figura de... Eu teño entendido que houve bueno, non sei se é un animal, un personaxe en concreto que sí que tivo que tirar de CGI porque non... Sí? Non daba feito. No, claro, porque dixo, a ver, 30 anos... Pero sí que houve algo, claro, non a vin, non sei que exactamente, pero sí que houve algo que... Sí, pues, mira, agora non me imagino que pode ser. Esta sí que a vin fai nada, fai 4 días. Vamos, me pareceu impresionante, se pasa nun suspiro, e son, bueno, hora e 20, ou, xa vos digo, de berridos, tripas, bueno, horripilante o filme, non? Lembroume moitísimo a, non sei se coñecedes un artista que se chama Beksinski. Pois é un tipo que como se o Bosco e Clive Barker tiveran un fillo, non? Todo o que fai así, un pesadelo constante. Tivo unha vidiña máis o tipo horripilante tamén, non? Palmou a muller, o fillo suicidou, logo tipo morreu, meteron 17 puñaladas, bueno, unha historia tristísima tamén. E vamos... Pero non está vivo agora. Sí, no, está falando do que me lembraba, non? Os cadros que me lembraba. Bueno, teño que decir que para min é unha recomendación. O final está bastante guai. Cobra así todo bastante sentido. 70 anos ou algo así, que escoitei. Sí, no, pues por aí terá ou máis incluso, porque xa bueno, xa estaban eso, no Imperio Contraataca e todas estas. Non sabes, non? Pois é a triloxía boa. Bueno, para min é o mellor filme da historia de Star Wars e Imperio Contraataca, sen dúbida. E bueno, pues nada, non podo contar moito máis tampouco do filme. Tampouco sabería moi ben como enfocar de contarse en revelar así moito da trama, pero vamos, para min é recomendación. Bueno, pues Matt God, a xente en realidad falou moi ben. O sea, non cheguei a ver ali, pero a xente que coincidín e tal, todos coincidían que Matt God era, bueno, xa aparte o mérito que pode ter unha produción así deste tipo, tan como un proxecto dunha vida inteira. Sí, pues mira, eso se abandonou de cando o Parque Xurásico 93, penso, 92, por aí, retomou agora. Pues levo premio a mellores efectos, ¿no? En Sitges. Eso foi unha das premiadas. Bueno, pues continuamos e estaba a comentar tú tamén, Choli, porque eu paso. Vamos con un filme super terrorífico que encendían as luces porque a xente tiña moito medo, bueno, todo... que é o novo Ambulancia, ¿no? Patrañas. Sí, patrañas. Un filme que se chama The Medium, dirixido por Banjon Pisantanakun, ¿vale? Podes repetir? No. Ahora vai co reparto. E nada, non sei se queres que diga eu a sinopse e tú comentas. Sí, podes comentar, se queres. Vale, pues estamos... Eu fun a ver, pero non acabei. Estaba dormindo, en realidad. Bueno, pues isto é unha especie de documentario, de falso documentario, que sigue en inicio, sigue a vida dunha xamán dunha zona remota de Tailandia, onde, bueno, pues a tipa explica cal é a súa arte, cal é o seu oficio, como fai e todo eso. A mí esa parte conste que me pareceu interesante, vale? Creo que está bastante ben feita. O que pasa? Que, bueno, pues unha familiar desta sobrinha, creo, non sei, pues parece posuída por algún tipo de espírito e comeza a ter un comportamento un pouco errático e tal. Até que podo ler porque eu xa estaba en plan, creo que houve un momento que ronquei, non sei que, e dixo, non, o sea, non me vou manter e non sei cantos monsters tomara, o sea que menudo enviado especial. Bueno, además temos aquí Churi que complementou a miña... Sí.
Bueno, eu, claro, isto viña precedido dunha campaña publicitaria de, non, en tal sitio proxectan coas luces encendidas porque é super terrorífica. Eu xa dicía a Enselo, non? O sea, que quedou dormido e pues, igual era para que non quedara dormida a xente, non? Outros comentaban de para encontrar a saída. Bueno, sí, marketing absoluto, non? Decir, o filme ten momentos que dan bastante mal rollo, pero bueno, nada que nos colla de sorpresa, non? Teño que dicir que hai momentos que non sei por que elixiron o formato falso documental, porque realmente podrían ter feito un filme ficción, convencional. Bueno, se acaso polo final, non? Que sí que lle va máis o tema... Por dar, eu imagino que querían darse como unha especie de sensación de realidade, non? Sí, bueno, pues penso que aí fallan. Eu creo que fallan bastante, De feito, estábamos vendo, claro, o comezo, non? Que te van poñendo en situación, era como o Modern Family tailandés, non? Ou logo, pues, a rapaza no seu traballo, nunha oficina, era así todo moi, pues, como The Office, non? E tal. Claro, penso que a metraxe 2 horas e cuarto, 2 horas e 20, unha cousa así. Teño por aquí... Quer decir, fai un pouco excesivo. 131 minutos. Pues mira, 2 horas e 10 e tal. Si se me fixo algo excesivo a metraxe. E claro, cando levaba media hora, non, toda a historia da familia, non, da chamán e tal, pensei, me están colando outro tío Bunmi, sabes, aquí sí, estou a piques de flipar, me falta hora e media de film. Referencia de Churi ao tío Boom, lembra as súas vidas pasadas. Sí, buf. Que foi definida por un amigo, por Sergio, como el tío Boom se acuerda de los muertos. Sí, non, hai un problema cultural con ese filme, non sei. Eu, sabes, digo, cando vin, me montei a miña película de, bueno, pues, vou na interpretar eu deste xeito, fan unha historia aí no último minuto que me destrozou e foi como a merda, non entendín nada, non? E pensaba que estamos ante outro exemplo así de pensei, xa non volvo a ver un filme tailandés como isto seña outro tío Bunmi, pero bueno, nada, é máis convencional, non? Ao final que pasa? Claro, que a que tiña que ser a medium, digamos, da familia é a nai da rapaza esta que é posuída, non? E como rexeitou ser ela, sí. Tal, escolleu a súa irmá. Entonces, claro, a filla de repente é como reclamada por este espírito, ¿no? Este espírito tal, e, bueno, aí comenzan a suceder cousas. Bueno, teño que decir que o final, non? A última media hora, pues paga bastante a pena e aí xa é super rocambolesco, non? Pasa de todo aí, non? Posesións, sangue, un exorcismo, un ritual nun lugar ali, bueno. Pero todo eso, as 2 horas precedentes non pasa. Non, te van slow burning Thailand, slow burning movie, folk horror, sí. Pero bueno, sí que ao final, a ver, o filme me salo do comezo, que non te tragas que sea un falso documental, non? Penso que está ben feito. Quer dizer, as imaxes, non? Me parece que hai bastante calidade e tal. E xa vos digo, ao final é un festival, non? De cousas bastante va ser que ende meterá nunha recomendación. Bastante ben feito. E ao final agradecín ese tramo final que, xa vos digo, un delirio de cousas, non? Entón, sentencia. Entón, complicado, pero non sei se é un me cercano á recomendación ou unha recomendación cercana ao me. Entonces, mira, vou a poñer nun me pola campaña publicitaria que fixeron, que é absoluta exageración. Pero, estou aí. A min eso, que non me perdíme a parte boa, polo que vexo, pero a mí é que non me creín o sea, así como a señora chamán, dixen así, isto pode ser, pero a cativa non a creín a ningún momento. Eu me creín bastante o que fe o tío dela. Feito hai un momento, hai un evento cun bebé, non? É super angustioso todo o tema.
Bueno, mira, vou a poner en recomendación. Recomendación? Sí. Anda, Sí. Bueno, Sí, vale. que a última, xa vos digo, a última media hora está... Cando Jack Sparrow nos ofrece esto, a ver si acabo e tal, e a ver si cometí un erro saindo, Bueno, pero xa vos digo, estou aí, que por momentos é un por momentos unha recomendación, é moi complicado isto. Entón non quero ser ese tipo que anda a suspender a xente. Sempre gostei dos profesores benévolos Bueno, que tiraban para arriba da nota. pois mira, pues nada, pues Entón nada, veña, recomendación. Pero se ides a vela pola campaña publicitaria No, totalmente desafortunado. é falso. Sí. Bueno, pues vou eu con Nitram. Vale. Nitram é un filme australiano, dirixido por Justin Kurzel e protagonizado por Caleb Landry Jones, que gañou o premio a mellor actor. E diría, non estou moi seguro, depois o pasamos e tal o palmarés, pero diría que Justin Kurzel gañou o mellor dirección tamén. Bueno, pues estamos diante dun filme tipo Elephant no sé qué, Man, sí, Home Elefant. sí, o esta El Lynch. no, que va, Elephant de Gus Van Sant. sí, esa, Elefant. Elephant, vale. Elephant o esta de Denis Villeneuve, que tamén premio un masacre no Canadá e tal. Esta é previa un masacre en Australia, ¿no? Resulta que en Tasmania bueno, pues, hubo unha especie de masacre típico do mundo anglosaxón de bueno, pues un tipo louco colle un subfusil e mata Mítico. a 14 persoas random, ¿vale? Como en Utoya. Sí, o que pasa é que en Utoya era un nazi, ¿vale? En Sí, Utoya había un asunto máis político. Sí. Este no, este é outra historia, ¿no? Bueno, pues aquí seguimos a Nitram, que é unha alcuña. Martín Orrego. Sí, sabe Martín? Pues non sei se chama Martín o tipo. Bueno, o tipo non gosta nada que lle chaman Nitram, É para, non sei, como que se ofende e tal. Desde que me chamo Martín, joder. Pois, Nitram, vale. Pois nada, xa comeza con unhas imaxes reais del Cando Novo, cando pequeno. Bueno, hai como unha especie de documentario destes institucionais sobre o que non se debe xogar con petardos e historias destas, ¿no? E aparecen cativos como queimados e tal, ¿no? Bueno, cativos no hospital que lle preguntan sí, non, tal, pues xogamos con os petardos, me quemei todo e tal, non sei que, vas volver a xogar con os petardos, non, se pon unha munición e isto é moi perigoso, non sei que, e van así a varios, ¿no? Entón chegan a Nitram e sí, nada, uns fogos artificiais que meme e tal, non sei que, vas volver a xogar a ver, sí, claro. Claro, Nitram, ese o Nitram. Pois nada, pues o Nitram pues es un flipado de pirotecnia e tal. Vemos, non sei exactamente que problema ten, pero ten un problema, ¿no? O sea, él le trata no como de atrasado mental o así, ¿no? O sea, digamos a xente, ¿no? Que o coñece e tal. Pero eu creo que non ten ese problema. Eu creo que ten tipo... No, tampouco. É como como se chama? Asperger, así, ¿no? O sea, que non As relacións sociais. Sí, ¿no? sí, eso. O sea, ten un problema co relacións sociais moi forte, se nota, ¿no? E ves, e o tipo tal e como interpreta, o tipo foi un papelón, Sí que, bueno, que eso é como ideal para un actor, se o fai ben. Fai non moi ben, a verdade para que, bueno, recibir o premio. Levou o premio e non me parece que non este xustificado, ¿eh? A cuestión é que, bueno, tú ves que ten un problema para relacionarse co resto do mundo porque non interpreta ben sí, eso, é un Asperger. E tampouco el se expresa ben, ¿eh? O sea, ten problemas de expresión dos sentimentos a respecto dos outros e tal, ¿no?
entón é un excluído da sociedade, un tipo que, bueno, o pai que o pai daqueles maravillosos anos, eu seino porque lino por aí, ou escoiteino por aí, pero non o recoñeces, A serie de Marilyn Manson. Hostia, sí que era mítico eso. Sí. O rumor. Pois nada, eso, o pai é como super preocupado polo rapaz. O rapaz xa, que sei, debe ter 20 anos ou debe ter tal. E como super benévolo e tal, e o tipo ten un soño que comprar unha casa e tal para montar unha especie de hotelito, e que o fillo non, cando el non este, pois que o fillo sobreviva, vamos, e depois está a mãe, que é espectacular tamén, previo a mellor actriz, igual non lle viña mal, que é todo o contrario, é como super distante co fillo, é como super dura e como tal. Pois tan ben escrito esta cousa que chegas a entendela, o sea, no inicio isto, joder, que cabrona esta, ¿no? Tamén podía ser un pouco de... Pero depois ves por que ela é así, ¿ves? Entón, joder, está super ben escrito este filme. E nada, é toda a historia de él. Coñece unha ex-actriz e tal, retirada e non sei que, se encariña de él, dalle traballo ao principio, depois prácticamente conviven e tal, prácticamente de parella, de que, bueno, tampouco non queda moi claro. E, bueno, pues acontecenlle putadas. Paso mal, Nitra non o pasa ben aquí. E, pobre Nitra. Sí, isto é unha recomendación. Sí, o único que, bueno, aquí vexo un problema e que non entendo que fallen Sitges. Digo porque non é un filme fantástico, non é un thriller, non é un drama. Isto é un drama, pues drama de chorar, bueno, en calquer caso estaba ali e para mí é espectacular este política, non sei, si que pensaron que polo tema de que hai, bueno, antecedente dun masacre, pois dixeron, bueno, pues isto podía entrar aquí como thriller, ¿no? Pero non chegas al thriller, ¿no? Eso de tú ves, pues, pobre Nitran que pasa mal e que, bueno, que non é ten un mal fondo, que simplemente ten problemas, pero nada, emocionalmente moi impactante e moi ben. Non hai nada malo que dicir desto. Non así como a seguinte, que se chama Off Season, ¿no? Que está dirixido por Mickey Keating, que bueno, tiene un filme que está bastante ben, eu gosto bastante, se chama Darling, ¿no? E bueno, pues as actrices son vagamente coñecidas, a mí son traballan aquí Richard Brake, Melora Walters, Jocelyn Donahue. A min non me era extraño, xa as vin en máis sitios, ¿no? Isto que vai? Isto vai de que, bueno, hai unha muller, a protagonista, que ten unha parella, home, que recibe unha carta na cual ten que ir á illa onde residía a súa mãe, porque, bueno, a súa mãe está morta e tal. Enterrarona e a tumba foi vandalizada, a lápida e tal. Entón, bueno, pues ten que ir ali a facer as xestións, ¿no? Isto un pouco inicio masacre de Texas. Sí, que estaba pensando. Non ten nada que ver, a cuestión é que chegan ali a illa está comunicada únicamente por unha ponte levadiza, que queren levantala, porque esa illa está como isolada, bueno, pacto coa ficción, ¿no? Está isolada durante toda fora de temporada, pues está tal. Cando ven o turismo, pues entón poñen outra vez de volta. E entón, pues non a queren deixar pasar, non sei que, pero digo, no, mira, que a miña mãe e tal, non sei que, vandalizaron o túmulo e tal, e que quero... Bueno, pues ao final a deixan pasar, ¿no? E entón vai ali e comezan a pasar cousas extrañas, ¿no? Como que os lugareños son super extraños, todos coñecen a mãe, de algún modo a odian, non sei. E pérdense a parella, o sea, depois nos encontran,
como diría Miguel, pasan cousas, aparecen cousas. E isto é unha prevención. Sí? Sí, porque Non mola. non mola demasiado. As cousas que suceden non molan. Non é horripilante, non é horripilante. Pero para min é casi unha copia de Silent Hill, non? Sí? Sí, lembroume moito e depois é curioso porque ouvindo algún outro podcast e tal sobre Sitges dicían o mesmo. Digo, hostia, non o pensei eu só, porque hai planos que son iguais. Non sei, hai como un pouco de terror cósmico, parece, no final, sabes? Bueno, hai movidas, o de ella esa está fodida de ben, está mal. E, bueno, pues non sei, non, é que non a salvo. Prevención non dá medo, non sei, é moi... non me convence. Non ten nada especial tampouco. Vou ir a priori a historia parecía. Sí, a premisa non está mal. Sí que está algo mellor, pois da que vou falar agora. Cale. Pois unha que se chama A Nube Rosa, ¿no? Filme brasileiro. Novela rosa. No, Nuben de do ceo. Nube. Vale. A Nube Rosa, que, bueno, vou dicir 4 rollos técnicos, que é de Juli Gervase e está interpretada por Renata de Lelis e Eduardo Mendonça, ¿no? Si esta comentaches cando estabas ali, non? Que te chama a atención, eu fun a buscar información e veo un tráiler e hostia, así que parece moi interesante. Slow burning pandemic drama, ¿no? Sí, pero por lo que mirei se rodou, o sea, se escribiu e se rodou antes do tema do COVID e tal. Eso que di o propio filme antes de iniciar a historia, hai como un aviso dicindo isto non ten nada que ver coa pandemia. O sea, que non é que fixemos isto a raíz da pandemia, sino que xa fixéramos antes. Sí, que escribiuse no 2015 e rodouse no 17. Sí, eso escoitei sobre o tema. Sí, que, bueno, se ves o tráiler e non lees eso, diste, bueno, pois outra máis destas, non? Post-pandemic horror. Lugares comuns. Bueno, esta non é tanto horror, esta é máis drama romántico, fantástico e tal. Nada, pues temos aquí seguimos a Giovanna e Iago que nada, pues están de festa e bueno, pues líanse e van para casa, unha casa que teñen os pais dela, e nada, pues foden toda esta historia e o día seguinte aparece unha nube rosa que te mata en 10 segundos, ¿no? O sea, si respiras a nube ou calquera historia, pues morres. Sí. Entón, pois nada, pois teñen que fechar as xanelas e tal. Todo isto non é como unha nube un pouco compacta, o sea, non entra polas fendas e tal. O sea, tens que ter a xanela aberta, non te entra por por tal. E entón, bueno, pois algodón de azúcar. Sí, que está pensando na miña casa e digo, hostia, nada, estás fodido, por aí estou fodido, sí. Pois nada, a movida que, claro, eles están cerrados, non se coñecen de nada, son descoñecidos e están un pouco forzados a convivir, ¿no? Isto acaba sendo, pues eso, algo, unha relación romántica, ¿no? Porque como a xente que lles pillou o confinamento con xente que non coñecía moito e tal, é o mesmo realmente. Pero non te podes escapar, en plan, que fago con esta persoa, non coñezo nada, ¿no? Sí, pero bueno, eu coñezo algún caso de xente que decidiu probar en uns días. Xente que comezaba unha relación, sí. Non? Pois falamos por a pandemia xuntos despois duns días. Como, que drama social, como nos afectou todo eso, que ou isto que o queres deixar con alguén e telo ali, non? Xa, bueno, pois a cuestión é, bueno, a nube rosa. Nada, están forzados un pouco a convivir, inician unha relación romántica, eso se eterniza, a pesar de que as autoridades di, no, bueno, xa vivimos eso, ¿vale? Paralelamente hai como toda unha serie
personaxes secundarios que aparecen vías telemáticas, ¿no? Van por Zooms e non sei que teñen historias moito interesantes. O sea, todo é super interesante, porque estes inician unha relación, ¿no? Míticos botellones a través de Skype. Sí. E a cuestión é que ela non soporta a situación, ¿no? Non estar con él, sino non soporta a situación da nube rosa e tal. E outro intenta integrala na súa cotidianidade, ¿no? Paralelamente, pues, ela ten unha sobrinha que estaba nunha casa dunha amiga facendo festas e non sei que, e lle escolleu ali, ¿no? E entón, pues, está constantemente vendo que tal está, non sei que, non sei cuantos. El ten o pai que está sendo cuidado por un cuidador e tal, e que, claro, tamén están presos os dous ali, e ve como o pai progresivamente vai perdendo, pues, xa é maior e tal, ¿no? E entón, un drama, o sea, a min tocoume, corazoncito, xunto con Nitran. Foi en plan, ben. E esta sí que é máis fantástica. Esta xa é pasa moito tempo no filme, non? Así, no... Moito, me parece vendo o tráiler, porque digo, bueno, aquí mira canto estivemos confinados, non? A cantidad de casos de demencias que se agravaron, non? E tal, pues imagínate botar así, non sei, un ano, sí, demencias, un par de anos. Aquí a cuestión é que a historia principal é eso, a incapacidade dela de asumir a nova situación e, polo contrario, digamos, a actitude que ten o tipo de... Capacidade de adaptarse. De adaptarse. En plan, esto que hai... Isto forma parte da nosa vida, non podemos mudar, como, ¿no? E é moi triste o filme, pero moi ben, ¿no? O sea, moi... Sí, recomendación. E as en expectativas, eu pensaba, digo, isto vai ser terrible, non, que va, en absoluto, grande filme. Brazilian horror. Non é horror, é bueno, claro, fantástico, ¿no? O sea, bueno, vamos a unha que non vi nada, non sei, o sea, entendo que vai dunha monxa ou algo así, pero unha que se chama The Power. Vale, pois está dirixida por Corinna Fey, filme británico. Bueno, esta historia está ambientada no 1973, non? Hai unha folga que fai nos mineiros e tal, entón hai cortes de suministro de electricidade, non? E afecta a un hospital, bueno, que afecta a todo o país, non? E hospitais incluídos, non? Que é o que me sorprendeu tamén, de decir, joder, cortas toda... Se debeu ser, de feito, nos anos 70 houbera como unha protesta mineira bastante tocha no Reino Unido, que era o verán do descontento, unha moida así que... Pues, sí, isto no 73, igual. Entón... Un elevated horror con trasfondo social. Sí, bueno, está eso de fondo. Tampouco lle dan... Quer decir, hai un par de momentos que sí... hai algo de queixa, non? Precisamente por iso, de decir, joder, que inclúan os hospitais nos cortes de electricidade e tal, igual é un pouco forte e tal. Bueno, está ambientada no 73, pero hai momentos que parece que, non sei, todo super victoriano, non? Incluso parece moito máis antigo. Pero por mala produción ou... No, a propósito. Sí, eu penso que sí. Mais sobre todo eso, non? Os momentos xa sen electricidade, non? Entón, bueno, isto é unha enfermeira que ten que facer... Bueno, chega nova a traballar este hospital e ten que facer o turno de noite, non? E ela, bueno, arrastra un trauma, non? Porque, bueno, foi... Comeza a haber unha constante aquí, ¿eh? Sí, porque ela sufriu unos abusos dos que logo se retractou, non? Entón, digamos que chega xa con unha mala fama, non? A traballar ali como, mira esta, non? Que denunciou e logo era mentira, tal. Bueno, digamos que chega así un pouco asustada, non? Por eso, porque hai momentos que ten que facer a ronda a escuras e, bueno, hai máis xente, non? Traballando por ali e tal. Entón empeza a notar como unha presencia, non? Ou algo que se quere manifestar a través dela. Entón, bueno, non quero entrar tampouco en... Pasan cousas. Non quero entrar tampouco en detalles xa de trama, non? Pero, bueno, hai momentos así de esto, de andar polos corredores e tal, algún susto que outro bastante ben construído, moi
moi ben e tal. Non, hai unha cambio de mensaxe. cámara precipitado. No, está todo bastante medido así, bueno, hai flexos e tal, e cosas así. Pechan o espello do baño. Sí. Claro, xogan a eso de isto está pasando en realidade ou é fruto dos seus medos Outra vez, non? outra vez. Estaba dicindo que hai unha constante aquí. Todo isto ela faise, digamos, que a mí fai amizade cunha rapaza, non? Que está ali sendo tratada e que se escapa moito do seu pabellón e tal. Estaba aí voluntariamente. Non, está sendo tratada. E bueno, ao final hai unha clara mensaxe de sororidade, non? No filme, no que quere contar. Pasa que para min alarga moito o final. Peca de sobreexplicar certas movidas que era moito máis elegante non facelo, non? Ves unha preocupación por deixar claro unha mensaxe que non era necesaria, non? Que esa era palpable. Entón, digamos que hai un momento que diste, vale, rematou, non, te meten 3 minutiños máis, alargan e ao final incluso un pouco absurdo. Para min, xa vos digo, os últimos 15 minutos hai un baixón de calidade aí narrativo, non? Pero o filme en sí, bueno, bastante potable, digamos. A rapaza o fai moi ben. Rose Williams, chamase. Pues diría tamén ou recomendación así sustiña ou un me precisamente por ese final un pouco con esa de bastante potable. Sí, non, porque está ben, empatizas co rapaza e as escenas así escuras e tal, hostia, habería que verse nesa situación, non? A relación coas outras enfermeiras, como a tratan, non? Precisamente polo pasado que coñecemos dela e tal. E bueno, digamos que ela, pues eso, vaise vindo un pouco arriba, non? O verse que ao final, pues, ten que coller as riendas da súa propia historia e tal. Pero ese final non me molou nada, de feito, Dios, pareceume un pouco cutreiras. Como resolvemos isto? Pasou moito esta edición, de estar aí no fío. Poría nunha recomendación, pero moi sustinho. Sabía. Moi sustinho. Moido bello churi. Sí, a verdade é que para que ponga unha prevención ten que ser isto un auténtico bazofión. Non vos avancedes que vamos a como, perdón, a peli, o nome da peli? The Power. The Power. The Power recomendación, entón. Pero moi sustiña. Un final vamos. Quer decir, igual me preguntas cando teña máis reposada dentro de uns meses, te digo, non, un me. Vale, de momento. Pero sí. Quer decir, un filme non é moi longo e a historia, pues, ainda que sea un pouco clásica, pues, resulta atrapante, tal. Bueno. Pues vamos agora con outro hype que seguramente farás delicias de ninguén. Falamos da colaboración entre o realizador xaponés Sion Sono e o actor norteamericano Nicolas Cage. O gran Nicolas Cage. Falamos de Prisoners of the Ghostland, ¿no? E esta creo que aí es comentar tú. Vímola os tres? Non. Por suposto. Vimos o tráiler e foi un pouco, bueno, xa me contará Miguel. A ver, unha peli rarísima, claro. Este director é famoso polo surrealismo e a súa inventiva, digamos, a súa imaginación tan exagerada. Recorda un pouco esta peli esta, como se chama o director este español que fixo logo de tempo despois o Cuerda sí. O Amanece que nos pouco. Sí, é un pouco un
digamos, unha especie de algo post-cataclísmico, de unhas sociedades moi raras e todo moi... Hostia, non contaba Sí. comparar, parece que non es pouco con esto. A mí non me parece moito, a mí... digo por, bueno, eso, por un pouco... Bueno, a lógica narrativa, que non ten moito sentido. A sociedade, que son cousas moi raras, no, que son cousas como moi imaginativas, e moi increíbles tamén. Bueno, isto conta a historia de un tipo que, bueno, no seu momento cun compañeiro intentou atracar un banco e foi a cadea. Logo, como o líder do sitio, sí, o gobernador ou algo así, como sabe que ten unhas habilidades aí, bueno, unhas habilidades para facer cousas, para militar, decide propoñerlle que se vai a rescatar a súa filla secuestrada ou retida neste pobo en Ghostland, pode liberar, pero claro, aí ten unhas, digamos, é como un xogo, é dicir, ten uns dispositivos no corpo que, bueno, eso, se te excitas ca miña filla, vai explotar isto, se queres escapar, vai explotar esta outra cousa, hai en diferentes partes do corpo. Entón, bueno, claro, accede, porque non lle queda outra. En plan, vale, pois vou facer isto, ou hasta aí, hasta este pobo, ou intentar liberar a rapaz e tal, e intentar que non pase nada do que teño prohibido. Algo ya desde aí a fotiño de mandar arrincándose un ovo. No, bueno, non arrinca eso. Isto xa acabamos de desvelar. Sí, non, eso hai que comentalo, eso da igual o spoiler, eso hai que comentalo. Hai un momento que, bueno, que chegas a rapaza, por suposto, excitase un pouco. Si cuidado de beber, se cae algo pola cara, sí, hai unha moi suxerente. Pero non se pode excitar nada, se non se reventa ou non me dis como, vale, igual estou así un pouco e tal, bueno, me piro un momento. No, a cuestión é que, claro, é un dispositivo para evitar que adiore ou que estas claro. Que pasa, explota un dos dispositivos próximos aos seus xenitais e comeza a facer así un baile redondo, moi Nicolas Cage. Hai un momento que recolle do chan o seu propio testículo e hai un fotograma aquí non se tira nada del gritando co seu propio testículo na man aí. Bueno, eso é como un sitio, este Ghostland, que non pode sair del porque hai como unha cuadrilla de xente que bueno, houbo como un tipo de explosión nuclear que é bastante complexo todo o contexto. Sí, vendo trailer vi que había que como, non sei, samurais, claro, que todo western... todo o contexto é como tan diferente a todo, tan raro que é complicado de explicar, pero bueno, un pouco é que eso, en Ghostland, o sitio onde está retida unha filla deste gobernador, é un sitio onde non pode sair a xente e tal, porque hai unha cuadrilla de xente que está como quemada e tal. A rapaza que fai da filla do gobernador é a Sofía Butela esta, que é a que sae en Clímax e tal. Bueno, non sei, tú dixeche Amanece que nos pouco, pero casi que vexo máis tipo unha especie de mistura extraña entre Mad Max, Rescate en Nova York. Claro, a ver, claro, a premisa é un pouco máis como Rescate en Nova York, pero refírome
por esa inventiva, por esas reglas que teñen nese pobo, esas cousas tan raras. Además, é unha mistura, hai momentos de western, hai momentos de sambara, o sea, de filme de samurais. É como todo, non ten moito sentido nada. Claro, e por exemplo, para saber o tipo de movida que hai un reloxo aí enorme na Praza do Pobo que está atado as agullas do reloxo atados a unha corda e un montón de xente así evitando que tirando da corda da agulla do reloxo para evitar que pase o tempo. E eso é constante, eso está así sempre. Sempre hai xente tirando para evitar que pase o tempo, evitando que avance a agulla do reloxo. Son cousas así moi tolas. Isto, claro, cando comecei a vela dixen, bueno, isto é demasiado delirio absoluto. Sí. Pero, bueno, logo... Non me fodas, non me falles, Miguel. Un Nicolas Cage. Un buen Nicolas. Bueno, consta que eu estou a tope con esta faceta autoconsciente de Nicolas Cage de decir, pois, aí vamos. A morte con estes filmes, claro. Era unha prevención absoluta por todo, pero é que ten cousiñas que eu creo que podería darlle un me. Que opinas ti, Ángelo? A ver, non. Non, parece unha tomadura de pelo e o único que sí que hai escenas de acción bastante guapas e tal, sobre todo no final e tal. Cando entra máis un filme de samurais, de karate e tal. Pero nada ten sentido. Pero eu creo todo en certo momento. Ela o dará todo en certo momento. A actriz, digo, a Sofía... No. O papel dela é basicamente ser a princesa rescatada. Sí, a princesa rescatada, bonita e non sei que. Joder, pues non me pega. Mira, eu esta actriz a coñecín, joder, como bailarina nun espectáculo, nunha xira de Madonna, o Confessions Tour, e fai ali, bueno, bailarina, non, do elenco aí do espectáculo. É unha bailarina que flipas, o sea, é brutal. Por eso dicía, bueno, pues terá os seus momentos de físicos e tal. Joder, que pena. Non ten un papel moi relevante. Non, claro, bueno, a resolución do tema tampouco é como moi guai, porque un dos líderes de... Bueno, non sei se é spoiler. Bueno, un dos líderes... Por min non te cortes. Desta resistencia de que queren evitar que a xente... Non o expliques, xa sei o que vas dicir. Non o expliques, pero ademais non o expliques, pero eso pero non ten puto sentido. O sea, é como un grande problema, ¿vale? O sea, vamos a explicarlo así. Hai un grande problema para sair e para entrar, que son este tipo de historias. Entón ten que sair de Goslan, ¿vale? E se van a encontrar este problema, ¿vale? Que son estes tipos mutantes, non sei que. Claro, porque ten un tempo definido, senón estou pa todo o que ten no corpo e como resolven eso é increíblemente infantil, ¿vale? Sí. Non, o de Sesam moi forte, non? Apretan os ollos moito así. Claro, casi. Na mesma resolución é como, mira que guai, no momento seguinte dis, que puta tontería. Sí, o sea, é como un acaso tan grande que dis tú, bueno, en serio, isto se vai resolver así, para matar os apaus, tío, o sea, a mí me deu unha sensación de que era un tomador de pelo, en plan, son sono, fago filme que me dá a gana, así, claro, o director sí que ten, bueno, famoso por ter este tipo de filmes así como con moitísima imaginación, imaxinería, moitas cousas moi surrealistas e tal. Bueno, pero vale, ¿no? Moi ben, vale. Para min é dicir, recordo cando mandei a foto esta no grupo que temos de Maldeollo, que mandei a foto de Nicolas Cage co seu testículo, co seu propio testículo na man, en plan, pero que estou a ver, pero que tolemia tan grande. Pero é que logo asistín a
o remate da peli e dixo, Bótame máis, bótame máis. pois fíxome certa gracia. Non, eu por eso aparte Nicolas Cage. Claro, xa merece un plus. E, por certo, a todo isto, non é o único, non está só. Non está de solos, ¿vale? En Sitges, mazo de xente con prendas de Nicolas Cage, tipo camisola coa cara de Nicolas Cage. Eu teño unha que Hai unha que vin en internet que son todo caras de Nicolas Cage. hai un montón O Exacto. amigo este Sergio que fun a ver varios filmes e tal, tiña unha máscara que eran todo caras de Nicolas Cage, ¿no? hai un montón de merchandising de Nicolas Cage, en plan en color carne, pero coa cara, é dicir, Sí. co ollos, nariz e boca, non o resto. Non te estou dicindo que vin unha persoa, dúas, tal, o sea, que vin un chorro delos, Vale, eu teño unha camisola, Actor de culto. Nicolas Cage en cara a cara, así coa súa expresión de flipado e tal, e debaixo pon John Travolta. A ver en que quedaba iso, que querían facer unha continuación ou un refrit continuación desto que se fai agora moito. Se fose cos dous con John Travolta e Nicolas Cage sería, bueno, mellor que Avengers. Crossover definitivo. Bueno, Prisoners of the Ghostland, temos aquí un e nada, é eso, polémico. Bon, pois agora vamos co filme que viña coa fama de ser duro, vale? Non apto para estómagos... Durísimo chorro. Non apto para estómagos fracos, vale? Un filme xaponés que o seu título original me aparece aquí con letras xaponesas, así que, bueno, con kanji ademais, o que nada. The Sadness, vale? The Sadness, dirixido por Robert Javas, que non é precisamente o que eu teño entendido por un nome xaponés, pero vamos, Aquí un tipo que foi a vivir o igual un xaponés que se quere dar facer o chulito e se pon Robert Javas, chamase Kim Park. Kim Hong Choo, sí. Nada, bueno, e o casting Beransu Regina, hai unha tipa que se chama Regina, Tsu Chiangwan, Ralph Chiu, Jin Ruchen, Lang Wei Hua. No, a todo isto. Que de verdade. Que non son xaponeses. Sí, agora estaba de Taiwán. Agora estaba facendo racismo, é certo. Nada. É de Taiwán, sí, efectivamente. Sí. Si esta tiña ganas tamén de botarlle un ollo e ya que Sparrow dixo non. Lamento moito confundir chineses e xaponeses, a verdade que non é propio de mí. Bueno, o filme viña cun certo ar de polémica, vale? De polémica do extremo, digamos. Sí, bueno, o tráiler era hipersanguinario. Casi. Que sí, o tráiler era hipersanguinario, non sei como será o filme. Pero din que había tamén escenas de... Pues, sí, porque como unha infección zombie, non? E tal, e había escenas así como de canibalismo. É un filme de infectados, o que os infectados... Seguen as pelis zombies. Xa, como que xa non está de moda, non? Bueno, aquí danlle unha especie de pequeno matiz, ¿no? Así como, a ver, vou explicar brevemente a sinopse e depois comento. Nada, aquí temos unha parella xoven, super bonitos, moi guai. Este foi o último filme que vim de Sitges, e a verdade que o agradecín tamén un ton máis desenfadado e máis tal. Bueno, pues esta parella xoven que, bueno, ten as súas moeditas de xente xoven que xunta, non sei que, tens que baixar, bueno, esta historia, ¿no? Ela creo que está mellor posicionada que él porque traballa en algún traballo así un pouco máis remunerado e tal, e ela un pouco máis carápola, ¿no? Bueno, pues ela despídese de él, vai ao traballo e de fondo vemos como que hai unha pandemia, ¿no? Claro. O sea, na televisión e tal, non sei que, pues que hai unha pandemia e que hai unha polémica pues política ou así, porque digamos que os políticos din, bueno, que non é pa tanto, e hai algúns científicos que están dicindo, non, isto é un problema grave, ¿no? Soame. Sí. É unha constante tamén aquí, A gripesiña de Bolsonaro, ¿no? Sí.
Pois nada, resulta que hai un... Bueno, a comunidade científica está seriamente preocupada por esa movida. Bueno, pois nada, sen máis, eso tipo a March, vai para o traballo, el fica ali e tal, e vai tomar algo, non sei que vai facer. Non, leva ela ao traballo, claro, leva ela ao metro. E depois, pues de volta, para no bar a tomar aí unha cervexa ou que sexa, non? E comezan a pasar cousas, non? Que basicamente hai infectados. Esta pandemia o que fai é xerar infectados, pero non infectados como 28 semanas depois ou moidas así. Os que corren. Sí, corren tamén, pero son conscientes, non? A min dame os de Walking Dead, non? Os de 20 días despois. Hostia. E non poden loitar contra o seu instinto violento, sádico. Hai unha explicación científica xa que era o final do filme que te explica máis ou menos que o que pasa con eles, non? Pero para entenderlo, o que fai o virus ou esta doenza e tal é que como que te aumenta moitísimo a agresividade e o instinto sexual ou así, non? Entón, como que convirte a xente en sádicos zombies violadores. Sí. Claro, que o que lin era eso, que te comen, te matan e te violan ou todo xunto. E non necesariamente nesa orden, sabes? Sí, claro. O sea, é como un pouco random, ¿vale? E entón, bueno, pues xa o tipo cando chega ao bar, pues xa se encontra con un follón ali, pero importante, ¿eh? E entón é todo o filme xa en plan vamos ao lío, ¿no? Bueno, comezan... en algún garito hai algún droga que... Bueno, o caso é que comeza a morrer xente por todas partes, comeza... Bueno, follón, claro, ¿no? Isto é un todos contra todos. Sí. Vemos que, bueno, que o protagonista non está infectado e que a protagonista tampouco, ¿no? O protagonista está en metro indo para, non sei para onde, para o traballo, para tal. E no metro hai un infectado, ¿no? E bueno, no metro o metro acaba de vermello inteiro, ¿vale? Inteiro, ¿eh? Si, o trailer comeza coa escena do metro de, hostia, eu non sei canta sangue pode haber nese trailer, pero impresionante. Investiron en tomate, pero bueno, toda a colleita de Taiwán de tomate foi salvada por este filme. Bueno, non sei, moi forte. E entón nada, pues o tipo que ve que a pandemia esta de infectados pues é un problema real e que, bueno, está morrendo xente, non sei que, pues preocupase pola súa namorada, intenta contactar con ela, en plan, onde estás, vou a buscar, ou non sei desta, tal, non? E a tipa, por circunstancias, non está no metro, non ten internet, bueno, pues, bla, pues non acaba de contactar con ela, non? Bueno, todo isto se traslada a un hospital, elas consiguen sair do metro e tal, e chegan a un hospital porque hai unha que consigue salvar unha rapaza que foi atacada por un dos infectados, ¿no? E entón, pues leva ao hospital. Pero ten un mordisco No, en principio non, É pronto. No, porque atacan, bueno, non te vou dicir que lle pasa a esa rapaza, pero é bastante desagradable. Pero seguro que o hospital non remata ben. No, en principio, ben, pero acaba mal. Porque no hospital van a intentar curala, claro, para eso son os hospitales. Vou explicar máis un detalle desto e non vou explicar máis porque tampouco non tal, pero aí digamos que hai un tipo no metro que intenta facer as beiras ao protagonista, vale? Que é un señor xa vellote e tal, e intenta, e era en principio educada, pero chega un momento que dices, non ves que te estou facendo caso, sabes? Déxame en paz, e xa está. E entón o tipo, cando acaba infectado, como o tipo sigue sendo consciente, se obsesiona, claro, coa rapaza. O tipo sigue sendo consciente de él, de algún modo, pues vai por ela, ¿no? Vai directamente a por ela e tal. E entón nada, pues a perseguir a todo hospital, por eso non acaba ben isto. E nada, bueno, pues o mozo acaba recibindo unha mensaxe dela de que está no hospital e intenta ir ao hospital, pero todo é un caos, os carros están polo medio da rúa, bueno, un apocalipse, ¿no? Os túneles están destruídos, sabes, a saber o que fixeron os infectados, tal,
E, bueno, tripas por todas os partes. infectados agrédense entre sí ou é como unha vez Foden xa entre estás sí. Vale. Foden entre sí, pero creo que non se matan entre eles, ¿no? O sea, matan a los tal. Pero entre eles sí que hai moviditas. De feito, hai un par de escenas aí un pouco subidas de todo entre zombies, bueno, entre estos, ¿no? E, bueno, que vou decir desto? Saí un pouco chocado, porque aí, a verdade que hai alguna cena que isto, joder, hai algunha que lembra incluso eso, a Serbian Film. Hai unha escena que está, non sei, que está inspirada non exactamente esa, pero vamos, hai algunha. E nada, eu tinge un 5 en Film Affinity, bona por nun me, pero non polo polémico, Sí, un me. Sí, non polo polémico, sino porque eu creo que hai o guión está de algún modo hai un par de furados aí un pouco importantes, ¿no? En plan, como que o metro pare xustamente na parada do hospital, vale. Como que sei, ela, bueno, pues hai un momento en que necesita chamar por teléfono, ¿no? E está secuestrada non por un infectado, por un humano sen infectar, e está como nun baño e lle corre a cortina, co cual lle dá a oportunidade para chamar o mozo, sabes? Que dicía, hai toda unha serie de casos que te acaban arruinando un pouco a experiencia, sabes? Como dicindo, isto é tan casualidade, tan acaso, Boletos de guión. que sí que isto non me estás arruinando o filme, non? Que lástima. Sí. Pero a verdade é que é todo un espectáculo gore. O que lin era eso, que era como filme de zombies máis bestia. Sí, é moi extremo. De feito, bueno, tamén ten, de algún modo ten unha historia, creo que ten algunha homenaxe a Romero. Hai como unha especie de lectura política da historia, ¿no? Un cuestionamento un pouco da lei, da chinista IP, de tal, de como funcionan as cousas, dos militares, dos políticos, tal, ¿no? Pero creo que o guión ten un par de tropezos. Entón, bueno, por me. E, bueno, tamén avisando de que, bueno, se a xente é impresionable, pues este filme impresiona, ¿no? Durísimo. Impresiona bastante, bueno, é serio. E ademais eso acontece tamén na serie do film. Hai unha escena que é terrible, ¿no? E todo o mundo no, o sea, todo o mundo ve o vídeo e non pode ser tal, sabes? Ninguén saiu da sala por eso, ¿no? E en Serbian Film eu lembro que sí. Como se chamaba, perdón? The Sadness. The Sadness. A tristeza, non sei por que se chama así, bueno, pues vamos con unha que, bueno, está vina, pero vai a comentar algún dos dous ou tal, unha que se chama Science ou Seance ¿no? Isto, bueno, é un pouquiño la residencia de Chicho Ibáñez Serrador. Pero mal. Pero mal, pero entretida, sen máis. Me dicir, é unha residencia de rapazas que estudan aí na universidade e tal. Despois da morte dunha delas, despois dunha sesión de espiritismo, pois chega outra que despois aí dunhas xestións pois accede a esta residencia elitista que eso chega, as rapazas, reciben a mal, menos unha e tal. Bueno, porque ela vai de chulita tamén, ¿no? Sí, porque ela vai sobradísima. Entón, claro, eso, pero comezan hai unha pelea e tal no comedor, polo sitio, en plan, non, aquí é onde nos sentamos nós, en plan, pois agora estou eu, cala a boca, como? E, bueno, eso. As típicas movidas, ¿no? Sí, é como
estas películas de, bueno, de un adolescente, cousas así. Fundamentalmente, unha morta no inicio e esta pues intenta investigar un pouco o que pasou coa que vivía no seu cuarto. Sí, entón, eso comezan eso un pouco a facer unha brincadeira que non se sabe se é brincadeira ou real de esas sesións de espiritismo. Sí, entón, chegan a contactar con él. Claro, porque eso cando as castigan despois de estar pelés e tal, van todas a mesma sala de castigo e tal, a organizar unhas cousas como castigo e tal, deciden facer, bueno, pois unha sesión de espiritismo máis así por... Sí, unha ouija aí. Sí, unha ouija, claro. No final, pois nada, comezan aí, non se sabe moi ben que no principio, se alguén está movendo a propósito a cousa... Sí, xogan coa movida así sobrenatural ou ben... Sí, pero claro, en cada pouco comeza a morrer xente, nunca vese realmente ese crime. Os crimes realmente os ves cando hai flashbacks. É como, bueno, vale. Que te parece esta movida? Entretida. É dicir, consumo rápido, entretamento sen problema, tal, poñería yo un é dicir, logo a resolución como a ver, podes cheirar desde o inicio, aparte eu creo que os directores creadores sabían quen era Chicho Valle Serrador. Sí, pero te parece tan parecida? É que eu cando vin certa escena, cando apareceu un personaxe fillo de... bueno, vale, sí, vale. Dixen, vale, agora xa te comezo a pillar. Pois xa está, isto non pode ser de outro modo. Vale. Estaba lembrando esta de Inside the Girls, aquela que... A das chinesas. Sí. Bueno, sí, bueno, é do sí, rollo. Bueno, aquela prevención. Sí, aquela prevención, pues mira, no fondo xoga un pouco o mesmo, xoga un pouco a internado de mulleres, non se sabe se hai unha movida sobrenatural ou non. Eu polo de habitación, non? Sí. Había ali unha... E que foi que morreu na mesma habitación. Sí, moitísimo deso e moitísimo tamén. É na miña opinión porque gracias á residencia souben ver un pouco como ia rematar, porque máis ou menos hostia, pues non o pillara, agora me acabo de quedar en plan, claro, sí. Pues nada, esta eu poñería pero ollo preto de recomendación, porque é que é un plan, consumo rápido, pasas ben, non se fai larga. Eu coincido contigo no de pero sería moi experto de prevención, casi. De todos modos, porque sen problema, hai que decir que está dirixido por Simon Barrett, que é o guionista habitual de Adam Wingard, ¿no? Que é o de The Guest, o de Your Nest, o de Horrible Way to Die, o de VHS, os filmes todos estes, co cual eu esperaba algo mellor, vale? O sea, esperaba algo tal. E depois, bueno, a actriz principal é unha clásica xa no cinema de terror, é a Suki Waterhouse. É ben, moi ben. Non sei, eu esperaba unha cousa un pouco mellor, Sí, é que eso, non é boa, pero é entretida. Non sei, para mí foi como vale, non sen problema, pero eso, unha tarde de domingo de resaca, en plan a veces vale. Pois moi ben, sen problema. Pero pues, Pois seans. É que eu, de feito, puxen no Google Translate para ver como se pronunciaba. Era seans, que está referido a, en plan, sesión, pero en concreto de espiritismo. Seans. Vale, bueno. Pois continuamos entón con... Vamos mudar totalmente aquí de tercio.
continuamos con Barbecue, o subtítulo internacional Some Like It Rain, que non sei se é unha homenaxe a Some Like It Hot de Marilyn Monroe e tal, non sei. En calquer caso, aquí seguimos a Sophie e Vicente, que é un matrimonio francés, bueno, está en Francia, está en francés, que teñen, bueno, pues, unha carnicería e tal, que non lles funciona ben, les funciona bastante mal. Aparte viven complexados porque teñen unha parella de amigos que é todo o contrario, teñen unha cadea cárnica, un monopolio da hostia, só saben falar de diñeiro, son super felices, bueno, queres matarlos xa non os conoces. E ben, o matrimonio deles está en crise, un pouco derivado da moda dos pobres. Sí, de ser pobres, sí. E entón, bueno, pues, van sobrevivindo e tal, sofren un ataque dos veganos, dos activistas veganos e tal. Sí, sí. E bueno, pues eso, todo isto fai crecer a frustración, principalmente no protagonista, que está interpretado por Fabrice Eboué, que é ao mesmo tempo o director do filme. E bueno, pues, un momento de tensión, non sei que, matan un vegano, pues, un pouco de maneira accidental, non proposital. Entón, bueno, pues Sophie, que é unha flipada da serie de series destas de crimes reais e non sei que, pois lle di ao marido en plan, mira, tens que facer como asesino de... Claro, de como desfacerse do corpo. Como asesino de Manchester ou non sei que, tens que cortar aí cortar a víctima e esparcir a publicidade e tal, e así non te van a coller, non? Entón, outro, joder, pues accede, trocea o vegano, pero acaba cansadísimo e tal, ¿no? E entón vai dormir, e entón a tipo ao día seguinte vende o pernil do vegano como se fose un xamón tal, porque ela non sabe que o vegano sigue ali, e entón cando o tipo se dá conta intenta solucionalo, pero xa yo está vendendo unha clienta ademais que deixa moito diñeiro, non sei que, ¿no? E digo, pero isto está buenísimo, non sei que, e tal, ¿no? Dame máis desto. Claro, e entón o tipo, no, pero a ver, que no, isto non se pode comercializar, e outro, pero por que non? E tal, no, porque é xamón de Irán, ¿vale? E tal, ¿no? E entón a rica digo, bueno, pues, porque o pago, isto está, o sea, non probei unha cosa tan boa na vida, o sea, o pago que sexa por ter este tipo de tal, ¿no? Bueno, ao final a tipa leva entón para salvar a situación financiera din, claro, pues... entón a muller que ao principio pues, está super enfadada porque se acaba de comer medio vegano e tal di en plan, bueno, espérate, tal que nos vai tan mal, esta que nos vai deixar un lote de pasta por isto, igual podíamos comercializar carne de vegano, ¿no? Pero carne de vegano, no, excesivamente, tío, decir, hai un discurso anti-veganismo aí, o... carne de Irán, ¿vale? O sea, pero solo matan veganos o... sí, porque ademais é que os veganos saben mellor, claro, alimentación máis sana, non comer carnes rojas, se queres comer sano, comete un vegano, claro, pues, eu creo que se inspirou nesa pintada, ¿vale? E nada, entón comezan como unha especie de carreira criminal na que van na procura de veganos para matalos, convertidos en carne e venderlos, ¿no? Todo claro, ¿no? Como carne de porco de Irán, ¿no? E a movida que, bueno, a todo isto comeza a irlles ben financieramente, o matrimonio comeza a resolver os problemas, ¿vale? A complicidade aí, sí, e nada, e bueno, pues eso, comezan a... Pero claro, para conseguir veganos eles teñen que facerse pasar por veganos, por activistas ecologistas, por activistas tal, ¿no? E non son, ¿no? Bueno, isto é unha recomendación. É o filme máis divertido o sea, foi co que máis rin, este e Dashcam, o de Rosa Bay.
Lin moitísimo, humor super transgresor, de feito bueno, pues a parella esta que é amiga deles, ¿no? Que tamén son racistas, son racistas, son o peor, e os comentarios son tan burros e tan tal que bueno, é de descarallas, vamos a... Sí, que por lo que escoitei eso no programa este de Alguas Turas que se comentaba antes que bueno, creo que a parella, a muller deste matrimonio de pasta que di en plan, pero Poli é negro, non digo que os negros non digas tal, porque eso non digo que son, pero sí, é todo así, é brutal, en serio, é de chorar, porque ademais o policía que se encarga de investigar a desaparición de veganos é un cliente habitual desta xente e eso, de africano e tal, ¿no? Entón sufre racismo da parella rica pero moi claramente, ¿no? E, bueno, é esmendrallante, o sea, é filme de rir, pero de rir moito, é como, de algún modo, a mí lembroume ao... como se chama isto? De Toho, o de... Toho? Sí, o de Ruber, o de tal, este realizador francés, non vai ser o nome agora, vale? Que cantan Dupois, ¿no? Miguel, sí? Contando Dupois. Pois menos surrealista, o sea, máis non hai moscas gigantes, non hai neumáticos que viven e tal, pero é un humor así moi estrafalario, moi disparatado, moi tal. Recomendación, vamos, sin dúbidas, ¿no? Filme moito divertido. Entón vamos agora... Serie B tras... Non, que va acabar, Parece que é unha produción máis ou menos ben, O sea, non moi caro o filme, pero vamos, normal. Non, moi divertido. Recordo, bueno, un pouco a unha peli que podería mostrar a Maldolla pola miña parte, que é Delicatessen. Si, está máis estafalaria esta. Imagino, pero bueno, por aí está. Non, humor negro, super recomendado. Super recomendado. Bueno. Vamos cun filme irlandés agora que se chama Son. Pues sí, sí, unha coproducción irlandesa, Estados Unidos, temos novo filme no ranking porque vimos os tres hasta. Sí? Que guai. Pois nada, bueno, é a historia de, bueno, o filme comeza cunha muller que está embarazada e está fuxindo, non? E logo hai unha elipsis, ves que, bueno, pasou un tempo, o rapaz xa ten, os que anos terá 10 anos, non? E bueno, teñen unha vida así normal. Moi guai, eso, cando inicia a película, como que mola, porque levanse moi guai, a veciña moi guai, moi ben. Sí, é verdade, a relación coa veciña está moi ben, aí o xiro que pega logo. E bueno, unha noite, non, está no seu dormitorio a nai, escoita uns ruidos que veñen da habitación do fillo, e nada, vai ali e cando abre a porta, pois non sei cantas personas hai ali, en plan 20 personas alrededor da cama do fillo. Sí, non? Entón, pues, pechan a porta, chama a policía para que vayan ali e tal. Bueno, comeza unha historia de porque, bueno, o fillo a pouco de... todo isto se resolve con que o fillo está ali e comezan a sospeitar de que se lle foi a olla a nai, non? Outra vez, non sabes porque tivo un pasado traumático. Bueno, digamos que o único que lle fai caso é dos policías, non? Que se parece a Dani Martín que, bueno, é moi acaba sendo moi cercano a protagonista, non? Digamos que hai unha historia, bueno, romántica, podríamos decir. Entón, bueno, o rapaz parece, a partir dese evento, comeza a
estar como enfermo, non? Ten así as doenzas e tal. Que ben actúa ese rapaz. O fai moi ben. E a nai tamén, Sí. porque estás todo o filme pensando, vale, isto é paranoia dela ou aquí hai realmente un evento Sí, demoníaco que a neta, non? de Jamie Lee Curtis en Halloween, sí. É o que che ia dicir, a min este sae en Halloween, claro. Sí que, bueno, que a actriz en realidad ten como 25-26 anos, pero en esta peli son parece que ten Andy Matichak. Sí, na peli esta parece decir, está caracterizada como que poda ter cerca de 40. Na de Son. Sí. Bueno, claro, porque chega un punto en que está feita de merda, claro. Entón, na miña opinión, pues, hai un bo equilibrio aí, quero dicir, ela sostén o filme bastante. Que o neno fai moi ben, que se chama Luke David Bloom, fai moi ben, non? Entón, digamos que dun día para outro o rapaz mellora. Até que volve a porse malo. Entón parece que o pasado está a presentarse outra vez na vida desta muller. E claro, bueno, tampouco quero contar moito máis, non? Pero comeza unha viaxe de ao mesmo tempo que quere axudar o fillo, pues, con xeitos un pouco Cuestionables, exacto. Hai un evento aí coa veciña, non? Que falábamos antes, logo con proxeneta, que é un momentazo do filme, verdad? Entón te queda esa sensación que todos de... estábamos desexando que sí, en plan, que pasase. se ten que axudalo que o axude con este hijo de puta. Hostia, sí, o tío fai desagradable a tope. Amenazante, vamos, un huevo. Entón, bueno, penso que hai un bo equilibrio entre o que pode ser real ou unha tolemia da actriz. E ao final, bueno, teño que dicir que me molou bastante, aínda que hai unha cousa que é moi predecible chegado certo momento. Hai unha especie tamén como así de invocación que me pareceu que está bastante ben feita, hai un momento moi impresionante. Non quero contar así demasiado, xa contei demasiado. Podría ser como unha especie de quizáis continuación De Rosemary Baby. Bueno, podría ser como algo así. Sí, sí. bueno, para min, quero dicir, é un filme que non te vai cambiar a vida, nin... Pero, bueno, a verdade é que me mantén até o final e os protagonistas o fan estupendamente. Sí, Para min, deixa saber. e para min é recomendación. Sí, ben, recomendación tamén para mí. Moi ben. Pois vamos a outra que tal vez vimos todos, non sei. Como é que se chama Sound of Violence. Eu non a vi. Non a viste, vale. Bueno, é curiosa, pero Bueno, dirixido por Alex Noyer e no papel principal Jasmine Savoy Brown. como se escribe Noyer? Noyer, como de Noia en inglés, Noyer. Con Pero en Y. Sí. Pois que me tes que dicir de esto? Tú que gostas do son e toda esta historia. Sí, claro, dixen, que interesante, eu creo que esta é a miña peli. Pero non. Para min o que describe a peli é buratos de guión Sí. a morte. Sí, un pouco. Esta dos produtores musicais que é un... Non, é unha tipa que eso, bueno, na súa infancia comeza así a peli na súa infancia. Trauma, o saco. Na súa infancia pois asistiu ao crime da súa nai por parte do seu pai, se non me equivoco. Sí, creo que sí que era así. Ela logo tivo unha sordeira e tal, e cando se fixo maior quitouse e comezou a ouvir outra vez. Pero claro, ten o tema esta da sinestesia, que decir que cos sons pode ver cores e tal.
técnicamente por esa parte está moi guai porque, bueno, como saben reflexar moi ben ese tema de o que ela está vendo cando escoita determinados sons. O que pasa é que a ela molalle os sons que son cruéis, derivados da violencia. Sounds of Violence. O seu propio título xa te está dicindo. Pero hasta límites de que vemos que probablemente el experimente unha especie de bueno, non sei, de orgasmo, digo. Orgasmo. É un orgasmo cando escoitas, entón comeza a buscalos, comeza a buscar esos sons da violencia para sentir esos orgasmos. Pero claro, hasta aí, bueno, ben e tal, non sei que. O tema, de repente comeza, bueno, secuestra e tal, e ten unha super máquina de tortura que non ten... O sea, produce ela o horror para o seu... Sí. En plan... É que unha super máquina de tortura desde o nunca. Así como, bueno, rollo Sao, rollo, sí, en plan mega tortura con un montón de cousas que están proxectadas para reventar o corpo dunha persona. Unhas cousas aí louquísimas. E logo aparecen os do CSI en plan que raro, esto non saberíamos de como poder solucionar este crime. Claro, cando está dentro dunha caravana, dentro dun garaxe con un montón de cousas que poden indicar perfectamente correcto, de quen era todo. É como non mo creo moito. Outras cousas así. Sí, un pouco regular, Sí. A verdade é que non sei se prevención, porque a verdade é que como peli é moi mal. É moi terrible o tema. Si que ten cousas boas esas, como o tema ese tamén das cores e tal, bastante preciosista. Pero eu casi, na verdade é que casi oporía nunha prevención. Hostia, así como obxeto, agora que dis o obxeto de tortura e tal, cuidado cos as illas azuis no materno para os acompañantes que son están diseñadas polo tipo por Kramer, un banco medieval. Seña, eso horrible. Se te salí para xogar un xogo. Bueno, ou os bancos da Luis Seoane. Tamén. Fito estivo guai cando rematou a de Doppelganger, ¿no? Que o tipo comentou, hai algún familiar do diseñador das bancadas na sala, sí, te salía a ver o último algún filme do Friki Macine, xa te aparece a intro do festival e que te aparece o boneco en plan preguntaraste que estás facendo aquí. Pois, sí. Bueno, pues Sounds of Violence cae nunha prevención. Bueno. Sí. Entón vamos a outra que eu teño ganas porque parece o meu crush da infancia, pero que non ten moi boas críticas. A ver, unha que se chama Superhost. Tras Host e Hosts chega Superhost. máis host que nunca. La venganza del host. Estos son blogueiros que, bueno, como uns youtubers, uns youtubers que van a casas, bueno, casas rurais, en plan alosamentos, que fan a review dos alosamentos. Isto está moi ben, aquí tratante ben, aquí non sei que, a vista de puta madre, tal, non sei que. Entón acaban nunha casa destas e tal, comezan así, bueno, son unha parella, un home muller que como que comeza a saber que non se levan ben, ou sí. Non se levan ben, claro, levanse ben, pero que como que non teñen maxia, sabes, vale, como que
abúrrense moito e como que o, digamos, o eixo da súa relación é facer estes blogs. Pois acaban nunha na que eso, coñecen a unha tipa que, bueno, a que rexenta o Bárbara Crampton. Non, Bárbara Crampton é a... Non, unha rapaza máis. Vale. Sí, non, pois eso, esta rapaza máis non recordo como se chama a actriz agora, pero bueno, que digamos que do pouco bo Sarah Canning, non sei. Sí, pode ser. Do pouco bo da peli está, porque está taladradísima. Vale, pues é a que aparece na capa, ¿no? Sí, exactamente. Entón comezan eso, pois van a diferentes estancias da casa rural e tal. Bueno, está moi ben, isto non sei que tal. Claro, están sufrindo constantes visitas desta loca, ¿no? Que tenía unha especie de programa rollo Galicia Bonita. Sí, claro, sí, así, pero en YouTube, en plan, cada vez que subían, bueno, cada vez que grababan algo dunha casa e tal, o subían en YouTube e tal, a xente tal, e gañaban pasta por eso. Tamén ves que teñen problemas de pasta, que están moi agobiados. Non, é que isto teñen que ter visitas para monetizalo e tal, porque joder, tal. Claro, entón ven que hai moitas cousas raras nesa casa, hai como as cámaras, hai por resumirse un pouco, fundamentalmente aquí o problema é que a que rexenta o tal está louca e lles fai putadas, non? Non lles fai putadas, o tema que vela beso non vai deixar ter unha mala crítica, tal vez. Exactamente, non vai deixar que teña unha mala crítica. Entón, cando eles ven cousas raras, ela, non é así. Isto todo ben precedido porque, bueno, eso se comenta a través do guión que Bárbara Crampton fora co outra youtuber, outra persona que era famosa ou algo así, que tampouco explica moi ben, que coa que tivera unha polémica, entón ese vídeo era como máis visto, entón era como, claro, que realmente o que se ve son as polémicas aquí e tal. Entón como que, bueno, a caseira esta como consegue achegar a Bárbara Crampton a esta casa, eso, para telos contentos. Ela só quere contentos. Pero claro, logo cando ven que hai cousas demasiado raras, intentan liscar e non vai ser tan fácil. Non vai ser tan fácil. Non quero decir nada máis, tal, pero bueno, que a ver, sentencia aí. A idea está ben, pero se fose unha curta molaría un montón. É moi longo o filme ou que? Non é tan longo, pero é que hai moitísimo tempo no que non pasa nada. Non pasa nada, estás así moito para chegar a hora e media. Claro, sí, é que decir para o guión en plan media páxina, pero temos que rechar non sei canto podería ser pero é que faise longuísimo. Non ten sentido que sexa tanto. Para as 4 cousas entretidas que ten, pasar por tanto quizais non paga a pena. A verdade, eu o apoño en prevención. Bueno. Superhost, prevención. Eu vou non ver igual por eso, porque cando era pequeno estaba super apaixonado a Bárbara Crampton. A ti tes un motivo persoal, claro, non aparece moito tampouco. Nin moito, nin moi.
Bueno, e aparte, joder, como unha señora xa de 70 anos. Non, claro, non. Aparte de... refiro que... Aparte por aí unha persoa incómoda xa é como... Bueno, da igual. Non, sen máis. Bueno, pois nada, pois... Non é unha persoa sen guapa, guapísimo, aí... Nada, aparte esa... Bueno, pois nada, pois prevención e ya está. Bom, dito isto, vamos a un dos hypes do festival. Penso que non estaba en competición, pero bueno, foi un filme que deu bastante que falar. É un filme que xa se puido ver nas salas de cinema porque se estrenou, quer dicir, puxeron en Sitges e o día seguinte se estrenou nas salas de cinema. Palma de Oro en Cannes, pode Palma ser. de Oro en Cannes, candidata aos Oscars por Franza. Eu non sei que está pasando co mundo depois da pandemia, pero non é un filme que eu identifique ni con Cannes ni cos Oscars. E é Titán, de Julia Ducournau. Bueno, Titán pronunciase de Titán. Non sei, non teño ni idea. Titán. De Julia Ducournau, a quen probablemente lembren de Crew. Está, bueno, eu gostei, pero esquece de Crew porque non o sea, non ten moito a ver. Eu vin dela unha curta que se chama Junior, que é a prota de Crew, de feito ten o mesmo nome, non sei se pertence ao mesmo universo ou nin idea, pero bueno, a verdade é que recomendo a curta, está bastante ben. Aquí ten ese punto desagradable tamén. Aquí a prota de Crew, o sea, a actriz aparece, pero creo que non fai o mesmo papel, diría que non. Vale. Sorprenderíame bastante. En calquer caso, Titán, de que vai isto? Non sei como explicarlo. E aquí acaba a crítica de Titán. A ver, pasade de ler a sinopse de Fear Affinity e toda esta historia, porque eu creo que é unha sinopse bastante errada. Titán vai dunha tipa que é como unha especie de modelo, bailarina, algo así, que fai como promoción de carros. Está como nunha feira de automóvel, non sei que, e baila encima de carros, non sei que, e tal. E bueno, pues é unha tipa misteriosa que ten unha ferida unha cicatriz por encima da orella dereita, porque tivo un accidente cando pequena, e entón puxeronlle como unha especie de, como se chama isto, que te mete un metal aí dentro do cráneo, un implante, un tal, pero unha placa. Sí, unha placa, e nada, desenvolve unha especie de filia polos carros, polos carros, polos coches, polos vehículos, tal, pero unha filia, moi filia. Filia. O que diríamos unha parafilia incluso. A cuestión é que follar con coches. Joa, acabas de desvelar un spoiler. Miguel, non fagas eso. Non a vin, pero por a premisa. Sí, bueno, quero dicir, creo que eso te aparece en alguna sinopse e tal, pero bueno, en calquer caso, a historia é que bueno, que esta muller pues ten un comportamento un pouco errático, é como moi tendente á violencia, é como moi, bueno, pues unha persoa difícil, ¿no? Encamiñase de algún modo que non acabamos de entender, nunha carreira criminal, ¿no? Acaba matando como unha de xente, ¿no? E nada, e vai ser descoberta en breves, ¿no? O sea, la xente que está como asediada pola policía e toda esta historia. Entón, pues decide facerse pasar por un neno desaparecido hai 17 anos. Entón intenta deformarse de algún modo para
a esquivar a control policial. E entón aquí entra un enredo secundario que non acaba sendo secundario, acaba sendo principal, do pai deste neno desaparecido, que, claro, un rapaz aí todo magullado, non sei que, pensa que é o seu filho, entón, e bueno, se leva para casa e tal. E este sería a sinopse, que máis? Cando dice, estes son os 5 primeiros minutos do No, isto xa é media hora, o sea, non digo máis porque, bueno, xa é... Sí, non contes máis. Isto é unha loucura absoluta, non entendo o premio en Cannes. Home, esa premisa, non parece nada convencional. É moi impactante o filme porque en realidad ten como unha acción moi ten un ritmo moi, non é slow burning isto é fast burning. Isto é pam pim pam pim pam pim pam pim pam e pasan cousas bastante desagradables, moitas delas non sei, a mí sorprendeume. Eu por levar eso, o premio en Cannes, imaginaba un filme que fose como elevated horror, algo moi... bueno, ten cousas extrañas, pero eu non diría que é elevated horror, Claro, tampouco comprendía moi ben a trama, non sabía de que podía ir. Sí, é que é raro, é de explicar, é difícil de explicar. A cuestión é que eso, hai moita violencia, hai moita situación así como un pouco rara, non sei. É moi demencial o filme, o sea, é realmente é dificilmente explicable. Estiven a piques de verano ao cinema, que está, bueno, xa estrada. Ten unha personaxe para min máis interesante que a propia actriz principal, que é o pai do rapaz desaparecido, que me parece que ten un papel bastante curioso, é o que dá máis xogo tamén dentro do filme, porque hai como un xogo tamén de si el pensa que é o seu fillo ou non, e se iso importa realmente, non? Entón non sei, ten cousas moi boas, pero moi desconcertante, moi... agora vou facer isto, non? Agora vou facer outro, agora... como? Por que vas por aquí? Porque... non sei, ficas un pouco... non ten nada que ver con Cru, que é unha narración moito máis convencional, que bueno, pois o descubrimento da rapaza de... bueno, a tránsito á vida adulta e o tránsito ao canibalismo e tal, non? Aquí é como moito máis extraño, moito máis bizarro todo, non sei, moito máis visual, como non sei, ten momentos o tipo este que ten un fillo desaparecido, ten un parque de bombeiros ou así, non? E organiza unha festa, e unha festa como mega gay, pero non, o sea, son todos super machos e tal, non? Pero tú estás vendo eso e non entendo o que está pasando aquí. Tamén en Cru había unha festa que parecía o Rus. Sí, joder, pues tens que ver esta, porque é como esa do Cru, pero con tipos super cachas e non sei que. E non sei, é todo moi desconcertante tal. A xente comparou este filme con cousas de Cronenberg e tal, porque hai momentos que ten isto da nova carne e tal. Pero a mí, por exemplo, recordan moito, de feito falara con un amigo tamén que a vira e foi o que me dixo, joder, tal. E estou de acordo con él, con Virgin Despentes, o de... Teoría King Kong e demais. Sí, ten un filme este de Base Moi, que, bueno, que ten... Eu creo que este filme colle bastante de aí. Sí. Xa, do que falábamos antes de Sound of Silence, tamén un pouco rollo Cronenberg aí, cárnico por este é moito máis claro, as causas, tortura, esta moito máis clara, sobre todo en maquinaria, nun par de aspectos moi claramente poderías decir que é Cronenberg, pero non sei, moi raro, un filme rarísimo, pero que pola súa rareza é unha recomendación. Sí. Non sei como, o sea, non sei que pensar do filme, pero sí, ainda estás asimilando, non? Sí, pero quero dicir, chamoume tanto atención todo
que vai a recomendación, a pesar de que xa digo que hai momentos bastante duros, bastante difíciles incluso de ver, non? E non sei, me extraña moitísimo o éxito que tivo no circuito mainstream, non? No circuito... Eu alégrome, pero claro, teño que ver, a ver que tal. Xa me comentaredes, pero xa viso que é un filme, bueno, extraño. Seguimos con un filme tamén que ten unha pequena rareza aquí e que creo que vimos os tres, así que vai ir para o ranking oficial de Mal de Ollo, que se chama Violation. Quen era o que se ocupaba desto? Eu. Vale, pues, filme do Canadá, Manso Peito, por suposto. O Canadá. Bueno, esto xa falarás ti, Ángelo, nunha sección de recomendación e tal. Bueno, guión e dirección da dupla Dusty Mancinelli e Madeleine Fuet, que ademais protagoniza o filme. Isto de que vai? Bueno, pois son dúas irmás e as súas respectivas parellas que van a pasar uns días o bosque, nunha casa, o campo ali. Bueno, a protagonista está en plena crise ca súa parella e tal. Digamos que o marido, bueno, o seu cuñado, en un momento dado, pues hai alta traición. É un filme, joder, está curioso porque realmente a veces se ve que está un pouco forzado o tema que pretende ser elevated, ¿no? Término odioso, xa non se poda. Pero está moi ben feito, non? Porque eu lín algunha crítica que era como lentísima, moitas esteas de paisaxes. Si, eu opinei un pouco eso, pero bueno, que realmente esa fotografía está moi é ben, preciosista, está moi guai. Sí que ao mellor como, bueno, que arranque un pouco. Vamos ao lío, ¿no? Vamos a ver, as actuacións guai, os diálogos cribles. Sí. Porque isto pode ser a típica peli que comeza con a mesma situación e diste, bueno, estes diálogos absurdos, personaxes odiosos, non é o caso, por lo menos para min. Para min que teño en contra? Bueno, hai unha montaxe desordenada, non? Que non obedece a nada. Quero dicir, igual está feito así un pouco aposta para crear certa confusión. E logo, pois, ten unha escena que falabas ti tamén cando fixeches a recomendación na mitade do filme, pero brutísima, non? Sí, como que te rompe un pouco, ¿no? Todo o filme. É longa, moi longa, non? Entón, pois non sei, eu a poría en recomendación tamén. Tampouco que me super flipara, non? Pero hostia, chamoume a atención, como ademais o ser un primeiro filme tamén, non? Pois a veces tamén podes pecar de querer facer todo un pouco máis grandilocuente ou non renunciar a nada. Pero bueno, que decir, ten un ritmo pausado, pero que non é nada agobiante, non é como Johan. Bueno, no menciones esa película. Próximamente Mal de Ollo. En mi presente. Logo, hostia, complicado que é desfacerse de un corpo humano, non? Sí. Entón, bueno, pues eu aporía en recomendación, non sei que opinades vos. Aprobado, sí, eu creo que recomendei, non lembro ben que... Sí, creo que sí, que era... Porque me pareceu un pouco rara, me pareceu un pouco por eso, porque me parece que quebra o ton aí varias veces, sobre todo nesa escena do medio e tal, e hostia, esto agora? Sí, son slow burning, rape and revenge. Sí, claro,
Iso é un Reaper Revenge, pero como un pouco diferente, un pouco máis realista. Sí, o que comentábamos antes do inicio do programa. Sí. Que como un pouco máis realista e tal, a ver, está ben, sí que ralentiza moitísimo o tema ese dos fotogramas, das pollas. Sí, e hai algún momento un pouco exagerado. Claro, como bueno, o do lobo, o comezo do filme que está, joder, fermosísimo. Sí, moi guai, pero bueno, joder, un pouquinho máis de ritmo e tal. Claro. Logo, a min é unha peli que me incomodou bastante polas relacións de todos, en xeral, de todos, tanto da protagonista co seu mozo, que todo como moi... O filme é un pouco deso, non? Claro, sí. No, é que, é dicir, incomodoume, probablemente estexa buscado, estexa ben, é dicir, sen problema. Pero claro, é como que cousa máis rara aquí, que cousa máis rara ali e tal, pero tampouco termina de, non sei, de explicar algo en concreto máis aló de o que te mostra a través do guión. En plan, pasan cousas e ti vas interpretando, e eso considero que está guai, pero como que non sei, e ao final, bueno, ao final non sei se é ao final ou non, o tema de como rematan as cousas. A verdade é que non me lembro, non lembro como rematan. E non o expliques. Non, claro, é que estou agora facendo equilibrios para non explicar movidas. Si, ao final se dá máis importancia quizás a relación entre as irmás, como queda a cousa entre elas. Sí, pero claro que mola explicar algo máis, pero que non. Que te digo, a mí non é un filme que te vaya a cambiar a vida, nin moito menos, pero bueno, así como filme debut, ten esas cosas de fotografías, algunhas conversacións que están moi ben, outras cousas un pouco sí, xa te digo, gores que bueno, como digamos sen decir moito, o que faríamos un pouco, como cando te estou metendo no barro un sardín que non pode sair. Vai o lío, Miguel. Canta, pero canta claro. Canta claro. É como se queres facer desaparecer un cadáver. Ah, sí, o sea, é como o que farías. É dicir, é como jodido. Sí, é como ya lo intenté varias veces, pero no es fácil. Sempre me colle. Non é fácil. Claro que, pero está moi guai esa parte, como sí, meu imaginei que podería fazer iso, fai outra movida, sí, tamén imaginei que podería fazer eso tamén, bueno. Recomendación en caso, ¿no? ¿O qué? Sí, hubo recomendación para todo porque hubo cousas que pero sí, bueno, meteremos como esta conxunta, vamos ver que lugar ocupa, claro, no ranking xeral. Teñen unha curta que vin tamén, a dupla esta, que se chama Woman in Stall, que é unha rapaza que se mete nun, bueno, pues non sei en que tipo de edificio é, ¿no? Pero un baño público, para cambiarse, porque vai ir a unha entrevista de traballo e tal, está entón nun compartimento destes do baño, non? E entra un tipo e dille que ela errou, que entrou no váter dos homes, non? Entón comeza aí unha especie de diálogo moi incómodo. A curta non é moi longa, pero a verdade é que consigue incomodar bastante a situación. E bueno, así como mini recomendación, tamén queda aí, paga a pena. Moi ben, pois bueno, estamos xa no traxecto final deste tal, ainda ben, porque bueno, as cervexas comezan a pesar xa un pouco,
E menos vamos aquí... que eu non bebo, que senón... Tú non bebes nunca, claro, tú ben, pero... Esas pero augas. levamos xa unhas 4 horiñas, hai que bueno, ser un pouco máis... xa non me saen as palabras, un pouco máis rápidos, non? Entón, nada, quedan dúas, hai unha que vou liquidar brevemente, unha que se chama Realidad Virtual, vale? A cual vin grazas a o meu amigo Sergio que se quedou dormido e non podía ir e non sei que, me enviou a entrada, entón vin a tal e a verdade que podía montar o feito porque En realidad non quedou dormido, dixo. paso esto, ¿no? Bueno, Que sea papel. Realidad Virtual, dirixida por Hernán Findling, ¿vale? E nada, e os actores non son coñecidos. Eu creo que é a primeira cosa que fan todos, ¿no? Entón Vanessa González, César Bordón, Cristian Sancho, etc, etc. Esto de que vai? Isto vai. Están rodando cinema dentro do cinema, ¿no? Están rodando un filme slasher, un filme slasher. Entón, bueno, pues o director é estúpido, un imbécil e tal. E nada, pues é moi duro cos actores, moi, bueno, non sei, un idiota. E entón quere triunfar a toda costa, non sei que, entón ven un produtor como moi, bueno, como moi exitoso e tal, e di, eu quero que os meus filmes sexan exitosos como os teus, non? Dime o teu segredo e non sei que e tal, non? E un tipo dalle como unha especie de pendrive máxico, non? Bueno, hai unha movida antes que, bueno, nin a vou contar porque é absurda, pero vamos, dalle un pendrive máxico que contén un programa co cual o programa editache fai a montaxe, a postproducción e tal do filme, el só, vale? E entón, bueno, pues se tes esta pendrive, pues o teu filme vai ser un éxito, non sei que. E entón, bueno, pues o tipo conecta aí a movida e se comeza a editar o filme. Entón chama nada ten moito sentido, o sea, non é que leve 7 ou 8 cervexas, que tamén as levo, pero non, o sea, isto non é por eso, isto é porque o filme non ten moita lógica. Chama os actores, vamos ver o corte final e non sei que, non sei quantos, e o corte final se está facendo mentre eles están vendo o filme, vale? O sea, nada ten sentido. A cuestión é que, bueno, chegan ali, comezan a ver o filme e comezan a ver que hai escenas que eles non rodaron. O sea, que o propio programa editou escenas que eles non estaban ali nin tal, non? E entón o que comeza a pasar é que as mortes que se producen no filme acaban repercutindo na realidade dos actores. É dicir, se alguén lle cortan a cabeza no filme, pues, o actor perde a cabeza na realidade. Se morres en Matrix. É un pouco así, é a lógica desto. Con esta premisa, evidentemente, non pode ser un filme bo, non. Se te digo que non. En calquer caso, isto é unha prevención, como unha casa, pero vamos, sea unha cosa máis aberrante que... Pero non aberrante de... bueno, de despreocupada, mal feita, non sei, bueno, unha cousa terrible, vamos, terrible, non teño palabras para definir isto. Non dá medo en ningún momento, non sei, nada, fallido totalmente. Non sei se é como unha especie de... Claro, que non quero decir eso porque todo o mundo, cando falaba, por exemplo, coincidí con Dave Caballero e tal, que él dicía que lle parecía como unha especie de exercicio de final de carreira de cinema ou algo así, ¿no? De, colle os meus colegas, facemos un filme e non sei que, ¿no? Pero creo que podes facer boas cousas con eso. Creo que sinceramente o filme é malo, ¿no? Non é un filme que funcione. No, prevención, o sea, vamos a acabar con esto rápido. No, realidad virtual, védela baixo os vos, o sea, baixo a vosa responsabilidade, o sea, eu non a recomendo. E vamos coa última.
Que o mellor ao final. we need to see better movies, ¿vale? We need to do another thing. Sí, we need to do spend time in another... Puta basura. Bueno, we need to do... agora vamos en serio. We need to do something. O filme, o título, non sei quen lle tocaba tal. Vímola os tres, vai entrar no ranking oficial. Así que non sei quen lle tocaba. Non sei, eu a vin, pero xa tiñades vista a vos. Bueno, da igual, comentamos. Hai unha tormenta de orixe descoñecido, vamos a dicir, e unha familia acaba encerrada nun bañeiro dunha casa e quedan ali atrapados. Está a filla adolescente que se ve que fixo algún tipo de ritual que parece ter que ver co que está a suceder fora, non? Que como se despertaran certas forzas sobrenaturais. Bueno, basicamente a familia que atrapada nun bañeiro. Hai unha serpente de cascabel por ali. O pai é alcohólico. O pai o queres matar tira de Listerine Sí, tío, sí, está chupando ali eso chamoume atención, que está as toalliñas. As toalliñas para o marisco, para lavar as mans do marisco, está chuchando ali o alcohol das Pero toalliñas, leva alcohol e tal, claro, só proba que lle unha cegueira, porque o alcohol desnaturalizado provoca cegueira ou amor. En fin, unha basura de filme, quero dicir. O pai é, de verdade, o queres asesinar os 3 minutos de filme. A filla adolescente tampouco que... Hostia, a mí non me empatecé nada con ela. Nada de nada. O fillo pequeno... Bueno, ese non sei como non o mataron antes, sabes? Sí. Sí, porque, bueno... moita grima ao brazo do fillo de cando despois sí. do suceso. Un momento ridículo, sabes, de que está... Claro, porque, bueno, esto vamos a ir destripando esa directamente, ¿no? Habrá que jalarse al chaval. Exacto, tío, está teu fillo morto aí que lle picou unha serpe. A ver, esto non ten... O sea, E o pai di, imos ter que comer... Quero dicir, tío, podes aguantar sen comer mogollón de tempo. Igual sen beber non. Pero agua del grifo. Que levas aí 3 días, joder, queres comer teu fillo. Non tiñan a torneiro, non podía beber. Claro que Si se pegan unha ducha. Sí, se ducha. Están cohibidos aí porque teñen que mexar e verse que como, hostia, hombre, bueno, tampouco pasa nada, non? É que o que pensei cando se tes que ver, decir, non sei, que drama é que me besas cagar, joder, se levamos aquí encerrados 4 días, pues mira, encender unha vela para que seguro que hai velas tamén. Seguro que bueno, hai sí, porque... é o puñetero baño, seguro que hai ambientador. Sí, non sei. E todo isto debeu de caer unha árbore, non? E está bloqueando a porta. E, bueno, explica o fulano, non? Aquí o vidrio este de non sei cantas pulgadas, esta parede ten, non sei, está reforzada con non sei que, a porta é de non sei, de carballo, de hipermaciza tamén. Non sei, tío. No, é terrible. Todo isto intues que fora non é unha simple tormenta, que está pasando algo moito máis. Sí, además que con esa movida hai momentos nos quais hai eso, digamos, instantes que son xenuinamente terroríficos, como cando, mira, estamos acariciando un animal e non é un animal. Sí, bueno, sí. Que de feito a ver, eu creo que esta peli deberíamos... que fai un cameo, I'm a good boy, tal. Feito comentan, ¿no? De arrancarle a cabeza a serpe, tal. Comparan o rollo do morcego, sí, de Oz e tal. Bueno, pues fai un cameo aí no momento do can. Non sei. Sí, como super fallido. Absurdo, absurdo. A actriz a que fai da nai, da Vinesa So, chamase, que saen en Hills Have Eyes de Refrit. Ainda o fai máis menos guai, pasa que eso é insostible. De feito é o único personaxe que podes empatizar un pouco, porque o resto son odiosos e de feito non está narrado desde a súa perspectiva, está narrado desde a perspectiva desta emo ou non sei, postmillennial
slow burning, non sei que. Que en plan, tía, o sea, primero, non me creo para nada. Un pouco Xoves e Bruxas. Sí, que... Sí, pero muy mal, como muy... Fai boa esa peli. Sí, como, non sei. O sea, o único que empatizas é coa mai. E para eso, bueno, é dicir, no medio dun filme de bosta. Sí, a mai que tiña unha aventura, tal. Joder, normal. Pero que non, pero tú mira o marido, como non va a estar unha aventura? Non sei, Sí, que non sí, fai que no, non se separou xa. Por supostísimo. Claro. Por supostísimo. Logo que discutíamos agora se... Porque unha cousa que me chamou moita atención é como a que ven esa porta, esa entrada da rúa directamente. No, pero que esta é unha discusión porque eu tiña Dices que teoría... a árbore derrubou parte da casa derrubou parte da Sí, casa. foi iso, sí, seguro. Claro, porque é o que decía, como Onde enterraron o can, creo que era. Bueno, enterraron un animal, ese árbore, e derrubou parte do teito e acabou Vale. xusto en frente da porta do baño. Sí, porque pero cando claro, entra, eles non entran desde a rúa, eles entran desde o interior da casa. Depois, cando ves que hai que está ao exterior, porque eso debe ser barrido, calquer historia, ¿no? E nada, ten sentido, o sea, bueno, revelando o final, non? Quero decir, quen quera ver este filme que se tape os ouvidos agora mesmo. Se hai algunha valiente. Finalmente saen do baño e tal. bueno, as que quedan vivas, ¿no? Sí, porque finalmente, bueno, ese home non pasa a pantalla. La serpiente que moi desafortunadamente el chaval de repente hai unha cámara que está como desde a perspectiva dunha serpe de cascabel. Snake Cam. E o Snake e o rapaz gateando hacia a serpe. E a serpe, pois, é unha serpe. Veuso forzada a... Bueno, a Sí, serpe a mellor actuación do filme que a serpe. É terrible no, sí, todo. que están todos perdidísimos porque diste, a veces hai alguén que non é tan bo pero que o sostén o resto, non? Ou aquí isto vai por libre, Sí, pero cada aparte, cual o fai peor. Digo, es que é unha peli difícil, que é unha peli, digamos, curta de presuposto, unha peli isto, un pouco máis bueno, so, curta e tal, que son as actuacións as que teñen que soportar todo. E as actuacións que tanto as actuacións non son moi, porque son moi estereotipadas. Eu creo que aparte, o problema é o guión, claro, aquí. O problema sí, por suposto. É que volvemos outra vez a se isto fose unha curta de 15-20 minutos, habías bueno, sen máis. Se estivese medio escrita, eu creo que o problema é sí, porque ao final que foi unha maldición por provocar a morte a ver, por exemplo, de alguén. A personaxe do pai que é a máis estereotipada e tal, non? Bueno, e a do fillo pequeno, pero a do pai que di un taco cada claro. 3 tacos cada 2 palabras. Se o pai ten esa atitude, digamos, cando pasa unha semana, vale? Disto, bueno, vale, a xente comeza a perder a paciencia e comezan a emerxer, digamos, todos os... O pai ten esa atitude xa aos 5 minutos, está ali dentro. Que sabes, digo, non sei cantos días levan aí de temos que comernos o rapaz. Como, pero señor. E a cousa, bueno, que non sei se a cabeza do animal, algo dun animal que pillan, que a lingua, non? A lingua, é verdade, a lingua. Sí, se ponen do can que foi se ponen a picotear ali. Que é unha lingua como de vaca, pero de vaca que arrancan aí de vaca enorme. Están aí esas hebras aí, non sei, absolutamente. Te aguantas hai que ata ser o final, fillo de puta para facer esta peli de merda. Te aguantas ata o final en plan, bueno, agora pois que non sei, sairán e pois haberá unha recompensa, non? Encima, en canto saen remata o filme en plan, non, isto é un rollo que cada un
Pense que cada un reflexione cales son os seus demos, non? Que como encima agora esta profundidade a que carallo ven, non? Porque hai un momento que de repente descobren que hai unha parte débil na parede e saen Sí, comezan a rascar ali. a facer un cadena perpetua. Creo que bueno, paira no ambiente o consenso, ¿no? Respecto a esto. E isto é unha recomendación. No, mira, é que jodido. A mí me dices, nada, baixo presuposto, unha localización, misterio no exterior, e eu estou a morte con ese filme, digo, me interesa, xa. Pero que isto é Cando insoportable. a vin pensei en ti, Churi. O sea, foi como, guau, peli pequena tal, que non sei que seguro que lle mola a Churi tal, pero pasaron cousas. Pasaron cousas, había cousas. Aos 10 minutos xa sabes que é unha merda. Sí, Pero que tan extravagante todo que te quedas ata o final porque é como, es que bueno, o que falaba eu antes tamén, xente con problemas reais, non? Que en plan, fa un conxuro de bruxería, todo super lógico, a respecto dun tipo que as viu bicándose dices, en serio, estes son non sei, é como moi demencial todo, claro, moi paro. Ahí... Bueno, o cativo, en serio, se non mataba a cobra, non era para matar o cativo. Sí, yo pero non sei, ben morto está. Sí. Bueno, que non ten lógica isto, ¿no? Sí, porque eso hai uns flashbacks sobre da protagonista adolescente que está eso, ca súa moza e tal, facendo uns conxuros como de maxia E máis personaxes de moita intensidade post-millennials, ¿no? Nunca sorrín, te miran así, somos mozas, sí, pues que, o sea, en serio, isto non... É como os antigos emos, como un... Sí, algo así, pero é que como moi é todo moi demencial, todo moi que non hai por donde coller esta puta basura. Nada, sentenza, ¿no? sentenza condenada. Isto é a pior, quizáis do... rivaliza aí con un par, que vin eu, pero sí. Do que vin eu probablemente sexa do peor, para mí, a min anterior realidade virtual parece moi ruín, e están elas dúas, eu creo que se están disputando aí a movida. Bueno, pues chegamos ao final. Deixamos unha pequena pausa para a publicidade e facemos unha valoración final e nos vamos, que levamos aquí un lote de tempo. Veña. Como xa avisamos, neste primeiro episodio da terceira temporada non vamos facer o bloco final porque xa levamos facendo ese bloco final durante 4 horas. Entón, nada, o que vamos facer aquí é unha valoración final do que nos pareceu esta experiencia destes Sitges, do que vamos ver nos próximos meses, do que xa estamos vendo neste 2021, sobre en xeral o terror, o que vos pareceu, o que se destaca, non sei, por exemplo, non sei, Churi. Bueno, pues eu comparado co ano pasado, que non lembro cantos filmes vimos o ano pasado, como foi, non me lembro ben cantos nos tocara cada un. Vimos a metade. Pero eran a metade. Este ano foi unha sobrada, verdade. Pero bueno, lembro ano pasado de ver cada postilla interesante, mención especial, non sei, filmes como The Pale Door, e cousas así. Bueno, en xeral este ano, pues, a mí molaronme casi todas as que vin. Vamos, tampouco hubo ninguna que me
cambiará a vida, non? Pero, No. bueno, en xeral, disfrutei bastante do visionado dos filmes. Eu vi non sei, un total de 13 filmes e, bueno, en xeral, moi ben a miña experiencia. Si, eu tamén vi aproximadamente os mesmos, non sei se un máis e tal. Foi bastante guai porque en xeral non foron moita merda a pesar de We Need to Do Something. Pero... un broche final. Sí, non, pero ben, sí que como que identifiquei hai algunhas cousas como moi en común. Sobre todo, a min sobran moitos minutos de varias de algunhas pelis. Sobranme moitos minutos. É dicir, imaginarvos a peli de Host do ano pasado de Rob Savage, que está guapísima, non sei que dura menos dunha hora, dura 50 sí, unha hora, 50 minutos e tal. Imaginarvos que esa peli dura 2 horas. Non a soportas. Non a soportas. Pois hai pelis que duran 2 putas horas que van a pasar ao olvido, que non tal, pero que se durasen a metade poderían ser pelis guais. Entón, por favor, senón Si, non sei se a veces forzar a duración por poder entrar a festivais ou claro, entrar nesa carreira, non? É que pareceme raro porque normalmente é ao revés. Normalmente os produtores intentan recortar porque normalmente vendense mellor os filmes que son máis curtos. Non entendo o tema de... Non teño nada que contar, pero vou a intentar aquí alongar isto que non podo e non sei por onde alongalo. É que joder, hai moitas cousas que poderían ser putas obras maestras se están prolongadas, se durasen 50 minutos, en plan, por que ter medo a que unha peli dure 50 minutos? Non pasa 50 putos minutos, pero se te posen 2 horas e pico. Sí, o contar o que tes que contar. Non tes nada que contar. Estás vendido. Bueno, no meu caso estou totalmente de acordo contigo. De feito, ainda comentei penso contigo que eu creo que a duración como que se está estendendo moito nos filmes e o que era o estándar hai relativamente pouco, que era 1h20, como moito 1h30 e tal. Eso xa como que xa foi, e agora son 2 horas, ¿no? E en plan, bueno, pues, no, tes un problema se tes que... A ver, es una superproducción así guapísima con un montón de cousas. Sí, pero non todos así. Un montón de personajes, un montón de cousas. Logo tamén se nota moito a influencia pandémica. E por certo, que todo isto se me... Non sei por qué, pero Eightfold Silver tamén a vin. Non sei por qué se me escapou, pero esta é unha prevención, é unha prevención a maiores. Non sei por que non apuntei. Viches o documental de Fulci tamén, non? Sí. Pois xa falarei máis adiante del porque vai ser morir. Grande. Canta, pero canta claro. Canta claro, fala todo o mal que ten Argento. Non esperaba ver menos. Sí. No, a verdade é que paga a pena. E a pesar de ser un filme que é Fulci falando, está. En claro caso, terror post-pandemia. Logo, bueno, está guai a irrupción tamén de moitas directoras non, debutando e tal. Perfecto. Directoras, bueno, directoras e directores en xeral que súa primeira película xa é un pepino, o sea, que está guai. Porque sí que técnicamente hai moitas moi boas, porque xa non é o tema de cámara fixa nun interior e tal, en plan telenovela, é máis en plan está
todo super ben feito en xeral. Sí, o problema é cando a historia non acompaña a estética. O problema é que hai moitas cousas que, bueno, en plan, vale, sabes facelo moi ben, tes un directora de fotografía de puta madre, ou sabes facer cine que flipas, pero non tes unha historia, non tes un guión, non tes non sei que. De todos modos é eso, para min si que hai bueno, o sea, si que hai, eu creo que Sitges tamén apostou bastante por directoras e tal, por dar unha maior presencia de directoras, e hai que decir que eu creo que hai un terror post-pandemia. Eu creo que a pandemia sí que se notou, ¿vale? No sentido de, bueno, da temática dos filmes, que se infectados, que se isolamento, que se non sei, que sí que hai unha certa cousa. De feito, hai unha da que non falamos porque non a vin e non está para ver, que é Silent Night, e que a xente destaca como moi positivamente, ¿no? E que esa temos que verla no momento, porque eso, o sea, é como unha das favoritas da xente que a veu, ¿no? Podemos preparar un especial de Nadal con esa, o refrit de... Xa, tío, refrita eso. Eu escoitei de Silent Night, que o resumo a sinopse de sí, que te comentei a ti, ¿no? Que fixeron e tal, que revelaba demasiado. Sí, eu tamén lindo. Eu non a lin, non a quero ler, dixeron por aí que era moi guai, que sí, era moi guai. O sea, todo o mundo fala maravillas dese filme, e tamén é nunha situación de isolamento, tamén é un tal, ¿no? O sea, eso existe a historia das mulleres tolas, o sea, as mulleres que non son narradoras confiáveis ou así, en plan de está louca ou realmente está pasando, ¿no? Bueno, tamén un pouco lobisomes, tema lobisomes hai algúns. Sí, bueno, no caso de Sitges este ano era o tema. Era, digamos, a temática que les explotaron e tal. De todos modos, a competición nos hai de todo, ¿no? Pero, pues sí. Quizáis tamén eso, actores con, digamos, disminución intelectual. Sí, como un tipo de handicap, ¿no? Claro, que eso, bueno, como comentei antes, sí que é un pouco para un actor se o fai ben, xa como case un... Bueno, está ben contar historias desde ese punto de vista tamén. Sí, non estou criticando, para min de puta madre. Teñen que ser representados, sí, digo, por suposto. Refírome que guai, que eso, e que dende un punto de vista dun actor de facer algo así diferente, normalmente non é tan valorizado facer de unha persoa sobria, unha persoa que está e tal, podes facelo perfecto, pero se máis... Sí, ten algún tipo de desafío, claro. Sí. Bueno, xa para concluir, creo que levamos xa aquí moitas horas e tal, filmes que destacaríades do que vos vistes. Eu creo que, non sei, das que vin eu, Hunter x Hunter moloume bastante. Si, beso, si que hai algún momento que como raro, non sabes moi ben que estás, sabes? Non sabes moi ben se é un tema máis fantasmas, cousas así raras e tal, pero dá hai un plot twist que paga a pena ver Hunter x Hunter. Eu así a nivel visual quedo con The Green Knight, e logo así experiencia de eso de o que dicía, non, de Khabib, son filmes que tes que entrar un pouco a forza, pero se entras, eu penso que aí hai unha tensión moi eu que currada, escoitei de Khabib como en plan unha historia de fantasmas, pero
ben, é dicir, non unha gran peli, pero que... Sí, non é ninguna obra maestra. Pero que ben, que dá moi mal rollo Si, non sei, eu estarei pendente de que máis vai facer o director, sen dúbida. Vela ti de noite, só. Pois no meu caso, eu a maior parte dos hypes que vin realmente sí que merecían un pouco hype. Perdón, Mad God, que Mad God. Impresionante, vamos. Pois eu, eso, dos hypes que vin máis ou menos sí que, o sea, quero dicir, Lamb, por exemplo, está moi ben, The Innocents está moi ben, ¿vale? Last Night in Soho está moi ben tamén. E das que non eran así previsibles, pois, a ver, a min a de Dashcam fíxome moita gracia e a de Barbecue fíxome moitísima gracia. Entón, bueno, o sea, vou bastante contento. En realidad é que ven aí unha selección de filmes bastante, bueno, que te deixa un bon sabor de boca, que isto, bueno, pues ao final isto custa un pouco de diñeiro, ir ali e tal, non sei cuantos, pero se ves cousas que pagan a pena, pues vas contento dali. E nada, non nos queda moito máis a facer, así que simplemente teño aquí o escrutinio de... o escrutinio, claro, o escrutinio, porque hai como varios filmes que entraron na nosa lista oficial de ranking de Mal de Ollo. Entón, vamos polo primeiro, que realmente ten unha posición un pouco, eu creo que se merecía unha posición un pouco máis alta, pero creo que empata con varios e vai para baixo. The Green Knight está na nosa posición número 28, vale? Igual un pouco máis arriba non lle viña mal, que máis? Hostia, pues que ir abaixo de todo, temos In the Earth, que está na posición número 56, ¿vale? Temos Violation, número 57, o sea, inmediatamente depois. Censor, por aí un pouco máis arriba, pode ser. Censor, sí, eu creo que me saltei, porque non... Onde está Censor? Censor, vale. Censor está no 44, está aí na metade e tal. Son por aí arriba tamén. Hostia, que teño todos os filmes aquí, é super difícil de... Ten un 6. Son, vale, sí, está na 45, ¿no? E nos vamos xa, digamos, ao fondo do pozo, e nos vamos ao posto 65, que é o antepenúltimo, e temos We Need to Do Something, que está por encima de Zombie Nation e Verótica. O sexa, Willy's Wonderland, que era un filme chuche, pasou por encima de We Need to Do Something, ¿no? Tengo que dicir que o pasei mellor vendo Zombie Nation e Verótica que We Need to Do Something. Eu creo que tamén. Sí. Pero amo a Nicolas. E logo eso, dos 42 filmes que vimos, que falamos hoxe, teño aquí o reconto, foron 25 recomendacións, 7 mes e 10 prevencións. Bueno, balance positivo en xeral. A de pesetas cada... Nada, facía aquí como 1, 2, 3. Bueno, pues nada, quedamos por saber un pouco cuál vai ser o segundo episodio desta terceira temporada, que lembremos ten como hype Taxidermia, pero a próxima semana non teremos Taxidermia, será no final da temporada. A próxima semana teremos o qué, porque creo, facendo así cálculos, que lle toca a Miguel decidir o filme, vale? E estaba sempre, non sei se facer isto, non sei que, bueno, medo, ¿no? Medo e terror, suspense, que pasa aquí? Porque eu foi moitísimo tempo comprarme un DVD sobre unha película temática demoníaca.
Bueno, non sei, xa fai moitísimo tempo que non o vexo, pero bueno, eso, que o fago moito de, bueno, algo que vin fai moito e quero compartilo con vos. Revisionado, ademais, anos despois. The End of Days, el fin de los días. Hostia. Vale. Non me identifico cal é. A de Chuache. Fin de los días con Que me estás dicindo, tío? Ben, sí. Arnold Schwarzenegger, Gabriel Byrne y bueno, y Robin Turner. Vale. Bueno. El fin de los días. Estaba Udoquier por aí tamén. Sí. Pois nada, pues veremos Pues esa. arrancamos duramente. Eu creo que non a vin, O sea que para min é todo unha novidade, unha sorpresa. Sí, eu creo que é dicir, eu teño a... Tú tienes un DVD, tú seguro que a viste. Non, claro, refírome que teño un recordo así bastante guapo, bastantes cousas así moi sinistras, cousas, bueno, máis rolleiras e tal. Arnold Schwarzenegger. Vale. Gabriel Byrne, como facendo do demo que sempre fai, tal. Eu creo que ben, joder, que eu teño esperanzas en que vos entreteña mínimamente, polo menos. Cheva, a bin fai moitísimo tamén. E a comentamos e a ver que tal, vale? Perfecto. Pois The End of Days para o próximo programa. E nada, eso, se sabedes que estamos en Facebook, en Twitter, en Instagram, en iVoox, onde nos podes escutar en maldeollo.agora.gal, onde nos podes escutar tamén en podgalego.agora.gal, onde nos podes escutar tamén. E bueno, temos unha conta de terror. Cualquier cousa, intereside con nós, estamos en todas esas redes. Escribid, que estamos moi contentos de poder comentar as cousas. E nada, e pouco máis. Un abrazo a todo o mundo. Isto é o terror post-pandemia. E nada, eso. Veña, biquiños. Un abrazo, aperta e...